Rich Cano. Señor Baltar Blanco. Sustituido por José Manuel Cancela Bragaño. Señor Barreiro Fernández. Señor López Chávez. Señor Losada Álvarez. Señor Orza Fernández. Señor Rego González. Señora Rojo Noguera. Señor Ruiz Rivas. Señora Seara Sobrado. Señora Sestallo 12. Señora Vega Buxán. Señor Cerviño e el señor González Mañez. Muchas gracias, señor Palmou. Comenzamos logo a sesión de hoxe coa comparecencia da Mesa pola Normalización Lingüística. Doulle a palabra ao seu presidente, don Carlos Callón, acompañado por outras tres persoas que el mesmo se encarga de presentar. Saben os componentes da mesa que teñen un tempo máximo de intervención de 30 minutos, cando vostede desexe, señor Callón. Sí, escoítase ben, verdade? Ben, bos días, señor presidente da Comisión, señores portavoces dos grupos parlamentares e señoras e señores deputados. Estamos hoxe aquí en representación da Mesa pola Normalización Lingüística, unha delegación da súa Comisión Permanente, que é a xunta directiva desta entidade aprobada en Asamblea Xeral, Iria Taibo, que é responsável nacional da Mocidade pola Normalización Lingüística, Fátima Braña, que é coordenadora de voluntariado, María Xosé Jamardo, que é secretaria xeral da organización. En fin, é o mesmo, non? Vimos a presentar aquí, efectivamente, tal como se nos solicitou, o que son as propostas da Mesa pola Normalización Lingüística pro novo estatuto, non? Un novo estatuto que todas e todos vostedes entendemos que ten que ser un estatuto que sirva para mellorar a calidade de vida dos galegos e das galegas. É un novo estatuto que ten que contribuir a solucionar os problemas, moitos dos problemas que temos a día de hoxe os galegos e as galegas. E entre eses problemas están os problemas da lingua galega e os problemas daquelas persoas que queren utilizar con normalidade este idioma que nos une como galegos e como galegas. De calquera xeito, estas propostas da Mesa, que son ademais propostas aprobadas o pasado mes de marzo en Asamblea Xeral por unanimidade pola Mesa pola Normalización Lingüística, son ademais unhas propostas que foron apoiadas na rúa a través dun manifesto que despois lles pasarei, apoiadas na rúa o pasado 17 de maio por 20.000 persoas e ademais apoiadas tamén por 152 organizacións de diferente tipo, moitas das cales non teñen representación ou non van estar a comparecer nesta comisión, mas que tamén a través da nosa comparecencia pois queremos expresar o seu posicionamento e a súa vontade de que esta serie de cuestións sobre a lingua galega se inclúan no novo estatuto. Para tentar aproveitar ao máximo esta media hora, indicarei cales son estes elementos que demandamos desde a Mesa pola Normalización Lingüística, desde todas estas entidades e todas estas persoas a nivel individual, non? En primeiro lugar, que no novo estatuto se manteña a obriga dos poderes públicos de contribuir a normalizar a nosa lingua, tal e como figuraba no estatuto en vigor actualmente. Entendemos que debe ser algo que permaneza e que se manteña no novo estatuto, mas dándolle tamén máis practicidade a esa disposición. En segundo lugar, algo moi importante, como vostedes saben, pois que dá lugar a un debate importante e interesante, non? Que é que se recoñeza o dereito a usar e o deber de coñecemento da nosa lingua, dándolle, por tanto, plena validez xurídica ás comunicacións na nosa lingua en todos os ámbitos. Temos que recordar desde a Mesa pola Normalización Lingüística que é plenamente constitucional que apareza o galego como dereito de uso e como deber de coñecemento, que é unha opción que non nega en absoluto a Constitución española, e mesmo se recordamos o artigo 3.2 da Constitución de 1978, di literalmente: as demais linguas españolas tamén serán oficiais nas respectivas comunidades autónomas de acordo cos seus estatutos. Por tanto, non se pode, desde logo, dicir que é unha opción que nega a Constitución. Ademais, que temos que ter presente que o que é constitucional en Cataluña é tamén constitucional en Galiza. Desde a Mesa pola Normalización Lingüística queremos facer un chamamento ás
aos tres grupos parlamentares a que se recupere na elaboración do Estatuto de Galiza este punto sobre o cal xa houbo consenso no ano 1983, non? Entendemos que cando no ano 1983 se aproba na Lei de Normalización Lingüística o galego como dereito de coñecemento e como dereito de uso, como deber de coñecemento, non é un capricho dos legisladores, é que os legisladores entenderon nese momento, entenderon ademais por unanimidade que era un elemento necesario para que o galego gozase de todas as garantías dunha lingua oficial, que é o recoñecemento que ten que ter a nosa lingua como lingua propia do país. Como vostedes saben, no ano 1973, o aprobado no ano 1973 non se puido consolidar debido a que houve unha sentenza do Tribunal Constitucional indicando que non era nunha lei de rango inferior ao Estatuto onde podía aparecer iso, senón que onde debe aparecer é no Estatuto de Autonomía, tal e como di a Constitución española. Agora mesmo temos a oportunidade de recuperar o consenso que existiu no ano 1983 e por esa razón facemos un chamamento a que todas as forzas políticas por unanimidade recuperen ese consenso que existiu nese momento porque é o que necesita a nosa lingua. Non entenderíamos que por dinámicas políticas estatais que non benefician á sociedade galega pois se lle deixase de recoñecer ao galego ese estatus xurídico. Sería, ademais, evidentemente, en primeiro lugar, iso reclámase porque é unha necesidade social dos galegos e das galegas, da sociedade galega, mas mesmo desde unha perspectiva comparativa sería preocupante que o galego fose a lingua do Estado con estatus xurídico máis inferior, por detrás do castelán, por detrás do catalán, por detrás do vasco, e mesmo se len o Estatuto de Autonomía de Cataluña que se vai refrendar dentro de pouco, mesmo por detrás do aranés. Entón, entendemos que no Parlamento galego non sería a cidadanía, desexamos desde logo que non se consinta esa situación, senón que por unanimidade se lle conceda, se lle recoñeza ao galego o estatus xurídico que lle corresponde. Porque ademais recoñecer o deber da lingua galega no Estatuto, o deber de coñecemento da lingua galega no Estatuto, garante o cumprimento dos dereitos lingüísticos. Se alguén se nega realmente a que haxa o deber de coñecemento, o que se está a negar na realidade é que haxa o dereito de uso, porque non hai dereito de uso se non hai un deber correlativo. En calquera ámbito da vida social que poidamos pensar, se non hai un deber correlativo é imposible exercer un dereito. E dicía Castelao, e dicía ben, que todo dereito non garantido deixa de ser tal dereito. E podémoslo ver e simplificar, e así farei noutros puntos tamén desta comparecencia. Entendemos tamén que se debe garantir o dereito de todas as persoas a ser atendidas oralmente e por escrito en galego na súa condición de usuarias e consumidoras de bens, produtos e servizos. Hai nestes momentos en Galiza empresas de suministro eléctrico que se tes unha avaría pola noite xa non podes falar en galego. Empresas de suministro eléctrico, que é, evidentemente, algo que todas e todos temos que ter a estas alturas do século XXI, é que se impón o uso do castelán, que se queres e tes unha avaría, só podes falar en castelán. A inmensa maioría das aseguradoras, o teléfono o que podes de aseguradoras de coches, o teléfono que tes que chamar, imposición do castelán. Empresas gasísticas, fagan a proba, formulen unha queixa, imposición do castelán. O cliente, o cidadán galego, non ten opción real de poder utilizar a súa lingua. Non pode haber realmente cooficialidade, unha mínima cooficialidade, se non podemos utilizar a nosa lingua nesas empresas de servizos xerais á cidadanía. Non hai unha mínima cooficialidade cando nos encontramos con problemas como o recente dun pai de familia que foi reprendido por falar en galego no McDonald's. Entendemos que iso non se pode consentir, que este estatuto debe ser un estatuto que non permita este tipo de discriminacións, que debe ser un estatuto de tolerancia cero contra as discriminacións lingüísticas, que garanta que calquera cidadán que queira vivir en galego, que poida facelo, que pode utilizar o galego en calquera administración, en calquera empresa de servizo xeral á cidadanía. Ademais, iso debe ser o dereito de todas as persoas a ser atendidas oralmente por escrito en galego, significa o recoñecemento de dous dereitos, realmente. O dereito dos cidadáns a poder ser atendidos e significa tamén o dereito dos traballadores e das traballadoras a non ser penalizados polo uso da lingua galega. Que é un problema, efectivamente, que
agardamos que noutras comisións deste Parlamento se aborde, porque nestes momentos en Galiza moita xente nova continúa a haber penalizado o seu uso da lingua galega. En empresas do téxtil, hipermercados, etc., continúase a repetir, se alguén fala en galego, oye que te estou hablando en gallego. E outro tipo de discriminacións que supoño que vostedes coñecen. En todo caso, entendemos que é necesario que se atallasen, porque non hai cooficialidade real nin igualdade de oportunidades se se continúa a penalizar o uso da lingua propia. Outro caso recente, e non é que gostemos de... O que desexamos é que estes casos non haxa que repetilos máis, que unha traballadora fose despedida por falar en galego cos seus compañeiros de traballo. No novo estatuto pódense por elementos, artigos que blinden os dereitos lingüísticos da ciudadanía e que sexa un estatuto, repito, de tolerancia cero coa discriminación lingüística. Entendemos tamén que se debe regular o uso preferente do galego por parte de todas as administracións situadas en Galiza, o cal inclúe, por suposto, non só a administración autonómica, senón tamén a administración xeral do Estado, a administración de xustiza, a administración local. En ese sentido, o persoal ao servizo das administracións públicas é algo elemental, deben estar capacitados en disposición de usar o galego como lingua propia das administracións, tanto das administracións galegas como das administracións situadas en Galiza. Realmente, con ese artigo do uso do galego como lingua preferente, non só se recoñece un mandato e se está no espírito coidamos que está no espírito do estatuto en vigor e que está no espírito de moitos consensos que houve con posterioridade. Cal é o problema? Que o estatuto en vigor é contraditorio. É contraditorio porque, por unha banda, fala de que hai que tender a normalizar o galego, de que as administracións teñen que potenciar o galego, fala do galego como lingua cooficial, aínda que dándolle un estatus xurídico inferior ao castelán, mas claro, é contraditorio, porque efectivamente non lle dá ese estatus xurídico ao galego igual ao castelán, co cal é unha cooficialidade de segundo nivel, unha cooficialidade subalterna, e ademais na práctica permite que se vulneren os dereitos lingüísticos da ciudadanía. Incluir o galego como lingua preferente significa, na práctica, que ningunha administración o vai poder excluir. Significa, por exemplo, agora que estamos todas e todos co tema da declaración da renda, pois que poidamos acceder á páxina web da Axencia Tributaria sen que se nos impoña o castelán como única opción, porque a única opción que se dá a calquera cidadán galego na páxina web da Axencia Tributaria para facer calquera tipo de xestión, tanto neste período no que estamos con anterioridade, é o uso do castelán, os documentos en castelán. Ou, por exemplo, tamén afecta a moitas administracións locais, moitísimas administracións locais que continúan sen utilizar o galego como lingua cooficial, e entre elas, lamentablemente, continúa a sobrancear unha administración especialmente relevante por ser unha cidade, unha das cidades máis importantes do país, non? Para que o Concello da Coruña, por exemplo, non continúe a vulnerar os dereitos da poboación, para que o Concello da Coruña non poida excluir máis a lingua galega, é necesario que no Estatuto de Autonomía se garanta o uso do galego como lingua preferente. O uso do galego como lingua preferente, para garantir que o galego non estea máis por debaixo dos niveis mínimos de cooficialidade. Entendemos tamén, entendían estas 20.000 persoas o 17 de maio, entenden estas 152 entidades que apoian este documento, que todos os integrantes da magistratura, das notarías, fiscalías e rexistros, para prestar os seus servizos en Galiza, han de acreditar que teñen un coñecemento adecuado e suficiente do galego, como para garantir o dereito de opción lingüística. E que nestes momentos non se garante o dereito de opción lingüística. Unha persoa que queira casar en galego continúa a ter problemas. E ainda falamos de casos recentes. Neste mesmo ano 2006, unha parella de Pontevedra e outra parella de Vigo, con problemas por iso. No ano 2005, unha parella tivo que casar con intérprete. Dicía Castelao, Rosalía de Castro, que estranxeiros na propia patria. Pois na actualidade, e coa legislación na man, continúa a ser unha legislación que permite que os galegos e as galegas sexamos estranxeiros na propia patria. Non é de recibo que para casar teñamos que utilizar intérprete. Non é de recibo que se produzan dilacións por queremos utilizar a nosa lingua. Non é de recibo, outro caso recente, de hai menos dun mes, dun cidadán que por querer comprar unha casa se encontra con que ten que percorrer 5 notarios para conseguir que ao final o quinto lle faga a documentación en galego.
Cando non hai o deber de coñecemento, o que estamos a ver é que tampouco hai o dereito de uso. Hai o dereito de percorrer notarías, hai o dereito de facer vida social e coñecer como lle vai a cada notario, hai o dereito de perder o tempo, hai o dereito, mas eses dereitos cedémolos, estamos cansados, queremos poder vivir en galego con normalidade. Queremos, por tanto, que ese dereito de uso estea garantido, e para que ese dereito de uso estea garantido é necesario o deber de coñecemento. Ademais, entendemos que é moi importante desde a perspectiva da Mesa pola Normalización Lingüística, que se inclúa un artigo sinalando que todas as persoas nas relacións coa Administración de Xustiza, co Ministerio Fiscal, co notariado e cos rexistros públicos, teñen o dereito a utilizar a lingua oficial que escollan. A lingua oficial que escollan en todas as actuacións xudiciais, notariais e rexistrais, e a recibir toda a documentación oficial emitida en Galiza na lingua solicitada. É unha cuestión de mínimos. É moi importante, entendemos que ademais debería figurar un artigo no novo estatuto que sinale isto de xeito literal, sen que poidan padecer indefensión os cidadáns, nin dilacións indebidas a causa da lingua empregada, nin se lles poida exixir ningún tipo de traducción. Digo porque estes son problemas, é moi importante porque son problemas que se dan na actualidade. As parellas que queren casar en galego e que ademais non renuncian ao seu dereito a poder casar en galego, non é só que ao final o xuízo ou a xuíza poida ter unha actitude máis ou menos fóbica e se negue a utilizar o galego, é que previamente no rexistro civil non hai documentación en galego. Se lo quere en gallego, tradúzcalo usted. Sí, pode hacerlo en gallego, pero me lo traduce, bueno, ou non, dentro dunha semana teño a traducción. Non. Queremos sen dilacións indebidas, sen demoras, coa mesma rapidez, coa mesma celeridade, coa mesma eficacia xurídica que ten o castelán. E o novo estatuto pode contribuir de xeito moi relevante, moi importante, a solucionar estes problemas e impedir que esta situación se volvan repetir. Desde a Mesa entendemos tamén como un punto de especial relevancia que se recoñeza ao galego a condición de lingua vehicular no ensino non universitario. É un debate, ademais, que está agora mesmo de actualidade ante a preparación do que vai ser o novo curso escolar. En fin, é ben sabido que desde a Mesa pedimos a aplicación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, un plan que foi consensuado felizmente por todos os grupos e que desexamos que, ademais de ser consensuado, pois que sexa aplicado, porque o movimento demóstrase andando. Mas, ademais, temos que lembrar que o Estado español, e, por tanto, tamén Galiza, ten asumido e asinado tratados internacionais sobre dereitos lingüísticos, e algúns deses tratados internacionais falan sobre ensino. E vemos que hai unha contradición entre o que din eses tratados internacionais, aprobados mesmo non co actual goberno do Estado, senón co anterior goberno do Estado, e por unanimidade, tratados internacionais onde se fala que o galego debe ser lingua vehicular do ensino. E, por tanto, se eses tratados internacionais están ratificados, aprobados por unanimidade no Congreso dos Deputados, e se ademais despois foron tamén ratificados e votados de novo no Parlamento galego, aprobados ademais por todas as forzas políticas que actualmente están representadas tamén no Parlamento e que están nesta comisión, entendemos que o lóxico é o que se aprobou no seu día, agora se poida verificar no Estatuto, non? Entendemos que o galego debe ser o obxectivo a medio prazo, que o galego sexa a lingua vehicular do ensino, porque é o que a sociedade galega precisa e porque ademais o que os tratados internacionais suscritos polo Estado español así sinala, non? Vostedes terán en mente o forte tirón de orellas que deu o Consello de Europa o pasado mes de novembro de 2005 a Administración Educativa Galega. Un tirón de orellas recordándolle que o que se aprobou na Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias era que o galego sexa lingua normal no ensino, non que sexa unha excepción. Entón,
ese tirón de orellas do Consello de Europa, agardemos que dentro de 3 anos, cando se ten que valorar a situación da administración educativa galega, pois que non se teña que volver a producir. É un xeito importante para blindar ese dereito e para mellorarmos a calidade do ensino en Galiza e recoñecer que o galego sexa lingua vehicular no ensino non universitario. Que pode ser coa secuencialización que se considere precisa, mas ese ten que ser o obxectivo e non a longo prazo, senón a medio prazo, para, xa digo, polas necesidades que ten o país. Entendemos, ademais, é outro tema que está de actualidade, que se debe consignar o uso preferente da lingua galega nos medios de comunicación públicos en Galiza, tanto medios locais, os medios autonómicos, que xa é algo nestes momentos que é unha realidade, mas entendemos que é bon que apareza no estatuto, é de especial relevancia para os medios públicos en Galiza, pero que son de carácter estatal, para a Radio Nacional de España e para a Televisión Española, que, como todas e todos vostedes saben, están agora mesmo nun grave problema e nun grave perigo de que desapareza, de ser desmantelados en Galiza, a Televisión Pública Estatal, que ademais é desmantelar o servizo público da Televisión e da Radio Nacional. Mal servizo público se dá se non hai información de proximidade e se non hai información na lingua propia. Que servizo público? Servizo público de Corazón de Primavera, Corazón de Otoño, Mira quen baila, Alfonso Arús. Entendemos que o servizo público se nota moito máis noutras cousas, non? E custaría, ademais, moito menos que os programas os millonarios programas de Pepe Navarro ou a cantidade esta económica desorbitada que se investiu en cubrir o pasado desfile militar. Custa moitísimo menos diñeiro, garantir que Radio Nacional e Televisión Española sexan de verdade un servizo público forte, tanto no relativo á información de proximidade como no relativo á información na nosa lingua. Entendemos que no novo estatuto se pode garantir iso. Para que se garanta, é importante que se consigne o uso preferente do galego nos medios de comunicación públicos en Galiza, con esta preposición en, non con ningunha outra, non con de Galiza, os medios públicos en Galiza, porque temos que defender o papel da nosa lingua en Radio Nacional, en Televisión Española, e impedir tanto que agora os planos que agora hai, como tamén os posibles desmantelamentos que se poidan aínda planificar para o futuro. Outros dous puntos que entendemos desde a mesa que son que sería moi positivo para o país, que solucionarían problemas para o país e que aumentarían a riqueza do país desde diferentes perspectivas, pero tamén contribuirían a aumentar a riqueza económica, pero desde logo a riqueza cultural, a autoestima, a cohesión, é que o goberno galego promova a comunicación e cooperación cos outros territorios que pertencen ao sistema lingüístico galego-portugués. É un absurdo fora de tempo que nestes momentos sexa Extremadura e Cataluña as dúas comunidades autónomas que teñen máis relacións culturais con Portugal e con Brasil, máis que nós, cando a lingua que falan en Río de Xaneiro a creamos en Santiago de Compostela, en Noia, en Pontevedra, non? Entón, é unha riqueza para nós desde moitas perspectivas. Entendemos que sería moi bon, moi positivo para o país que ese punto figurase tamén no estatuto de autonomía que precisamos. E por último, desde a mesa entendemos que o goberno galego debe fomentar singularmente o uso da nosa lingua e debe figurar, por tanto, así no estatuto que o goberno galego debe fomentar singularmente o uso da nosa lingua, da lingua galega, nas zonas galego-falantes do exterior da Comunidade Autónoma de Galiza, tanto da Comunidade Autónoma de Asturias, de Castela e León, como tamén a de Extremadura. Vemos que a necesidade dun novo estatus para a nosa lingua, para o galego, clama ao ceo, non só por unha cuestión comparativa con outras comunidades, senón tamén, e quería subliñar, polas necesidades reais que ten a nosa lingua. E o que lle pedimos desde o Movemento Cidadán é que as tres forzas políticas observen realmente as que son as necesidades da nosa lingua e que, por tanto, o estatuto que se aprobe no Parlamento galego sexa o estatuto que os galegos e as galegas precisamos. Que pensemos, que pensen,
un convite, unha solicitude, unha petición que pensen nos problemas reais que ten a nosa lingua. Repito que non é posible o dereito de uso sen o deber de coñecemento. Sen o deber de coñecemento, o dereito de uso é unha pantomima. É unha pantomima. Querería rematar, coido que non, señor presidente, que non vou mal de... Ten un pouco de tempo. Mas vou rematar subliñando ou solicitando, facendo unha petición desde a mesa. Dicía Almeida Garrett, coñecido escritor portugués, que seguro que coñece, dicía que había que obrigar os ministros portugueses a que viaxasen en tren. Dicía que se os ministros portugueses viaxasen en tren, saberían realmente cales eran os problemas do ferrocarril portugués, e entón xa se preocuparían de solucionalos. Eu non lles vou falar hoxe de Magdalena Álvarez ni nada polo estilo, mas si desde a mesa queremos facerlles un convite, e ao mellor sí que sería interesante que houvese xa o deber. Nós sempre falamos do deber de coñecemento, mas entendemos que os deputados e deputadas que conforman esta comisión sería moi positivo que tivesen o deber de uso. O deber de uso do galego. Pedímolo, ademais. Non que apareza no estatuto, senón nun regulamento, que teñan o deber de uso do galego. Desde hoxe até o día que se vote o estatuto. Despois, evidentemente, a mesa sempre defendeu o dereito individual de cada persoa a poder expresarse como desexe. De feito, a mesa para iso existe, para defender os dereitos individuais de cada persoa, evidentemente os dereitos colectivos, que tamén existen e son moi importantes. Entendemos que debería existir ese deber de uso para que se decaten realmente, unha vez que vayan votar o novo estatuto e vayan redactar o novo estatuto, que se decaten de cales son os problemas reais e as necesidades reais da lingua galega. Que se lles toca agora casar, divorciarse, formar unha parella de feito, comprar unha casa, vender unha casa, porque non é só usar o galego na cafetería, porque claro, se usa só o galego na cafetería, ou se usa o galego de xeito informal coa nai ou cos máis próximos, cun amigo moi coñecido, claro, aí podes pensar que non hai conflito, que non hai problemas, que un fala galego cando quere, cando hai problemas e conflitos. Vexan vostedes, se queren comprar unha casa, realmente, se queren facer a escritura en galego, se teñen esa posibilidade. Se queren casar en galego, se en primeiras ou segundas nupcias, se teñen esa posibilidade con todas as facilidades. Que observen realmente cales son os problemas reais que ten a ciudadanía, porque aquí hai moitos problemas e que necesitan solución, e para que esa solución exista, é importante coñecer a realidade da lingua. E por esa razón pedímoslles que aproben o estatuto que o galego precisa. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Callón Torres. Agora teñen a palabra, van ter a palabra os portavoces, comenzando polo portavoz do Grupo Parlamentar do BNG, o seu diputado don Bieito Lobeira Domínguez. Grazas, señor presidente, señoras diputadas, señores diputados, señor presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, señora María Xosé Jamardo, señora Fátima Braña, señora Iria Taibo, membros tamén da Comisión Permanente desta organización social, benvidos máis unha vez ao Parlamento de Benvidas, ao Parlamento de Galiza. Parabéns pola súa intervención, señor Callón. Para nós, como sempre, é unha honra contar coa presenza da primeira organización social na defensa da lingua galega que existe no noso país, a labor meritoria e indispensável que ten a Mesa pola Normalización Lingüística no plano de concienciación social, mas tamén de reivindicación do exercicio dos dereitos lingüísticos democráticos inalienáveis que ten calquer sociedade a poder utilizar a súa lingua, fan preciso, indispensável, que a Mesa teña un papel importante no proceso de elaboración do novo estatuto que necesariamente ten que recoller un estatus xurídico-político que permita que o galego sexa con todas as consecuencias o idioma propio de Galicia, idioma oficial no propio país. Por tanto, benvidos e benvidas desde o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego a este Parlamento Galego. Ben, hai moitísimas cousas que compartimos de intervención que vostede acaba de realizar, señor Callón. Con todo, hai algunhas cuestións nas que nos gustaría contar coa súa opinión e coa posición da Mesa pola Normalización Lingüística a efectos de clarificación.
Nós estamos xa moi acostumados aquí neste Parlamento a escoitar fundamentalmente dous argumentos por parte daqueles que defenden manter o mesmo estatus do idioma galego, o estatus de subordinación do idioma galego. A saber, son argumentos, en fin, dunha fondura de análise política que parece que non coñece límites. O primeiro dos argumentos é que é mellor saber dous idiomas que un, ou é mellor coñecer, por extensión, 4 idiomas que un ou que ningún. En ese sentido, o actual estatus, desde esa perspectiva, eventualmente significaría que se poderían coñecer máis idiomas. O segundo gran argumento, cunha fondura tamén intelectual sin límites, é o vinculado a que non nos podemos fechar en Galiza. Quer dizer que non podemos fecharnos no caparazón únicamente do noso idioma e da nosa cultura. A posibilidade de que se establecera, pois, por exemplo, direito de uso, deber de coñecimento da lingua galega, podería significar tamén esta cuestión. Son os grandes argumentos, de alguma maneira, os dous grandes argumentos que vimos escoitando aquí para xustificar que o galego non pode ter os mesmos dereitos do punto de vista xurídico que nin sequer o español, que si, pola vía dos feitos e pola vía do dereito, si está imposto segundo o mesmo actual Constitución vixente. De calquer maneira, hai unha cuestión elemental e non só de carácter nominal que para nós é moi relevante para o Bloque Nacionalista Galego, e é a definición que ten Galiza como comunidade humana. Definición en termos políticos que vai vinculada tamén ao exercicio duns determinados dereitos de carácter político. Que somos nós? Que é este país? Galiza é un pobo diferenciado, conta cunha lingua de seu, con outro tipo de atributos. Gustaríanos coñecer a súa opinión ou a súa posición, señor Callón, señoras membros da Mesa pola Normalización Lingüística, en relación co carácter de Galiza, pois como nación ou como calquera outra entidade pois que legitimamente se pense que se deba defender. É dicir, cal debe ser ao seu suizo a definición que este novo estatuto teña de Galiza en termos colectivos. Outro tipo de cuestións que para nós tamén son moi importantes, e formularía unha serie de preguntas, señor Callón, irían vinculadas sobre todo á definición máis polo miúdo dos dereitos lingüísticos, se vostedes pensan que o texto do novo estatuto debe incluir, por exemplo, unha referencia ao deber tamén por parte da Administración galega, que non podemos esquecer, neste momento ten máis de 80.000 traballadores e traballadoras na función pública, para usar o galego no desempeño precisamente das súas funcións. Non falamos pois na vida persoal, senón no desempeño das funcións dos traballadores e traballadoras da función pública galega. Outra cuestión, xa fixo mención vostede a todos os problemas que se viven no mundo do ensino, se pensa que tamén o ámbito educativo debe contar pois de mención expresa no texto do novo estatuto. Do mesmo xeito, a obrigatoriedade, o requerimento obrigatorio para que na Galiza sexa, pois, efectivamente, deber de utilización do galego por parte da representación política, inclusive, quero dicir, eu non sei por que extraña razón, todos os delegados do goberno español en Galiza que desfilan desde hai moitos anos xa poden falar o que sexa na súa casa, que chejan ao cargo, e non sei por que extraña razón pasan a falar exclusivamente en español, de xeito público, e ademais a manter as posicións máis reaccionarias do punto de vista da política lingüística, non? É dicir, lembremos o recente caso do Concello das Pontes, a ordenanza municipal de normalización lingüística, que en base a unha denuncia aquí
do delegado do Goberno español en Galiza no ano 2002 provoca pois a conseguinte sentenza judicial. É dicir, eu non sei que lle pase esta xente polo corpo no momento en que quedan como delegados do Goberno español en Galiza, xa efectivamente pasan a usar, a utilizar. Curiosamente, onte escoitaba na Radio Galega a un ex delegado do Goberno español en Galiza, curiosamente falando en galego. Xa o deixou de ser, xa pode falar. O sea, non entendemos. Bueno, fecho a paréntese, esta é a cuestión ao que iba ao requerimento para que o exercicio en Galiza da representación política de todo tipo de funcións administrativas, notariais, rexistrativas ou xudiciais se fagan en idioma galego e que, desde logo, todos estes funcionarios teñan a obriga de coñecer o idioma galego. Outra cuestión tamén moi relevante para nós é o asunto toponímico. Se vostedes pensan que debe haber mención expresa tamén a que os topónimos teñan, tal e como recolle inclusive a propia legalidade, pero ao noso suizo habería que incluílo no articulado do novo estatuto, recollan como oficial a forma galega, tocándolle, pois, neste caso, o Goberno de Galiza, fixar a determinación destes nomes de lugar, ou, en todo caso, que os galegos e galegas teñamos o dereito a chamarlle aos lugares polo seu propio nome. Ese dereito tan elemental. Hai algúns que, para inclusive poder exercer o dereito que consideramos inalienável de chamarnos polo noso propio nome legal e real, en moitas ocasións, efectivamente, hai que estar non dándose por notificado por parte das administracións en determinadas cuestións, chegando a extremos alucinantes, non? De mesmo ir acumulando sancións económicas con prazos de demora por non estar disposto a que me chamen por un nome que non é o meu, nin realmente, nin legalmente. Non é o caso só individual, senón que hai, vostedes coñecerán mellor, máis casos. Considerarían vostedes justificável que en Cataluña si figurase a obriga de coñecer o catalán e o dereito a usalo, e, sin embargo, na Galiza non? É dicir, o galego non considerarían vostedes que estaría baixando escalóns, inclusive no seu actual rango, no caso de que non se modificara o estatus propio e pudiésemos ir observando como outros idiomas efectivamente van acadando e conquistando legitimamente pois cotas institucionais. Outra das cuestións, o tema competencial. Hai ámbitos fora do estritamente lingüístico, mas que sí teñen moita relación co mundo da lingua, que nós pensamos que se deberán blindar do ponto de vista competencial, non? En canto ás atribucións que pode ter o poder político galego para efectivizar determinado tipo de decisións. Sí, remato xa, señor presidente. En concreto, a política cultural, a cinematografía, o audiovisual, arquivos, etc. Consideran vostedes que debe ser competencia exclusiva de Galiza este tipo de cuestións e outras a maiores para poder efectivamente marcar unha política lingüística en prol da potenciación do galego nestes ámbitos? Moitas grazas, señor presidente. Gracias a vostede. Por parte do Grupo Parlamentario Socialista ten a palabra o seu diputado don Abel Losada Álvarez. Sí, moitas gracias, señor presidente. Señorías, quero comenzar dando a benvida á representación da Mesa pola Normalización Lingüística dende o Grupo Parlamentario Socialista. Como seguro que vostedes saben, o Grupo Parlamentario Socialista presentou unhas bases para a reforma do Estatuto de Autonomía de Galicia, nas que no primeiro punto, os principios fundamentais, se fai unha referencia explícita ao que para nós sería o estatus da lingua galega dentro da comunidade autónoma. Eu voume permitir leela porque certamente hai moitas coincidencias ca propia intervención do señor Callón e, por suposto, tamén algunha diferencia. O punto dice así: a lingua propia de Galicia é o galego e todos os galegos teñen o deber de coñecela e o dereito de usala. Os idiomas galego e castelán son oficiais en Galicia e ninguén poderá ser discriminado por causa da súa lingua. A lingua galega será a lingua de uso normal e preferente nas administracións públicas. En todo caso, o seu coñecemento será requisito de obrigado cumprimento para exercer as funcións administrativas, incluídas as xudiciais.
O galego será de uso oficial no Senado en canto Cámara de Representación Territorial e impulsarase o seu recoñecemento como lingua oficial da Unión Europea. Isto é o que aparece en referencia á lingua galega nas bases da reforma, que, insisto, non é un texto articulado do Estatuto, senón, bueno, pois unhas directrices políticas, por decirlo de alguna maneira. Desde logo, recoñecendo, como non podía ser de outra maneira, calquera que viva en Galicia pois é consciente deso, os problemas puntuais para desenvolver a vida en galego. En todo caso, nos consideramos que estes conflictos, estes desaxustes dentro do que é un proceso de normalización democrática primeiro, de afianzamento da comunidade autónoma, da autonomía despois, nos últimos 25 anos, bueno, son problemas, insisto, moi importantes en termos individuais, seguramente, por suposto non cuestionamos eso, podría ser outra maneira, pero consideramos que relativamente menores en termos, digamos, agregados, por decirlo de alguna maneira. É dicir, certamente consideramos que en termos idiomáticos pois non podemos compartir esa visión tan, de unha maneira dramática, non sei se é a palabra, non? Pero insisto, recoñecendo os problemas puntuais, consideramos que en termos xerais a convivencia idiomática nesta comunidade autónoma non está a xerar graves problemas. Dende logo, creemos tamén que hai que diferenciar con claridade, porque non é posible facelo de outra maneira, nos estamos movendo nunha economía de mercado e, dende logo, pois, polo tanto, as reglas son as que son, o ámbito público do ámbito privado, é dicir, non é posible intervir en McDonald's, non é posible, é dicir, a alternativa como consumidor e como usuario é pura e simplemente nunha economía de libre mercado dirixirse ou consumir ou producir ali onde pois cada un se sinta máis cómodo en termos mesmo idiomáticos, mesmo económicos ou mesmo sociais, é dicir, os componentes das funcións de demanda dos consumidores son múltiples, polo tanto, insisto que eu creo que é moi importante diferenciar claramente o ámbito público do ámbito privado, recoñecendo no ámbito público que, por suposto, ten que ser absolutamente posible desenvolver a vida en galego. No ámbito privado, bueno, é un tema, pois, polo menos moito máis discutible que, na nosa opinión, desde logo, digamos que nun estatuto de autonomía ou, en fin, posiblemente non sexa o lugar máis axeitado para que estas cuestións aparezcan. En relación co tema do ensino, pois efectivamente o galego como lingua vehicular nos parece pois unha cuestión ademais firmada polos grupos parlamentarios e recoñecida polo propio Estado español, pero sempre recoñecendo tamén a liberdade de opción das familias, recoñecendo a liberdade de opción das familias a hora de decidir a lingua na que queren que os seus fillos se escolaricen. Parécenos un exercicio de liberdade individual que é necesario respetar. En relación cos medios de comunicación pública, hai un tema que para nós é moi importante relacionado non tanto co idioma, sino ca forma de estar, digamos, no mundo, por decirlo de alguma maneira, e é o tema da utilización da defensa radical, algo que non se falou na intervención, supoño que pola limitación de tempo, da utilización do lenguaxe non sexista e, polo tanto, a necesidade de trasladar esta cuestión de forma transversal a todos os ámbitos de acción política. Logo hai un par de cuestións de ámbito, digamos, territorial. Unha delas, desde logo, o mellor falo desde unha perspectiva diferente a que fixo o intervinte, pero non concordo nas intensidades das relacións con Portugal por parte de Extremadura e Cataluña. Non sei a que tipo de relación se refire en termos, desde logo, económicos, de intercambio, de tráfico de persoas e mercancías. Non hai comparación posible, absolutamente, e, polo tanto, eu creo que neste momento as relacións, insisto, económicas, sociais, culturais, universitarias, educativas entre Portugal e Galicia son as maiores entre o Estado portugués e unha comunidade autónoma galega, sen ninguna dúbida, deixando aparte, insisto, cuestións puntuais que podo descoñecer. E, por outro lado, hai unha cuestión tamén que nos, desde logo, dende o Partido Socialista consideramos importante matizar, que é o tema digamos, da defensa do galego fora da Comunidade Autónoma de Galicia. Non sei se estamos
capacitados nós para decidir, é dicir, nós podemos pensar que efectivamente iso é unha riqueza plural, que probablemente o é, ademais, pero nós temos que deixar que sexan as comunidades autónomas de Extremadura, de Asturias e de Castela e León quen decidan se iso é unha riqueza ou non, porque o outro é exactamente o mesmo que intentou facer o goberno inglés cando na India se dixo que o hindi era o idioma oficial, e eles dixeron que o idioma oficial tiña que ser o inglés porque se falaba ali. Entón, vamos a deixar que as comunidades autónomas, exercendo a súa autonomía, decidan o estatus das súas riquezas e a xestión desas riquezas. Parece que é un tema importante que, desde logo, minimiza conflictos que eu creo que non son en absoluto necesarios. Por a nosa parte, nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Losada Álvarez. Por parte do Grupo Parlamentario Popular, ten a palabra o seu diputado don Manuel Santos Ruiz Rivas. Gracias, señor presidente. En primer lugar, darlle a benvida aos representantes da mesa e especialmente a Carlos Callón, veciño do mesmo concello que eu e que ten, a parte de traballado a prol da lingua do país, pois evidentemente tamén polo seu concello. En primer lugar, pois felicitalo, eu creo que pola rigurosidade da súa exposición e sobre todo do que máis veñen traballando vostedes, que é a defensa da lingua, non? E a veces, desde a discrepancia, pois tamén felicitalos polo traballo que ven realizando a mesa, que non somos conscientes de que cando hai situacións nas que poda haber calquer tipo de desigualdade no uso da lingua, evidentemente asociacións como a súa veñen a redundar en beneficio da lingua que en este caso poda ser pois máis dificultosa encontrar esa igualdade, non? Polo tanto, tamén esta mesma felicitación. Vostede sabe que a postura do noso grupo con relación ao estatuto, postura, digo, global, en principio é que os políticos non debemos crear problemas onde non existen, e que os políticos pois non debemos conscientemente, digamos, buscar puntos de fricción no que poda ser o ámbito de legalidade do estatuto. Estou me referindo ás posibles constitucionalidades ou non da parte dispositiva do estatuto. Evidentemente, hai dúas materias nas que se poden dar, digamos, este posible problema constitucional. No caso das competencias é unha clarísima que atañe tamén a outra, digamos, ao idioma. E o noso grupo, evidentemente, quer que o galego e o castelán podan estar en pé de igualdade, pero á vez buscar unha fórmula que, de cara ao futuro, sea unha fórmula estable, buscando preceptos que sean constitucionales. E yo digo porque efectivamente vostede sabe cal é a postura do noso grupo, transmitida xa desde o ano 83 co que foi a Lei de Normalización Lingüística, que, como vostede dixo, tiña precisamente ou recollía o deber. En aquel momento o goberno de turno do Estado recorreu no Constitucional, e unha a sentencia constitucional decía que, por non estar incluído no ámbito estatutario, que eso non era constitucional. Evidentemente, esa era unha preocupación que tiña o propio presidente da Xunta, sin no novo estatuto se podería incluir ese deber, e era unha das consultas que lle facía precisamente o órgano consultivo como é o Consello Consultivo. E vostede sabe, é unha das miñas preguntas, precisamente, que opina non tanto do informe, pero sí, digamos, da generalidade de decir que lle parece que un deber xenérico si se pode impor, pero eso choca co deber individual que se podería ter un ciudadano concreto, non? E, sobre todo, a veces, cando estamos falando de corpos de habilitación nacional, non? Que non son funcionarios que nazcan, digamos, da propia comunidade, sino que podan vir de outros lados. Por lo tanto, a nós si nos gustaría intentar buscar o punto de encontro. E yo digo porque eu creo que si en Galicia se falou moitas veces de que a lingua non é un arma arroxadiza nin na ciudadanía nin entre os políticos, e a prova é que o plan de normalización pois ven por consenso.
o noso idioma propio galego, pero tamén hai que reconocer que hai unha base social amplísima de que utiliza o castelán ou ben os dous idiomas á vez. Eu teño que dicir que creo que non hai un solo día na miña vida que non utilizara as dúas linguas, tanto o que é o castelán como o galego, non? Entonces, eu creo que precisamente esa é unha riqueza que non debemos perder, e non debemos perder, pois eu non diría ou non lle pondría ese carácter peyorativo que lle dou en este caso casi o representante do bloque en este caso, pero sin entrar en polémicas, de que eu creo que é unha riqueza cultural pois que non debía perderse. Nós estamos de acordo en que debe existir ese dereito a ser atendido por escrito ou por oral en galego se se exixe. Estamos de acordo tamén en que cada persoa ten o dereito a utilizar a lingua que escolla. Nos parece algo importante, e máis nos dixemos en algunha ocasión que habería que buscar a fórmula de compatibilizar precisamente eso co que antes falábamos do dereito individual. Non sei se usted ve aí un choque. Nós evidentemente pois seguimos estudiando cal é a fórmula. Vostede quizá vou non lanzar con unha frase que dicía o señor Lobeira tamén. O señor Lobeira falou algo así como o galego como un estatus de subordinación, e vostede falou en outro momento do dereito preferente, digamos, do galego. Entonces, eu creo que tanto un como outro serían igualmente inconstitucionales no sentir, por unha parte, porque se discrimina unha lingua de forma negativa, por outra, de que se forma ou se discrimina de forma positiva. Eu creo que o que temos, volvo a repetir, e non sei se igual trabuquei ou entendí mal o que vostede decía, é precisamente buscar ese mismo rango, cando menos para os dous tipos de cidadáns en base á lingua que teña que usar. Eu creo que na nosa comunidade, sea público ou sea privado, o ámbito que se desenrole, o galego ten dereito a falar e a que sea escoitado e sea precisamente atendido tamén en ese ámbito, ou así debía ser. Evidentemente, eu co tema dos notarios a veces non sei se é un tema de boa ou mala voluntad, porque saben que os notarios teñen un servicio de traducción, é como casarse en galego, é dicir, hai que ler 3 artículos, do 66 ao 68, non lle vai a levar ningún minuto, e que a veces buscamos quizá problemas donde non os hai, porque con leis ou sin leis, con boa voluntad, evidentemente leer 3 artículos en galego, supoño que o señor xuez ou o señor alcalde ou quen case, para decir si acepto ou si estou de acordo, entender, íbaos a entender. Leer 3 artículos en galego non creo que lle fora a costar moito. Por iso digo que a veces as leis están ben, pero a boa voluntad creo que é máis importante. Tamén creo que hai que recoller esa solicitude que vostede facía de que evidentemente os medios públicos, sean de titularidade que sean, estatal ou autonómica, pois usen preferentemente a lingua galega. Dito eso, a nós nos preocupan dúas cuestións que aquí non se falou. Nós sabemos que polo estatuto galego é o que ten a vecindade civil en Galicia, pero nós sabemos que por corazón hai moitos galegos que están en outros lugares de España que non sei se habría algunha forma de articular, se vostede ten algún consello en este sentido, dos galegos que están en algún lugar de España, pero hai outros lugares donde sí siguen sendo galegos, que son os galegos do exterior. E aí tamén botei eu, sinceramente, aparte de felicitalo como fixen pola rigurosidade da súa exposición, botei de menos quizá o feito de a defensa do galego ou a ensinanza do galego, o uso do galego por parte dos que sí seguen sendo galegos, que son os galegos do exterior, porque os outros, ainda que son galegos a efectos de estatuto, perderon a súa vecindade civil aquí e, polo tanto, a esos efectos non se terían considerado. E, por último, unha cuestión que a min sempre me preocupou, que é unha terceira clase de ciudadanos que non poden expresarse oralmente, que
nin en galego, nin en castelán. E que todos aqueles que teñen o problema de ser sordos, sordomudos, eu diría, ou lle preguntaría a vostede que estatus lle debemos dar tamén en ao linguaxe de signos, que creo que tamén é un dereito que podían ter, si ese estatus que se debería darlle aos sordos ou sordomudos debería estar, digamos xa, ao mesmo nivel que os idiomas oficiales, ou ben recollelo en algún apartado como dereito precisamente a que non podan ser discriminados por esa dificultad que teñen e que as administracións e os seus funcionarios tampouco teñen ningún deber pois de conocer o linguaxe de signos, non? Co cual sí que temos a unha serie de xente moi importante incomunicada. Esas eran as nosas, máis que aseveracións, preguntas ou cuestións que deixamos no aire, e unha vez máis pois felicitalo pola súa exposición. Moitas gracias. Gracias a vostede, señor Ruiz Rivas. Agora, señor Callón Torres, ten vostede 10 minutos. Debe facer un exercicio de síntese o máis intenso posible. Adiante, pois. De acordo, moitas grazas. Pois son moitas as cousas abertas. Ben, en primeiro lugar, pola relevancia do tema, non? Sobre o dereito o deber, non? Subliñar que desde a mesa o que pedimos é o dereito de uso, e para garantir o dereito de uso, o deber de coñecemento. Nese sentido, hai informes xurídicos múltiplos, tanto en Galiza, Cataluña, elaborados por xente de outras comunidades, xuristas de outras comunidades, indicando que o deber é plenamente constitucional e, ademais, que ten unha relevancia xurídica moi importante para que as linguas propias do Estado pois teñan realmente, non estén nunha situación de inferioridade. Entón, nese sentido, a propia literalidade da Constitución ou a propia sentenza do Tribunal Constitucional referida á Lei de Normalización Lingüística de Galiza, a sentenza do ano 1986, pois abren as portas plenamente para que se inclúa este artigo de dereito de uso, e para garantir o dereito de uso o deber de coñecemento do galego, que debe figurar no Estatuto, igual que figura o do castelán na Constitución española. Ademais, teríamos que recordar que o que é constitucional en Cataluña é constitucional en Galiza. Entón, é evidente que sometidos baixo a mesma Constitución non se pode considerar inconstitucional, aparte de todos os informes xurídicos e as propias sentenzas, xa digo, por exemplo, a sentenza do ano 1986 do Tribunal Constitucional. O galego non pode ser a última carta de baralla, e máis non pode serlo por decisión do seu Parlamento. Desde logo, a ciudadanía non o desexamos así, e por iso vemos con esperanza que ese punto se poida aprobar por unanimidade, porque entendemos que é dos máis relevantes non só para a nosa lingua, senón para o país e para do que se pode aprobar no novo Estatuto. Algúnas preguntas que se formularon sobre referido, por exemplo, a toponimia. Desde a mesa compartimos a idea de que se blinde o referido a toponimia no novo Estatuto de Galiza, unha vez que é necesario, pois se está de feito, foi aprobado por unanimidade, non sabemos xa cantas veces, é importante que se blinde, ademais tendo en conta a intención que houbo por parte de algunha xente de facer cambios na legislación simplemente para amparar a súa vulneración da legislación e a súa burla ás sentenzas xudiciais. Entendemos por esa razón que é especialmente importante que se blinde. E tamén compartimos totalmente o deber de coñecemento e tamén de uso como lingua preferente do galego por parte dos cargos políticos. Nese sentido, xa hai de feito xurisprudencia e xa hai tamén, por exemplo, no nivel local, ordenanzas e regulamentos que así o estipulan, en fin, é plenamente constitucional tamén regulamentar ese aspecto, como servidores que son da administración e servidores da ciudadanía. Subliñando tamén que desde a mesa defendemos o dereito de cada persoa a que na súa casa, na súa vida diaria, evidentemente que utilice a lingua que queira, mas tamén para garantir os dereitos tamén colectivos, o deber de uso preferente do galego por parte dos cargos políticos en Galiza. No referido á pregunta sobre a nación, a lingua propia ou lingua nacional
é un trazo da nación, é un marcador identitario, é un marcador de cohesión do país. Dicía Ricardo Carballo Calero, é máis especialmente relevante citar a figura de Ricardo Carballo Calero estando onde estamos, dicía Ricardo Carballo Calero que Galiza existe como nación desde que o galego existe. O galego existe, é unha evidencia, a nación tamén, non? De feito, o recoñecemento de Galiza como nación suporía ao mesmo tempo o recoñecemento do galego como lingua nacional, o cal tamén é unha cuestión de estatus moi relevante. E o recoñecemento da nación no estatuto é imprescindível, de feito, para pormos a vista na Galiza que queremos para o futuro, na Galiza que queremos para o futuro, non a Galiza do pasado e diminuída nas súas capacidades, senón unha Galiza forte e cunha lingua como elemento de identidade, de cohesión e de orgullo. Sobre as competencias, é evidente que as competencias para garantir os dereitos lingüísticos están, en fin, é que é unha obviedade, non? Cantas máis competencias haxa que teña Galiza, pois máis garantidos teremos nosos dereitos lingüísticos. Vemos, por exemplo, que calquera rapaz que nestes momentos queira, ou rapaza, ou non só rapaz ou rapaza, pero en fin, que queira sacar o carné de conducir en galego, eu estou agora neste litixio, non hai opción. Non hai, quer dizer, hai opción, claro, de non hai ningún manual en galego, non hai a legislación de tráfico non está, os exames tens que pedilos con anterioridade e sabe Deus con que terminoloxía che van vir. Evidentemente, esa situación, se as competencias fosen galegas, a situación sería moi outra. E vemos o caso de Cataluña, que non teñen ese problema a hora de sacar o carné de conducir. Por pormos un exemplo, evidentemente podemos pensar en cada ámbito competencial, pois ten a súa relevancia. Saio, desde logo, a nivel persoal e algo esperanzado polas declaracións do señor Ruiz, esperando que haxa esa unanimidade, pero moi preocupado polas declaracións do señor, moi preocupado, de feito, a pesar de que haxa puntos de coincidencia, polas declaracións do señor Losada, non? E vou dicir algo que, ademais, creo que hai que dicir. Negar os problemas de lingua é algo moi semellante a negar os problemas de xénero. É algo moi semellante ao que tamén no Parlamento galego se escoitaba hai poucos días, referido aos problemas de xénero. É moi semellante. Hai moitas feministas, María Xosé Queizán, Pilar García Negro, etcétera, que teñen vinculado, de feito, a discriminación da lingua e a discriminación de xénero. Dicir que aquí non hai problemas, que non hai conflito, que son casos puntuais, é algo semellante ao que teñemos que escoitar hai pouco a unha representante que todas e todos vostedes coñecen e que supuxo reaccións. A noso que nos causa preocupación é ver que un portavoz do PSOE pode dicir con toda tranquilidade que non hai problemas, que é un caso illado que despidan a unha muller por falar en galego, que é un caso illado e sen problemas e que ademais legalmente non se pode facer nada se a unha persoa o reprenden por falar en galego no McDonald's. E causanos preocupación ver ademais ese posicionamento, e causanos alegría ver que por parte do Partido Popular se vai defender o dereito da ciudadanía a poder utilizar o galego como consumidores e usuarios, pero causanos moita preocupación porque se lee vostede, ou se leen vostedes, o Estatuto de Cataluña, verán que é un dereito que ten recoñecido non xa o catalán, ten o recoñecido o aranés. Négase vostede a que o galego teña un recoñecemento como que ten o aranés. E se causaríanos, desde logo, moita preocupación. Lea vostede tamén o Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega e verá que o que nos pedimos vai nesa mesma liña. E son os problemas que temos os galegos e as galegas. Fan un convite, desde logo, a que se use o que antes dicía, o mesmo que dicía Garret para os ministros portugueses. Permítanme que yo reitere para os deputados e deputadas. Evidentemente, se non se utiliza o galego ou se utiliza simplemente nunha conversa de café, non se saben os problemas que hai. Pero nestes momentos non hai igualdade de oportunidades para un rapaz que queira facer unha entrevista de traballo en galego e unha entrevista de traballo en castelán. Non existe esa igualdade de oportunidades. Podemos pechar os ollos e dicir que aquí non hai problema, non hai conflito, non pasa nada. Mas nós o que esperamos do Parlamento galego, son solucións. Non pechar os ollos e dicir que aí non se pode facer nada, e permitir que o galego teña un estatus xurídico inferior xa non ao vasco e ao catalán, senón mesmo ao aranés. Desde logo, esperamos que recapaciten, porque esa situación, desde logo, non é a que queremos a sociedade galega. Non concordo tampouco, nin concordamos desde a Mesa pola Normalización Lingüística, ao mellor non entendín ben, creo que dixo, falaba da liberdade individual dos pais a escoller o ensino. É un disparate tan absoluto, porque sería, claro, é colocar o galego nunha situación de reserva de indios.
non? As reservas de indios, os indios que queiran ir para a reserva van para a reserva, e aqueles que queiran tamén, pois, e ademais colocar o galego unha situación de opcionalidade e excepcionalidade, que desde logo eu non vexo que a Conselleira de Educación faga coa informática, que non faga co francés, que non faga co inglés, que non faga con ninguna outra materia, con ninguna outra área transversal. E por que co galego? Que pasa? Ademais, tamén é un dereito, o galego é unha cousa tan pouca cousa é o galego, como para que simplemente non se teña unha cuestión que no currículo teña a súa importancia. Tan pouca cousa é que o goberno pode deixar simplemente nas mans da comunidade educativa. Porque nestes momentos ese dereito individual nem tan sequer existe. Porque, permítanme un mini inciso, non? Nestes momentos a circular da Consellería de Educación é que pode ser o ensino en galego infantil se o piden os pais, se o pide o Consello Escolar e se o pide o claustro. Se o piden os pais e o Consello Escolar non o quere ofertar, os pais non importa, non está garantido tan sequera iso. Pero nin tan sequera está garantido, na realidade, por parte da Consellería de Educación, para a nosa mágoa e, desde logo, malestar, pero ter en conta que se hai algo semellante como outros dereitos, cando foi o comezo da escolarización obrigatoria, evidentemente non estaba ali, mas seino por ler, había pais que se negaban a escolarizar os seus fillos, e que falaban do dereito individual a non escolarizar os seus fillos. Pero todos entendemos que non hai tal dereito individual, que hai un dereito colectivo que pesa sobre o dereito individual. O dereito colectivo para termos unha sociedade forte, cohesionada e formada. Ese dereito colectivo que significa que todos os nenos se teñen que escolarizar. Ese dereito colectivo que significa tamén que todos os nenos se teñen que escolarizar en galego. E non é só que o diga a Mesa, vai na liña do aprobado no plano de normalización, tamén polo seu grupo, e vai tamén na liña do aprobado, cando se aprobou por unanimidade, a Declaración Universal de Dereitos Lingüísticos, un tratado internacional que ten aquí todo o seu peso, e a Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias, un tratado internacional que ten ainda moito máis peso porque ten que ser valorado cada 3 anos polo Consello de Europa. Nós non queremos que os galegos e as galegas sexamos unha reserva de indios. Non o queremos. Queremos ser normais, cidadáns normais con todos os dereitos. E, por tanto, pedímoslle que recapacite sobre esa visión que é, desde logo, moi preocupante e que a inmensa maioría da sociedade galega non comparte, que a lingua galega sexa unha cousa, tan pouca cousa, e teña que ter un estatus xurídico inferior e un recoñecemento inferior, como que vostede, en algúns puntos, lamentablemente indicaba. Desde a Mesa pola Normalización Lingüística agardamos esta unanimidade, porque coas cousas de comer non se xoga, e porque a lingua é un elemento fundamental, mesmo para que podamos estar hoxe aquí sentados, para que exista este Parlamento, é fundamental a existencia da lingua galega, unha lingua, por certo, que existe antes do Estatuto, existe antes da Constitución, e que o que estamos a pedir é que as leis se fagan para a realidade, que se fagan para solucionar os problemas que existen na realidade. En ese sentido, antes indicaba os puntos xerais propostos pola Mesa, secundados por estas 152 entidades e polos 20.000 manifestantes que apoiaron a convocatoria da Mesa o pasado 17 de maio, e subliñar tal vez os catro que para nós son os máis importantes. Recoñecer o dereito a usar e o deber de coñecer o galego, o deber para garantir o dereito, garantir o dereito das persoas a ser atendidas oralmente e por escrito en galego na súa condición de usuarias e consumidoras de bens, produtos e servizos, que, por certo, hai políticas sociais tamén de xénero que entran no ámbito privado. Debe ir rematando, señor Callón. Políticas, de acordo, moitas grazas. Políticas sociais e tamén de xénero que entran totalmente no ámbito privado, e que é normal, e ninguén se lle ocorre, bueno, haberá grupos que se lle ocorren dicir que non se pode entrar no ámbito privado para garantir os dereitos de xénero, pero afortunadamente a inmensa maioría da ciudadanía defendemos que sí, que se pode e que se debe entrar para garantir os dereitos sociais de xénero e de outras cuestións, e tamén, entre esas cuestións, o dereito de lingua. E recoñecer ao galego a condición de lingua vehicular no ensino non universitario, nada de reservas de indios ni nada polo estilo. E tamén regular o uso do galego por parte de todas as administracións, evidentemente isto con todos os respeitos cara ás comunidades indias, en todo caso lamentando o seu triste destino, non? E regular o uso do galego como lingua preferente para garantir os mínimos de cooficialidade por parte de todas as administracións situadas en Galiza. Agardamos que escoiten a voz da ciudadanía e que este estatuto sexa o estatuto que precisamos. Moitas grazas.
Moitas gracias, señor Callón, e aos demais representantes da Mesa pola Normalización Lingüística pola súa achega de suxestións, de reflexión, de compromiso e, sobre todo, ese desexo de unanimidade dos grupos para conseguir a mellor solución nunha cuestión por completo fulcral para o noso país, para a nosa nación. Moitas gracias. Sí, en efecto. Sí. Suspendemos durante un minuto nada máis para... Continuamos, señores diputados, señoras e señores diputados, coa presencia, sentímonos fondamente honrados pola presencia do presidente da Real Academia Galega, don Xosé Ramón Barreiro Fernández, que xa coñeces as normas de funcionamento, un tempo de... Non coñezo nada, pero... Pois é simplemente un tempo de 30 minutos para poder, tempo máximo, para poder expoñer a túa opinión, e logo hai un turno dos grupos parlamentarios.
Bos días a todos. Moitas gracias pola invitación feita á Real Academia Galega para a comparecer aquí. Aquí estamos. Eu veño a transmitir a voz da Academia Galega, non unha voz específica, porque en realidade non realicei ningún pleno para saber o que teño que dicir aquí, pero sí fixemos unha comisión para que estudiara e me asesorara sobre as cuestións que podería plantexar aquí. Cando fale non en nome da Academia, senón a título persoal, tamén faría distinción para que vostedes sepan cando fala o presidente e cando fala Xosé Ramón Barreiro. Entón, despois de reiterar o meu agradecimento por esta invitación, vou a ser breve. Normalmente gustame ser breve, o gallar todos os políticos e os que falemos de política se seamos breves sempre, pois así nos entendemos mellor. A primeira cuestión que vimos a formular aquí, para que se vostedes o consideran oportuno integren no futuro estatuto, é a situación do idioma galego. Eu acabo de decir fai pouco tempo que o galego está en certa maneira ferido, pero non podemos de ninguna forma caer ni no escepticismo ni na apocalipse. Temos, en primeiro lugar, o idioma ten vigor suficiente porque superou dificultades máis fortes, e aí está. E por outra parte, porque dase o momento propicio para que o idioma apareza reforzado. En calquera caso, sabemos perfectamente que o idioma está nunha especie de minusvalía, tendo en conta a globalización na que estamos integrados. Para iso, a Real Academia Galega solicita que no futuro estatuto apareza a obrigación, o deber de coñecer o galego, porque entendemos que desta forma pode defenderse moito mellor pois a situación actual do idioma. Non é necesario distinguir, señores, entre fala e lingua. Non estamos referíndonos á lingua, non á fala. Evidentemente, a fala é outra cuestión. A Academia sempre mantivo neste un criterio sensato de non facer imposicións absurdas, pero con respecto ao deber de coñecelo, entendemos que isto sí debería facerse constar. En segundo lugar, tamén a Real Academia Galega desearía que, tal e como consta nunha lei, non no Estatuto de Galicia, pero si nunha lei, seña a institución da Real Academia Galega a única que teña autoridade para definir cal é a normativa lingüística de Galicia. Pero iso que pase o Estatuto de Galicia, que hoxe non está. A Real Academia Galega sempre, a pesar de que ten un elevado número de grandes filólogos, hai 7 polo menos da máxima categoría en Galicia, nunca pensou que debería decidir ela sola o que debe ser a norma. Por ese motivo, sempre consultou e asesorouse co ILGA, co Instituto da Lingua Galega, e por lo que respecta á última normativa da que eu podo falar, porque xa era eu presidente da Real Academia Galega, foron consultados, ademais do ILGA, foron consultadas as 3 universidades de as facultades de Filoloxía Galega das 3 universidades de Galicia e incluso unha asociación pedagóxica galega. É dicir, que o consenso sempre se busca, o consenso sempre se procura, pero iso non é necesario poñelo no texto do futuro estatuto, porque sempre se fará, e porque pode confundir incluso. Non se sabe exactamente as obrigacións que implica ter que pedir consello, ata que punto, e para iso nos pensamos que en forma independente debe constar que a Academia ten autoridade sobre esta cuestión. En terceiro lugar, a Real Academia Galega solicita que, tendo en conta que ten 100 anos de historia e que foi a única institución cando as universidades estaban totalmente alleas á defensa da cultura galega, que foi a única institución que durante 100 anos veu defendendo pois eso, a cultura e o idioma galego, solicítase que pase ese recoñecimento ao estatuto. E
exactamente como o Consello da Cultura, que é unha institución moito máis recente, pero que evidentemente ten unha importancia decisiva, e que se faga constar no Estatuto, xunto co Consello da Cultura, pois que se trata dunha institución cuya función durante 100 anos foi o de atender e defender a cultura galega. Por suposto que eso se traduciría no presuposto da comunidade galega con un tratamento específico exactamente igual que ten o Consello da Cultura. Non falo de cantidades ni cousa por estilo, porque nós levamos unha vida sempre moi... Estamos habituados pois a ser persoas de pouco gasto, pero non cobramos. Ningún dos que estamos dirixindo a Real Academia Galega cobramos. Cobran puntualmente, afortunadamente, todos os empregados da Real Academia Galega, pero dentro deste rigor que mantivemos, eu penso que a institución debe ter os medios suficientes para poder realizar plenamente a súa función. De eso se trata, e non pedimos outra cousa. E aí termina o que o presidente da Academia ten que comunicarlles a ustedes en nome da Academia. E permítanme, en último punto, que o presidente da Academia fale en nome propio, aínda que sabendo que sintoniza co sentimento da Academia. Teño que recoñecer que a mí resultou escandaloso que con motivo da elaboración do Estatuto de Cataluña se creara tal trifulca por a cuestión da nación sí ou nación non. A min foi personalmente algo escandaloso. Os que nos dedicamos, e aquí hai varios que se dedican pois a intelectualidade, a investigación, etc., leendo os autores todos do século XVIII, todos, desde Jovellanos, Sarmiento, pois Somoza de Monsorío, Corride, Forner, de todas as tendencias, en todos existe isto, de que os galegos se decía que procedían da nación galega, e que os asturianos da nación asturiana, e os vascos da nación vasca. E isto é unha constante de todo o século XVIII. E que non se pense que se decía isto porque Galicia tiña un reino, e por conseguinte, o ter Galicia un reino, os galegos tiñan unha nacionalidade, porque os vascos non tiñan reino, e deles falábase exactamente o mesmo. Logo veu a confusión no século XIX. Os liberais pretenderon voluntariamente eliminar todas as referencias históricas. Levados pola súa obsesión centralista, interpretaban que podían dividir a cidadanía estas divisións. E foron eles os causantes da confusión do concepto de nación e o concepto de Estado. Cando Espartero no ano 1854 dixe acabo de salvar a nación, quería dicir acabo de salvar o Estado. Pero esta confusión foi premeditada, coa intención de borrar todo tipo de referencias históricas. Sin embargo, científicamente, o concepto de nación sigue utilizándose por parte dos antropólogos, por parte dos etnógrafos, que siguen chamando nación a toda a comunidade, que ten uns referentes históricos e que está trabada por unha cultura propia, sobre todo por un idioma. Eso sigue chamándoselle nación. Se introduza ou non se introduza no Estatuto de Galicia, os intelectuais seguiremos falando de que Galicia é unha nación e o País Vasco é unha nación. Convendría, por conseguinte, evitar esta arritmia, porque nos colocaríamos fora do sentido intelectual das cousas. Por outra parte, e xa quero rematar, por outra parte, resulta sorprendente que o artigo 1º do Estatuto de Galicia fale de nacionalidade histórica. E resulta sorprendente que o artigo 2º da Constitución do Estado aluda ás nacionalidades, justamente onde fala da nación como elemento unificador. Fala das nacionalidades. Pero que é a nacionalidade máis que todo tipo de referencia a unha nación? Como podemos negar o concepto de nación cando estamos falando de nacionalidades? A que ven esa confusión? Bueno, finalmente, permítome decir o seguinte: recurrir á Constitución para dirimir cuestións é peligroso.
É peligroso porque non esquezamos que a Constitución non é un diccionario. Non é un diccionario científico. Nin tampouco podemos sacralizar as palabras porque estean na Constitución, porque entón estaríamos sacralizando a confusión que moitos conceptos teñen na Constitución. Pero sobre todo eso, que a Constitución non é unha Real Academia, nin é un diccionario. Por conseguinte, non é aí onde temos que acudir justamente para saber o valor dos conceptos. Eu espero, a Real Academia Galega espera, que na construcción deste proceso, na construcción do futuro estatuto, evitaremos esas trifulcas que realmente nin son proveitosas para o país, nin son proveitosas para a ciencia. E que un espírito novo realmente anime a todos os que ides a traballar, e por eso vos agradecemos na construcción do futuro Estatuto de Galicia, que desaparezcan esas trifulcas que realmente non conducen a nada. Moitas gracias. Gracias, señor Barreiro, que tuve o gusto de saludar antes. Cando entraba, tuve que asistir á Comisión Cuarta, que tiña unha pregunta igual ali. Preferi non aprazar. Moi ben, ten agora a palabra o portavoz do Grupo Parlamentario do BNG, don Bieito Logueira Domínguez. Gracias, señor presidente. Señoras diputadas, señores diputados, señor Barreiro, parabéns pola súa intervención, desde logo a benvida máis cordial desde o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Estamos convencidos de que as achegas, as aportacións que acaba de formular van ser importantes no proceso de elaboración do novo estatuto, por todo tamén o que representa vostede, a institución que hoxe temos aquí. Por certo, feliz cumpleanos. Efectivamente, feliz cumpleanos en termos colectivos, enténdese, este ano 2006, efectivamente, cúmprese o primeiro centenario de existencia da Real Academia Galega, constituída en 1906, non? Que tamén unha proba, pois, en fin, de que a reivindicación do idioma galego, dos dereitos lingüísticos dos galegos e galegas, non é un capricho de hoxe ou de onte, xa ten 100 anos de historia, o que é mesmo a súa forma institucionalizada en forma de Real Academia Galega. Compartimos, como non podía ser de outro xeito, esa reflexión, esa análise atinada sobre a nación, sobre a existencia, a constatación da existencia da nación galega, o feito de que Galiza sexa unha nación que, ademais, con independencia pois do carácter tamén nominal desa definición, que para nós tamén é relevante, vincúlase tamén ao noso suízo co exercicio dunha serie de dereitos vinculados a ese recoñecimento formal como nación. É evidente que no contexto do Estado español as nacións, pola súa existencia, pois conlevan unha serie de dereitos de carácter político relevantes aos que Galiza, desde logo, non pode renunciar, non? E para nós iso é absolutamente importante. Ben, nós pretendemos formularlle unha serie de preguntas, de cuestións vinculadas fundamentalmente ao aspecto lingüístico e dos dereitos lingüísticos. En esencia, o máis importante xa o trasladou, compartímolo tamén, ese dereito de uso, deber de coñecimento da lingua galega, en definitiva, o dereito obxectivo, para nós, desde logo, irrenunciável de facer do galego unha lingua normal, nun país normal, con dereitos lingüísticos, non? Fora disto, nós somos partidarios de que no texto do novo estatuto figuren unha serie de definicións, inclusive máis polo miúdo, do que significa a concreción práctica material desta primeira afección, non? En concreto, no que ten a ver, por exemplo, con diversos ámbitos que están sendo obxecto de polémica, de problemas e mesmo de conflitos, non? Por exemplo, o papel da administración pública no proceso de normalización da lingua galega, vinculado tamén aos dereitos e aos deberes. Sabe vostede que na administración pública galega, na autonómica, hai aproximadamente 80.000 persoas, traballadores e traballadoras da función pública galega, con todo o que iso significa mesmo a efectos de amparo dos dereitos lingüísticos da poboación, do conxunto da sociedade.
considera vostede que na administración pública se debe exercer precisamente ese dereito de uso, deber de coñecimento e, por tanto, que no desempeño das funcións a administración pública ten, digamos, o deber de utilización como lingua preferente con independencia do, por suposto, do recoñecimento a opción lingüística individual por parte de calquer cidadán ou cidadá que se dirixa á propia administración. Outra cuestión que lle queríamos formular estaría vinculado a toponimia, inda día de hoxe e 23 anos após da aprobación de existencia da Lei de Normalización Lingüística, inda andamos a voltas tanto con algúns concellos como a Administración Periférica do Estado en Galiza, etc., sobre as formas toponímicas, e vostede cree que sí debe figurar pois que os topónimos conten como única forma oficial a galega e correspondéndolle ao goberno galego a definición, a determinación dos nomes dos lugares do país. Outra cuestión importante para nós ten a ver coa existencia do galego que non invento de hoxe, efectivamente, en zonas fora dos actuais límites da Comunidade Autónoma de Galiza, por suposto, respeitando, pois, as atribucións competenciais que poidan ter outras comunidades autónomas, mais si, pensamos nos, a vinculación do goberno galego no sentido de impulsar, apoiar, chegar a acordos, etc., para salvaguardar estes dereitos lingüísticos destas comunidades, noutras comunidades autónomas do Estado, onde sí se fala en galego. Bueno, efectivamente, para nós é importante, e así o reflexamos incluso no noso texto, de que a fixación da variedade estándar da lingua galega, a normativización, por tanto, do idioma, sí lle debe corresponder á Real Academia Galega. Efectivamente, pode contar con o que se venía facendo, efectivamente, con consultas, colaboracións, o que sexa, mas sí debe ficar, ao noso suizo, moi claro e definido no propio articulado que debe ser a Real Academia Galega claramente quen lle corresponda fixar a variedade estándar, non a normativa do idioma galego. Outra cuestión que está vinculado ao ámbito lingüístico, inda que non estritamente lingüístico, máis ben cultural, inda que, xa digo, ten moita relación, é no referido ás competencias da Comunidade Autónoma en algunhas materias, non? Competencias que nós pensamos deben ter un carácter blindado, isto é, competencias claramente exclusivas da Comunidade Autónoma de Galicia en aspectos como os da política cultural, cinematografía, audiovisual, arquivos, etc. Isto é, en materias nas que a utilización do idioma galego cobra tamén unha especial importancia. Se vostede cree que o feito de que Galiza conte con maiores competencias e competencias exclusivas, pois pode contribuir tamén ao proceso de normalización da lingua galega. E, finalmente, xa remato no que ten a ver coa utilización do idioma galego no ámbito educativo, en concreto o non universitario, na escolarización tanto de rapaces e rapazas de 0 a 3 anos como no resto dos chanzos educativos, e debe figurar tamén, pensa vostede, ese carácter de plena oficialidade do galego neste ámbito, non? Por todo o que iso significa. Pois máis nada, señor presidente, reitero as grazas, os parabéns e a benvida, señor Barreiro, pola súa intervención e por todo o que aquí representa. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Lobeira Domínguez. Por parte do Grupo Parlamentario Socialista ten a palabra o seu diputado, don Abel Losada Álvarez. Sí, moitas gracias, señor presidente, señoras e señores diputados. Bueno, estou especialmente satisfeito de darlle a benvida no nome do Grupo Parlamentario Socialista ao profesor Barreiro. Vou chamar profesor Barreiro porque é o que eu vivín así e, polo tanto, pois manteño a denominación. Desde logo, a intervención, a pesar da brevedade, como casi sempre, pois resultou enormemente suxerente, sintética e clarificadora. Dende o Grupo Socialista, pois, celebramos que nas nosas bases para a reforma do Estatuto de Autonomía de Galicia aparezan boa parte das cuestións que vostede plantexou, concretamente no tema da lingua, que é ao final o tema que
bueno, pois que a Real Academia como institución, digamos, depositaria, pois é a voz máis autorizada. Nos decimos que a lingua propia de Galicia é o galego e todos os galegos teñen o deber de coñecela e o dereito de usala, e, por lo tanto, bueno, aí queda explicitado pois o que sería unha posición. Desde logo, entendemos tamén que isto é manifestamente irrenunciable no ámbito público, quero decir que logo, desde logo, no ámbito das administracións públicas esta é unha cuestión irrenunciable. Un tema que desde logo plantexou con moita precisión, retrocedendo ata o século XVIII, o cual a todos nos gusta, é o tema do concepto de nación e, efectivamente, a necesidade de diferenciar significante e significado, por decirlo de alguna maneira, non? Efectivamente, bueno, pois as palabras reflexan maneiras de estar no mundo ou de sentirse no mundo, máis que cuestións estrictamente xurídicas pechadas, e, polo tanto, pois nesa cuestión tamén coincidimos co seu enfoque. En realidade, dúas cuestións, tres cuestións, bueno, pois de tipo menor. A primeira é como considera vostede que se complementarían no caso de que realmente pois a Real Academia aparecera como tal no texto do Estatuto de Autonomía, o cual nos parece, bueno, pois un tema moi interesante a estudiar a hora de velo, co propio Consello da Cultura Galega, donde, indudablemente, en algunhas cuestións, evidentemente o Consello da Cultura Galega ten unha, digamos, un horizonte máis amplo, pero pode haber interseccións, non digo competencia, pero sí interseccións, non? Logo, outra cuestión tamén que nos resultaría de interés a súa opinión é sobre o tema as relacións con Portugal. É dicir, relacións que, no caso do norte de Portugal, son moi estreitas en moitos ámbitos, no ámbito económico, no ámbito laboral, etc. Cal é a visión desde a Real Academia das relacións a nivel, pois, basicamente lingüístico, cultural, basicamente lingüístico, non? E logo tamén, bueno, pois unha valoración, por último, neste caso, ademais, como historiador altamente cualificado, inda que sexa da historia máis recente, pois unha valoración destos 25 anos de vida estatutaria, non? É dicir, realmente este estatuto, eu creo que hai unha pois coincidencia xeral na sociedade galega, nos seus representantes políticos, en fin, no país, de que é necesario pois un proceso de reforma para adecuar este estatuto pois a un contexto español e internacional novo. Pero nos gustaría saber, bueno, pois a valoración destos 25 anos, basicamente no ámbito lingüístico, pero, por suposto, abertos a todo aquilo que quera manifestar, tendo en conta a capacidade, nada máis. Muchas gracias, señor Losada Álvarez. Por parte do Grupo Parlamentario Popular, ten a palabra o seu diputado Manuel Ruiz Rivas. Gracias, señor presidente. Tentarei ser tan breve e tan sintético como foi o profesor Barreiro. Pero, antes de nada, tamén quixera darlle as felicitacións pola claridade da súa exposición e mostrar aquí, como ben sabe que mostrámolo no Concello que lle veu nacer, pois o orgullo que sentimos de compartir esa vecindade con vostede polo seu prestixio, pola súa autoridade moral e polo traballo que ven facendo durante todos estes anos, e que, ademais, coincidimos en esa celebración dos 100 anos, para o cual tamén lle dou os parabéns por ese cumplimento da súa institución. Dito eso, eu creo que en estes anos de democracia, ou por chamalo así, cambiou a situación o estatus do galego e, sin embargo, temos que ver con sorpresa de que tamén cambiou de forma que nós diríamos non satisfactoria o seu uso na rúa. O outro día aquí algún comparecente mostraba precisamente esa estraneza. El decía algo así como cando aprendíamos o galego na rúa e no colexo non lo daban en castelán, todo o mundo falaba galego, e agora que parece que é ao revés, parece que se vai perdendo, e sobre todo nun ámbito que é un ámbito de idade que é o da xuventude. Iso, lóxicamente, nos ten que preocupar a todos e nos ten que preocupar porque, sabendo as causas, podemos saber as medidas máis apropiadas para que iso non sea así, porque nós vemos como se mellorou o uso do galego en todo o que son as administracións públicas e, sin embargo, vemos que se está perdendo no que é acotío pois como a lingua vehicular da cidadanía galega, non? Entonces, si vostede
tuvera cando menos, non lle vou decir a súa receta, de alguna forma o dixo, pero quizá indo ás causas podemos saber as medidas. Nós e o noso grupo coincide na que a Real Academia Galega pasa a ser un órgano ou institución estatutaria. Creo que pola súa labor, por a importancia en defensa da cultura do noso país, así o merece. A mí me gustaría simplemente facerlle dúas preguntas. Unha, xa que o nacimento da súa institución está tan vencellado a Galicia exterior, cal é o papel precisamente que debe xogar o noso estatuto para a nosa lingua e para, digamos, que os mesmos dereitos e deberes que podan ter os galegos de aquí, pois puderan ter os galegos do exterior, non? Porque eu vexo que incluso, non sei se por algún tipo de erro da propia administración, pois cando o galego do exterior ven para Galicia, pois olvidou o seu propio idioma. Ou non é que o olvidara, pero xa non é a súa lingua, non? Entonces, de que forma, evidentemente, non vamos a poder lograr que en Argentina pois a súa lingua, así, en familia ou un outro, sea o galego, pero de que forma podemos axudar precisamente a que eses dereitos lingüísticos culturales deses galegos no exterior sean os mesmos que temos os galegos do interior. É unha pregunta que evidentemente, se non quer respostar, pois está no seu dereito. Eu outro día decía que os políticos non estamos para crear problemas, e quizás se empezáramos polo artigo 2 do Estatuto evitaríamos cantidade de problemas, pero evidentemente temos que empezar comenzar polo artigo 1. Vostede deixou claro, digamos, o que é ou o que foi o devenir do termo nazón e do término nacionalidade. Evidentemente eu lle pregunto como político e por tanto volvolle a repetir que está no seu dereito respostarme ou non, pero vostede sabe que a parte dos conceptos ou dos termos que un pode ser máis apropiado, detrás hai unhas consecuencias xurídicas ou de dereitos. Eu simplemente, a miña pregunta é, o termo nazón e o término nacionalidade ten algún tipo de consecuencia, ao seu entender, xurídica ou de dereitos para os cidadáns de eses territorios que sean diferentes? Esa é a miña pregunta, e polo demais darlle as felicitacións unha vez máis pola súa comparecencia. Moitas gracias. Moi amable. Moitas gracias, señor Rivas. Perdón. Ten vostede efectivamente a palabra, señor Barreiro. Perdona, pues non estou habituado a este tipo de circunstancias. Estou habituado a dar a palabra eu, entonces automáticamente pensei que era o presidente. Bueno, moi agradecido por lo que me acaban de decir os tres representantes dos tres partidos. Xa os coñecía a todos, sei co que sinten, sei o que pensan, sei que todos, absolutamente todos, sentimos a cultura galega e o idioma galego, absolutamente todos. Outra cousa é a formulación, que pode ser dunha maneira ou pode ser de outra. Pero eu non lle otorgo a ninguna persoa, nin a ningún grupo político, por monopolio ningún, no amor a Galicia, nin na defensa dos nosos dereitos. Acertaremos ou non na formulación. A maior parte de, ou casi todas as preguntas refírense evidentemente ao tema da lingua, que é o máis importante. Tanto o representante do Partido Socialista como o representante do Bloque se aparten do suposto de que a administración pública, e xa contesto a eso, ten que aplicarse de inmediato a normativa, eso está claro. Eu acabo de ler nos xornais que unha persoa que acude a determinadas oficinas, non sei en este caso se son absolutamente públicas ou non foron tratadas justamente con ese dereito que ten todo cidadán galego a ser tratado con respecto ao idioma. O tema da toponimia é un tema fundamental, pero hai, señores, un tema previo. Hai un tema ainda previo. Os cataláns teñen recollida toda a súa toponimia. Os vascos teñen recollida toda a súa toponimia. Ben é certo que a toponimia vasca son 100.000 palabras. A nosa pasa de 3 millóns, o cual significa
a riqueza enorme da creatividade que tivo o noso povo a darlle a cada cousa o seu nome. Pero, inda que son temas distintos, eu fago unha chamada aquí, urxente necesidade de recuperar, de repertoriar a nosa toponimia. Repertoriala, para que quede. Non vamos a facer que os campesiños teñan todavía que volver ao campo para que a manteñan. Eso é unha batalla xa perdida e, ademais, o progreso reclama. Pero, por lo menos, repertoriar e conservar esa inmensa riqueza que ten Galicia e que se está perdendo a chorros, porque o efecto de desagrarización, a marcha do campesiñado ás cidades e ás vilas, fai que se este perdendo día a día esas connotacións toponímicas. De maneira que o segundo está moi ben, pero iso tamén é fundamental. E iso habrá que recomendarlle ao goberno galego que tome dunha vez por todas unha decisión, porque todas as decisións que se foron tomando son fragmentarias e parciais, que encargue unha e que responsabilice unha institución para que, co presuposto necesario, en cuestión de un par de anos, todo este repertoriado. E isto se pode facer. Por suposto que, en canto á utilización da toponimia, eu parto do suposto clarísimo de que ten que ser toda a toponimia histórica de Galicia, a real que ten, etc. O tema do galego fora, nas comunidades, Extremadura, Bierzo, Asturias, é un tema moi sensible. E eu o percibo, porque estou recibindo cartas casi insultantes da Academia Asturiana, de que estamos entorpecendo a súa laboura, de que estamos introducíndonos no territorio administrativo que non é galego. Por iso digo que é sensible, non solamente a nivel político, sino a nivel incluso de relacións institucionais. De todas formas, o dereito que asiste a esa comunidade a seguir mantendo o galego e as súas señais de identidade folclóricas ou do que seña, é un dereito humano. E sendo un dereito humano, penso eu que a través de acordos, non a través de ningún concepto imperialista do que debe ser a cultura, a través de acordos, penso que a Xunta de Galicia debería establecer contactos para que, sin mengua do dereito que corresponde á autonomía propia, isto económicamente e socialmente se axude, porque é un dereito desa comunidade. Isto é a miña postura. Simbólicamente, a Real Academia Galega trouxo aquí a Coruña a todos, ali a Coruña a todos, os representantes, e lle fixemos un acto donde simbolizábamos o agradecemento que ten Galicia por unha xente que, o mellor dentro do século XII, o XIV, ven mantendo a súa fidelidade a un idioma. Eso, señores, é incluso emocionante. E nós fixemos un acto en donde lle fixemos a todos os directores destos correspondentes e foi un día de festa, pero un día tamén de agradecemento. Vamos a ver. O tema de Portugal, porque entra un pouco con isto. Eu non sei se é unha trampa lexítima que me fai o profesor Rosada, pero non. Vamos a marcar as cousas moi claramente. Relacións con Portugal todas, e de feito se manteñen, non solamente intercambios de libros, non tantas como tiña a Real Academia Galega en tempo de Murguía, en tempos posteriores, en onde se establecía unhas relacións con Portugal habituais. Hoxe, non. O membro da Academia distinguido, Ferrín, Méndez Ferrín, di que non nos queren. Porque resulta que en moitos congresos, reunións que teñen os escritores, non hai, por parte de Portugal, desos que asisten, unha actitud moi propicia. E en calqueira caso, as normas que deu a Real Academia Galega non son normas que se aproximen ao lusismo. Isto que quede moi claro. O noso patrimonio literario e lingüístico é un patrimonio noso, non é un patrimonio dos outros. Absoluto respeto para a filoloxía, para a lingua portuguesa, pero nós estamos no noso. Isto que quede claro que así seguirá sendo.
precisamente porque son os últimos 25 anos, non teño perspectiva para facer todavía unha opinión sobre estes últimos 25 anos. De todas maneiras, en estes 25 anos denos saltos cualitativos. A conciencia que ten o pobo galego de que forma parte de unha comunidade histórica, o poder que significou non ter que acudir a Madrid para facer todas as cousas, sentímonos máis nós. Estes son aspectos que non é necesario ser un investigador para coñeceras, están aí. Que se puderan facer as cousas de outra forma ou tal, ben, é posible, pero non vamos a facer agora unha especie de fiscalización do pasado, senón o que temos diante. Non solamente compartimos 100 anos de historia, Ribeira e a Academia Galega, sino que a Real Academia Galega, que ten a fortuna de contar con varios membros de Ribeira, o profesor Axeitos, o profesor tal, iremos a facer un acto académico a Ribeira neste ano. Se o permitiu o alcalde Torres, bo amigo, e así estaremos precisamente para que a Academia tamén honre, non por ser a miña cidade, sino porque é unha cidade galega que cumple 100 anos. Tocou o representante do Partido Popular un tema delicado, pero que non se pode tampouco eliminar. Eu vou dicir por a corta, vostede foi moito máis político que eu, como lle corresponde. É certo que determinadas formas de ensinar o galego están producindo rexeitamento. Isto por un principio elemental propio de xuventude. E isto hai que recoñecelo. Entón, isto non quere decir simplemente de que os que ensinan galego nos colexios, nas escolas, etc., teñen que facelo defendendo un idioma, defendendo unha tradición cultural, non poden facelo envoltos nunha bandeira política, porque entón o rexeitamento é evidente. E isto é así, estáse connotando así. Entón, cuidadiño, atención, que o máis importante non é conseguir 4 adeptos máis. O máis importante é transmitir o valor da nosa lingua aos rapaces. E facelo da forma máis seria, pero ao mesmo tempo necesario de facelo, que non produza ese tipo de rechazos que realmente son graves. Son graves. Bueno, este é o teu. Xa remato. Moitas gracias porque casi todos entenden que debe estar a Real Academia Galega no órgano estatutario, é lóxico, pero precisamente porque está o Consello sería injusto que non estivera a Academia. É dicir, que máis que buscar elementos que nos diferencien, o que temos que facer é legitimar unha injustiza. Non legitimar a injustiza. Esta é a cuestión. Por outra parte, sabemos perfectamente que o Consello da Cultura Galega pois que está facendo un papel magnífico, que ten unha capacidade económica e por conseguinte social que lle permite entrar en campos onde non pode entrar a Academia, non ten a responsabilidade da lingua e cousas por... Eu penso que non son compatibles ni moito delos estas dúas institucións. Bueno, señores, eu penso que non tiña máis que dicir. Hai unha pregunta moi importante. Eu parto do suposto que o concepto de nación que atribuyo ao meu povo si ten connotacións de tipo político. Evidentemente que as ten. Pois para mí non é igual unha sociedade que non ten esta conciencia de ser unha comunidade propia, que non ten un idioma propio, e por conseguinte as connotacións políticas son de un nivel máis baixo que aquelas que implica unha comunidade histórica que ten idioma propio, que ten lengua propia, que ten historia propia, e por conseguinte eso xenera dereitos por parte dos que falan o idioma galego, etc. Claro que ten connotacións políticas, pero ustedes xa o saben. Non fai falta que me pregunten a mí. Moitas gracias a todos. Moitas gracias a vostede, señor Barreiro Fernández, moitísimas gracias por as súas interesantes
e libres reflexións que precisamente por ser libres son interesantes e que sin duda contribuirán a facer un mellor estatuto como instrumento para o noso povo. Moitas gracias, señorías. Suspendemos un minuto a sesión para despedir ao señor Barreiro e recibir a Asociación Sociopedagóxica Galega. Señorías, reanudamos a sesión coa comparecencia da Asociación Sociopedagóxica Galega, que está representada polo señor don Xoán Costa Casas, a quen lle dou a palabra, como ele xa sabe, por un tempo máximo de 30 minutos. Señor Costa, cando vostede desexe. Señor Presidente, señoras deputadas, señores deputados, bons días. Permítanme, en primeiro lugar, agradecer a invitación para que poida comparecer ante esta comisión e expoñer a opinión da Asociación Sociopedagóxica Galega a respecto de algúns aspectos da modificación do Estatuto de Galiza. E permítanme tamén agradecer a súa presenza. Galiza é unha nación de Europa, similar a moitas outras en extensión, en poboación e nivel de benestar. Como tal nación de Europa, ou de calquera outra parte do mundo, temos dereito a planificar o noso propio futuro. Por iso, precisamos un estatuto de autonomía
que, entre outras cousas, recoñeza a nosa existencia como nación, que contemple o galego como lingua propia e oficial de Galiza, con dereito a usalo e obriga de coñecelo para todos os cidadáns e cidadás, que estableza con clareza os dereitos e deberes da cidadanía e que potencie a participación desta nos asuntos públicos, que contemple competencias exclusivas en materia educativa, cultural e deportiva, que garanta uns servizos públicos universais, especialmente no ensino e na sanidade, que asegure a mellora da protección social e fomente as condicións laborais dignas, que introduza unha organización máis racional do noso territorio, superando unha división en provincias que hoxe carece de sentido, que regule un sistema de financiamento que supere a falsa idea da Galicia subvencionada e que asegure os recursos axeitados para conseguir un nivel de desenvolvemento económico e social que posibilite unha sociedade con maior benestar e máis igualitaria, que promocione a cultura propia e a cooperación privilexiada cos países de lingua portuguesa. Estes son algúns aspectos que o novo estatuto, ao noso entender, debería recoller. Mas centrarei a miña intervención en desenvolver brevemente 4 deses aspectos que agora lles adianto e que na SPG consideramos de grande importancia para seren recollidos no novo estatuto e desenvolvidos adecuadamente. Son estes aspectos: primeiro, a consideración de Galiza como nación; segundo, a necesidade de dotarnos de competencias exclusivas en materia educativa; terceiro, a consideración dun novo estatus xurídico para o galego que lle permita sair da situación preocupante en que hoxe se acha; e cuarto, a introdución dun dereito de tipo social que a nós nos parece ser a base do dereito ao acceso á cultura. Refírome, e logo explicarei por qué, ao dereito á lectura como un dereito fundamental dos cidadáns que debe figurar no estatuto con independencia de que logo se desenvolva na lei do libro e da lectura. Galiza, nación. Na SPG estamos convencidos de que Galiza é unha nación. Partimos dese convencemento porque antes de nós, millares de galegos e galegas demostraron coa súa práctica e desde todos os puntos de vista esa realidade que nós hoxe tamén afirmamos. Por iso, non nos é preciso demostrar, nin xustificar, nin tampouco o queremos facer a cada paso esta realidade. Como tal nación da Europa do século XXI, non podemos permanecer indiferentes perante a posibilidade de, nas reformas estatutarias e constitucionais que están en marcha, reclamarmos o dereito a planificar o noso propio futuro. O que queremos libre e democráticamente ser, sen colidir con ninguén, mas tamén sen que ninguén entorpeza o noso camiño. Reclamamos o dereito a dotármonos de estruturas políticas propias acordes coa nosa condición nacional, porque diso, repito, dependerá o noso futuro. E o novo Estatuto de Galiza debe recoñecer xurídicamente a nosa existencia como nación que ten dereito a decidir sobre como quere que sexa o futuro, e os galegos e galegas de hoxe en día non podemos facer deixación desa responsabilidade, a non ser que queiramos, parafraseando a Carballo Calero, un dos redactores do anterior estatuto, a non ser que queiramos que toda a historia do galeguismo sexa a historia dunha tremenda frustración. En segundo lugar, quería referirme ao sistema educativo. A Asociación Sociopedagóxica Galega naceu xa para 30 anos baixo o lema na procura dun ensino galego. Queríamos con iso manifestar o noso compromiso co sistema educativo en Galiza e indicar que debería ser galego na expresión e galego nos contidos. Ao citar o lema da nosa fundación, pretendía dicir que estábamos con iso ponto en riba da mesa unha idea que hoxe consideramos fundamental: a necesidade de que Galiza conte cun sistema educativo propio. Porque estamos convencidos de que para que Galiza alcance o pleno desenvolvimento precisa un sistema educativo propio. Na realidade, con aquela frase fundacional, non facíamos máis que entroncar coas ideas pedagóxicas de homes e mulleres da xeración nosa e de todo o galeguismo histórico, interesados por organizar o sistema escolar galego desde o coñecemento do propio país e ao seu servizo. Nos derradeiros 20 anos sucedéronse varias reformas educativas no Estado, e se ben se deron algúns pasos no primeiro caso, no sentido de utilizar a lingua galega de maneira esporádica como vehículo de docencia, e aberto camiños no segundo, por canto se nos permite que o 45% dos currículos poidan referirse á nosa realidade ou ser fixados pola Xunta de Galicia, ningunha reforma satisfixo aínda o noso desexo fundacional. E máis, todas as reformas que se fixeron, especialmente a da LOCE, recentralizaron competencias que xa estaban transferidas. A SPG considera a educación como un servizo público básico cuxa prestación debe ter carácter universal, cunha planificación e ordenación educativa a nivel galego,
Por iso, pensamos, o Parlamento de Galiza haberá de elaborar unha lei de ordenación do sistema educativo galego que posibilite adecuar o ensino ás demandas e ás necesidades desta sociedade e deste país. As leis educativas postas en marcha por os gobernos do Estado, nomeadamente a Lei Orgánica de Calidade do Ensino, a LOCE, significaron un retroceso moi importante no camiño de conseguir un ensino de calidade para a totalidade da poboación. A LOCE apostou por institucionalizar e consolidar a segregación do alumnado en base aos resultados académicos sen arbitrar ningún tipo de medidas tendentes a compensar dificultades asociadas a factores de orixe social e a usurpar competencias que xa tiñamos. Sabemos que unha sociedade democrática non pode, nin debe, permitir que se estigmatice ou se marxine a unha parte moi importante dos mozos e mozas e que a obriga da Administración é ofertar unha educación pública que teña como principios a calidade e a equidade. Por iso, na SPG non confiamos no papel do Estado para solucionar os nosos problemas educativos. Necesitamos crear un novo modelo que posibilite que poidamos artellar un sistema educativo axeitado á nosa realidade. No contexto actual, como dixen, a planificación educativa corresponde ao Estado, que así mesmo se reserva a definición da metade dos currículos. O Goberno galego non ten competencias exclusivas para organizar o sistema educativo. Por iso, xa que vivimos un período en que se fala da reforma do Estado, parécenos oportuno que a planificación, a xestión e o desenvolvemento do sistema educativo galego se realice a través dunha lei que permita que Galiza teña competencias exclusivas en materia educativa. E que mellor lei que o propio Estatuto pode recoller esta aspiración? Este, pois, a segunda das ideas que nos gustaría ver recollidas no novo Estatuto. E saben por qué? Porque un sistema educativo galego, un sistema que nos permita facer unha planificación educativa acorde coas realidades e necesidades culturais, técnicas e profesionais de Galiza, non permitiría certas picarescas como as que se teñen dado nos derradeiros anos, por exemplo, engordando os currículos en algúns casos até un 1200%, cousa que inviabiliza na práctica a posibilidade de poder dar o 45% que fixaba a Xunta de Galiza. Por suposto, esa planificación corresponderá ao Parlamento, mas haberá de asentarse necesariamente en principios demandados e asumidos pola inmensa maioría da poboación e que foron a súa vez o motor das inquedanzas sociais nos derradeiros anos. Haberá de ser público, laico, democrático, de calidade e galego. A pesar de que hoxe en día o sistema educativo non é o único medio de formación, todos coincidimos en que o seu papel é fundamental como elemento superador das desigualdades sociais. Neste sentido, desde a SPG vimos demandando a necesidade de organizarmos o noso sistema educativo desde o coñecimento do propio país, algo que toda a pedagogía, non só moderna, senón aquela que ven desde o século XVIII, desde Sarmiento, desde Pintos no XIX, desde Murguía, de Vilar Ponte, e que considera fundamental partir do propio para alcanzar o universal. Estamos convencidos de que para que Galiza alcance o pleno desenvolvimento necesita un sistema educativo propio. Mas por qué? Por que é necesario un sistema educativo propio? Poderíamos seguramente asumir o que escribiron Risco ou Vilar Ponte, concretamente refirma un plan pedagóxico para a galización das escolas, publicado na revista Nós en 1921, e onde, entre outras cousas, se di, por exemplo, que o primeiro é coñecer ben cada un o seu país. Isto non admite discusión, isto é o dogmático na pedagogía moderna, entre outras cousas. Mas non imos acudir á historia, porque hai outros argumentos. En primeiro lugar, porque o máis evidente é que os modelos seguidos até agora demostraron non servir para solucionar os nosos problemas. Temos o profesorado peor pagado do Estado, polo menos até agora. Nos informes PISA, aínda que os datos referidos a Galiza son poucos, non estamos ben situados. E o abandono ao que logo me referirei é terrible, o abandono escolar. En segundo lugar, porque é un dereito dunha sociedade soberana planificar o modelo educativo que se ha de utilizar para formar aos seus cidadáns. E, en terceiro lugar, porque nos permitiría planificar o sistema en función das nosas necesidades desde unha perspectiva nacional e sen esquecer a dimensión internacional. En calquera caso, no novo Estatuto deberá quedar definido que o ensino ten que ser unha prioridade de actuación dos gobernos, porque Galiza non se pode permitir os índices de abandono escolar que se dan. Debemos ter presente, e o novo Estatuto non o debe esquecer, que asuntos como o que me estou a referir, o abandono temperán, son auténticas lacras sociais que todos os países desenvolvidos están arbitrando medidas contra el e que a situación en Galiza non é moi satisfactoria. Se nos comparamos con outras comunidades, o abandono educativo aos 17 anos en Galiza ten uns resultados moito máis negativos que
no País Vasco, ou en Asturias, ou en Castela, ou en Madrid, ou en Navarra, ou en Aragón. E non esquezamos que este nivel de abandono escolar aos 18 anos no Estado español é do 30% fronte a países que teñen menos do 10%, como Suecia, ou 11% como Finlandia, ou 15% como Bélxica, ou 17% como Alemania. Por lo tanto, é para nós unha prioridade que no novo estatuto se recollan esas competencias exclusivas en materia educativa por parte do Goberno galego, porque os datos nos demostran que co sistema habilitado até agora non nos serve. En terceiro lugar, falaba do idioma. A historia do idioma galego é a historia mesma de Galiza, porque o idioma é e seguramente o máis visible dos elementos caracterizadores e fundamentais da nación. Pero, ademais, creemos que a preocupación pola situación ou polo estatus do idioma no novo estatuto será un dos indicadores da vontade de autogoberno. Porque, despois de 20 anos de marco autonómico, a situación do idioma é moi preocupante, con retrocesos cuantitativos en número de falantes, en presenza pública, etc. Temos, pois, a oportunidade de pôr en marcha propostas e solucións que vayan alén do impasse actual. Hoxe, en materia lingüística, é xa un lugar común pedir maior compromiso social coa lingua, mas ese compromiso ten que estar plasmado nun texto que comprometa a sociedade e que obrigue á administración. Se non for así, pouco teremos avanzado. Precisamos un estatuto de autonomía que, entre outras cousas, en materia lingüística parta dos seguintes criterios. A lingua originaria e propia de Galiza é o galego. Esta declaración non pode ser só simbólica. Toda a administración deberá comprometerse no impulso social do idioma para que este avance en usos. Na actualidade, a consideración do castelán como lingua oficial conleva o dereito de usalo e o deber de coñecelo. Os poderes públicos de Galiza non poden consentir un menor estatus legal para o galego, a non ser que queiramos que este sexa estranxeiro na súa propia patria. Os cidadáns e as cidadás de Galiza deben ter a obriga de coñecer e o dereito de usar o idioma galego. E en consonancia con isto, desde a SPG consideramos que todos os traballadores ao servizo da administración, sexa cal sexa o seu estatus laboral, deben ter a obriga de usar o galego como lingua primeira no desempeño do seu traballo, por ser esta a única maneira de garantir os dereitos lingüísticos de galegos e galegas en todos os ámbitos da vida pública. O ensino é, sen dúbida, un lugar privilexiado para o coñecemento da lingua e da cultura galega, coa competencia e a restauración de vidas, para a restauración xeracional, para a socialización dunha visión positiva do idioma e para a súa asunción como un elemento vehicular de todo o coñecemento científico e humanístico. Haberase de contemplar, pois, o ensino desde a dobre vertente de alumnado e de profesorado. Para o profesorado, debe ser incuestionable a obrigatoriedade do uso da lingua galega dentro da súa función docente, segundo a planificación que legalmente se estableza. Para o alumnado, haberá de primar a perspectiva do dereito ao uso do galego para a súa formación. Naturalmente, os nosos alumnos e as alumnas non terán o galego como un referente válido se non criamos espellos públicos e de prestixio e de normalidade en que se ollaren. Por iso, ademais do xa dito, o novo estatuto deberá contemplar a oficialidade real do idioma en todas as empresas públicas e privadas que ofrezan servizos aos cidadáns de Galiza, atendendo aos cidadáns e ás cidadás en galego e respetando o dereito dos traballadores a usar tamén o galego. Así mesmo, o novo estatuto haberá de contemplar que o galego non é un idioma illado, senón que forma parte e está conectado cun sistema máis amplo, cousa que debe ser tida en conta á hora da súa difusión, estandarización e proxección cultural. Non habemos de esquecer que é, ademais, unha lingua falada noutras 3 comunidades autónomas, ademais de Galiza, en Asturias, en León e en Extremadura, e que é un idioma falado en 2 estados da Unión Europea, o Estado español e o Estado portugués. E a SPG, como entidade que traballa no mundo do ensino, é consciente de que hoxe en día o sistema educativo non é o medio de formación exclusivo e de que existen outro tipo de intervencións que complementan o sistema educativo. Por outra parte, nun contexto en que o que se fomenta e o que se exixe e o que exixe o mercado laboral é a formación para toda a vida, é necesario pôr en marcha medidas que permitan o acceso á cultura sen discriminacións. Mais non basta con facer declaracións de intencións, porque as posibilidades de acceso á cultura non son iguais para todos os cidadáns. O medio onde se habita condiciona, e moito, esas posibilidades, pois as infraestructuras culturais soen concentrarse nos medios máis rurais nos medios máis urbanos en detrimento dos medios máis rurais. Isto é dobremente perxudicial nunha sociedade como a galega, sometida a un conflito lingüístico secular e unha falta de normalidade cultural importante
e onde o factor do asentamento poboacional condiciona as posibilidades de acceso á lectura, tanto á tradicional lectura de libros canto á lectura electrónica. E digo acceso á lectura, e entro no derradeiro dos aspectos que citei ao principio, porque desde sempre unha das prioridades do sistema educativo foi incrementar a porcentaxe de poboación alfabetizada, realizando para iso fortes inversións, e, na actualidade, os indicadores de rendemento escolar teñen un dos piares de análise na capacidade lectora do alumnado. Mais ao contrastar as cifras de poboación alfabetizada coa de libros lidos por habitante, vemos que existe unha disfunción importante, porque quen sabe ler non o fai, ou polo menos non o fai nas porcentaxes consideradas desexables. Talvez a razón estexa en que se parte dunha concepción errónea do que significa saber ler, porque non chega con ensinar a ler, é preciso consolidar os hábitos lectores a nivel escolar, mas resulta imprescindible crear as condicións sociais para que a lectura sexa ao mesmo tempo fonte de formación e de prazer. Normalmente non se ten en conta o feito de que un lector comeza a formarse como tal aínda antes de aprender, no entorno en que se desenvolven os primeiros anos da infancia, e que a lectura é unha aprendizaxe social, e que naqueles fogares onde non se lé, ou onde a lectura é unha actividade marxinal, unha actividade pouco aprezada e que non é sentida como realmente necesaria, dificilmente se poden producir lectores. Resulta erróneo pensar que o proceso de aprendizado da lectura remata coa finalización do proceso alfabetizador, sin contemplar que o proceso lector é un proceso evolutivo que non se aprende dunha vez para sempre. Hoxe en día hai persoas que se preguntan para que ler ou para que escribir se nos podemos comunicar por teléfono ou ver a televisión, se as produtoras de cinema nos ofrecen versións de calquera obra literaria, se podemos escoitar un poemario mesmo na voz do seu autor ou da súa autora mentres paseamos. Na mesma lógica, hai persoas que prevén o fin da escritura e dos libros, tal como hoxe os coñecemos, para seren substituídos por novas formas de comunicación nas que predominaría a imaxe e a lingua oral. Pois ben, sendo probable que nun futuro próximo o obxecto libro sexa diferente do que hoxe coñecemos, ninguén discute que a lectura seguirá tendo unha importancia fundamental no proceso de desenvolvemento e maduración persoal, que será un vehículo para o aprendizado, para o desenvolvemento da intelixencia, para a adquisición da cultura e para a educación da vontade. Por iso, na SPG, pensamos que é hora de considerar a lectura como un dereito social, que forma parte do Estatuto de Cidadán dunha sociedade democrática, porque abre as portas para o acceso á cultura en xeral, porque nos permitirá gozar do patrimonio material e inmaterial e nos fará conscientes da necesidade da súa conservación. Remato destacando unha idea que me parece importante. Se o dereito a unha educación de calidade e incuestionable, saber ler, poderse servir do escrito de maneira productiva, é igualmente un dereito inalienable da persoa. E na Galiza, ese dereito pasa por poder exercitalo en galego. Finalizo. A consideración de Galiza como nación, a necesidade de dotarse de competencias exclusivas en materia educativa, a consideración dun novo estatus xurídico para o galego que lle permita sair da situación preocupante en que hoxe se acha, e a introdución dun dereito de tipo social, como é o dereito á lectura, contemplado desde un punto de vista social, porque así é, e que abarque os tres piares en que se sustenta o proceso, que é o individual, o escolar e o familiar. É un dereito que debe estar recollido no novo estatuto. Non sei se na práctica está recollido por escrito en algún texto xurídico do mundo. O que sí sabemos é que a práctica da lectura en países como Islandia, ou en Canadá, ou en Finlandia, pois ten a súa importancia e esa importancia dos procesos lectores se visibiliza directamente nos indicadores de benestar e de progreso. Por iso, pensamos que a consideración dese novo dereito social da lectura como aquilo que nos abre as portas do progreso e as portas da cultura debería necesariamente figurar xunto cos tres anteriores pois no novo Estatuto de Galiza. Moitas grazas. Gracias a vostedes, señor Costa Casas. Agora teñen a palabra os portavoces dos grupos parlamentarios, comenzando por o señor don Xosé Ramón Paz Antón, en nome do Grupo Parlamentar do BNG. Moitas grazas, señor presidente. Damos a benvida ao señor Xoán Costa Casas e á Asociación Sociopedagóxica Galega, unha asociación que, como ben vostede dixo, conta xa con 30 anos de existencia
e representa a máis de 1000 asociados e asociadas relacionados cos ensinos primario, secundario e universitario, preocupados e ocupados na renovación pedagóxica a través da formación docente, da publicación de materiais didácticos, da elaboración de estudios sociais, da implicación no proceso de normalización lingüística, na promoción da cultura galega, etc. A valoración do discurso que vostede acaba de realizar para o Bloque Nacionalista Galego é de total concordancia, xa yo anuncio neste sentido. Citou vostede a organización territorial do noso país, que debe ser superada, falou vostede do financiamento actual e que debemos desterrar a idea dun país subvencionado, e falou tamén da promoción da cultura propia e da proxección da nosa cultura cara a áreas afíns, nomeadamente, entendín eu, de países lusófonos. E logo baseou vostede o seu discurso en 4 peares concretos. Galiza é unha nación de Europa, dixo vostede. Debemos reflectir no Estatuto que Galiza debe ter competencias exclusivas en educación. Falou do galego e deixou claro que debemos dotar ao noso idioma dun novo estatus, quere decir que debemos introducir a obriga de coñecer o noso idioma, ademais de manter o dereito a usalo. E fixo vostede, penso que unha aportación moi interesante sobre o dereito, incluir un dereito fundamental, un dereito social, que sería o dereito á lectura. Bueno, pois concordar basicamente, como dixen xa, co contido do seu discurso. Evidentemente, nós creemos que Galiza é unha nación e que así debe estar contemplada a súa denominación no Estatuto. Con respecto a temas de lingua e ensino, poderíamos, digamos, profundizar, se a vostede lle parece interesante, algo máis. Poderíamos pensar se o idioma galego debe figurar no novo Estatuto como a lingua oficial no ensino a todos os niveis educativos e, por tanto, se o alumnado debe ter dereito a recibir un ensino en lingua galega, nomeadamente no primeiro ensino, se o persoal docente debería facer uso da lingua galega no exercicio das súas funcións educativas, se a lingua galega debe ser materia de ensino obrigatorio en todos os centros educativos, e se as administracións educativas deben promover o uso progresivo do galego como lingua vehicular en todos os niveis educativos. Entendo que da súa propia exposición é evidente que vostede contestaría que sí, pero se quere profundizar algo máis nestes temas, pois yo agradecería. Eu supoño que a asociación que vostede representa está formada en gran parte por funcionarios e funcionarias do ensino público galego e neste sentido tamén poderíamos repasar de novo que opinión lle merece a posibilidade de que o Estatuto recolla que todos os funcionarios e traballadores do ensino dependentes dos poderes públicos de Galiza teñan a obriga de usar o idioma no desempeño das súas funcións. Temos observado, por outro lado, que cando falamos da normalización lingüística ou de garantir os dereitos plenos do idioma galego no texto do Estatuto, de cando en vez xurden por parte de algúns grupos ou de algún grupo, xurden os sinais de alerta que anuncian do presunto perigo que supón a normalización do galego para a aprendizaxe doutras linguas, como dicindo, se nos centramos moito no galego, pois periga a posibilidade de aprendizaxe doutras linguas. E neste sentido, e dentro dunha perspectiva estrictamente pedagóxica, a pregunta sería que opinión lle merece este tipo de alertas, se teñen algún baseamento científico ou é unha mera ou son unha mera superstición ideolóxica. Falou tamén vostede da necesidade, da importancia das competencias exclusivas.
e, nomeadamente, da competencia exclusiva en materia de educación. Xa para rematar, nos creemos, penso que non sei se apuntei ben unha parte do seu discurso, pero penso que tamén vostede falou de que sería positivo, como nós tamén propomos, introducir dereitos e libertades fundamentais no texto estatutario e definir claramente o dereito á educación no noso estatuto, cunha redacción que podría ser semellante a que toda persoa ten dereito a unha educación pública e universal, gratuita e de calidade, inspirada nos valores de igualdade, solidaridade, tolerancia, pluralismo ideolóxico e laicidade, e, por suposto, inserido na realidade galega. Remato xa agradecendolle o seu discurso, no que reitero de novo que coincidimos plenamente. Non en van tiven ocasión de visitar a páxina web da súa institución e o lema con que se abre esa páxina é ensino público, galego, laico e gratuito. Concordamos totalmente con este lema e concordamos totalmente co discurso que vostede acaba de realizar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Pazantón. Ten agora a palabra polo Grupo Socialista, don Abel Losada Álvarez. Sí, moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señorías. En primeiro lugar, por suposto, dar a benvida no nome do Grupo Parlamentario do Partido Socialista o señor Xoán Costa, representante da Asociación Sociopedagóxica Galega. En realidade, como non pode ser de outra maneira, pois empezar por agradecer o valor das aportacións, agradecer tamén a propia trayectoria histórica da asociación a que representa, que, dende logo, pois ven xogando un papel importante no que, digamos, o entorno xeral da educación, especialmente do ensino público en Galicia. Por suposto, da intervención, pois, concordamos en algunhas cousas, non concordamos en outras, pero, en todo caso, pois isto é a riqueza do propio debate. O Partido Socialista presentou, fai algo máis de un ano, unhas bases para a reforma do Estatuto de Autonomía que fixo súas o seu secretario xeral e actual presidente da Xunta de Galicia, e nas que aparecen pois unha boa parte, da que é verdade que non todas, unha boa parte das cuestións que se plantexaron aquí. Nos recoñecimos que a lingua propia de Galicia é o galego e todos os galegos teñen o deber de coñecela e o dereito de usala, cual, pois este é un tema que máis ou menos, en fin, pecha logo pois algún tipo de matización que tamén aparece aquí, pero que en todo caso a idea forza central é esta. En temas de dereitos da ciudadanía de Galicia tamén manifestamos o dereito explícito a unha educación pública que atenda ao pluralismo e a tolerancia, os valores culturais propios e a historia de Galicia, e tamén o dereito ao patrimonio histórico-artístico de Galicia, a súa conservación e a participación creativa no desenvolvemento da cultura galega. Por lo tanto, dentro do que foi as liñas xerais da intervención, consideramos que nos situaríamos pois nesta liña. No que responde ao terceiro pivote, digamos, da intervención é o tema das competencias exclusivas neste caso. E tamén aquí, pois, efectivamente, nos recollemos como competencia exclusiva a regulación e ordenación do ensino en toda a súa extensión, niveis e grados, e a cultura e protección do patrimonio histórico-cultural de Galicia, entendendo, por suposto, que a lingua forma parte dese patrimonio cultural, sen dúbida, probablemente o elemento máis importante. Por lo tanto, pois, remarcando as cuestións nas que claramente estamos de acordo, sí que nos gustaría plantexar algunhas cuestións, que probablemente, pois, unha maior profundización por parte do intervinte pois nos axudarían á hora de desenvolver a labor desta comisión. Hai unha cuestión relacionada en xeral co tema educativo, por suposto, porque nos parece que este é o aspecto central da intervención. Unha cuestión que nos gustaría saber era a valoración do representante da SPG dos 25 anos de vida autonómica galega, en termos da educación e cultura, basicamente, ainda que, isto, por suposto, é unha observación aberta,
Certamente nos pensamos que o estatuto actualmente en vigor e que consideramos que é necesario reformar, insisto, pois aportou desde o inicio, e tendo en conta pois as dificultades políticas do momento, aportou e incrementou desde logo pois o papel político de Galicia en España, no mundo, por que non decilo, e dende logo, sen dúbida, a propia sensación dos galegos de un pobo diferenciado, sin entrar a cuestionar marcos de carácter nacional ou plurinacional. Logo, por outro lado, tamén, desde logo, dentro dos dereitos sociais, dos novos dereitos e das novas formas de participación, o tema do dereito á lectura, entendendo como un dereito específico de algo máis amplo, a mellor aquí falo como profano, inda que como docente, como profano, dentro dos dereitos chamados dereitos sociais, pois probablemente nos parece un avance importante. E logo hai dúas cuestións que quero plantexar, que dende logo non as plantexo desde a visión intelectual de que potenciar o galego significa que perdamos capacidade de facer outras cousas. En absoluto as plantexo desde esta visión, porque, entre outras cousas, non a teño. Pero sí que hai dous temas nos que resulta importante afinar na articulación do que é o reforzamento da lingua propia con necesarias aperturas, por decirlo de alguma maneira. Un é o tema dos movimentos migratorios, a inmigración, que é un fenómeno que está aí, que ademais todo parece indicar que vai a seguir aumentando, e polo tanto, eu creo que especialmente dende a escola é importante facer un esforzo de adaptación, ou polo menos de limitar na medida do posible as friccións. E outro tema ten que ver, e deste sí que xa falo con un pouco máis de coñecemento de causa, co tema da propia mobilidade universitaria en España e en Europa. Insisto que son plenamente consciente de que saber galego non impide saber inglés e alemán, pero en todo caso sí que é necesario articular, na nosa opinión, algún tipo de medidas que permitan facilitar a mobilidade nun sentido e noutro. Non falo solo no sentido de que os estudantes galegos salgan fora do noso territorio, que me parece, dende logo, absolutamente enriquecedor, sino que tamén me parece moi enriquecedor para o país que estudantes estranxeiros consideren atractivo vir ao noso país a completar a súa formación. Entón, estas dúas cuestións que, como se ve, teñen que ver co movimento da poboación, nos parece que desde a escola, a universidade, en un dos casos, pero en xeral desde o sistema educativo, son cuestións que hai que ter presentes. Insisto, agradecendo a intervención e recoñecendo explícitamente a coincidencia na maior parte dos aspectos, aínda que non en todos. Gracias. Muchas gracias, señor Losada. Ten agora a palabra don Manuel Ruiz Rivas polo Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Dar a benvida ao representante da ESEPA, don Xoán Costa, agradecemento polas súas reflexións. As cales teño que decir que en algunhas non coincidimos, pero evidentemente hoxe non é o día que expresemos os políticos o que podamos pensar ou non de determinadas cuestións, e si máis ben as dudas que a nós nos pode plantear algunha desas reflexións que fixo e algunha desas aportacións. E, polo tanto, toda a nosa intervención vai a ir no sentido de intentar aclarar ou, cando menos, solicitar de vostede resposta para algunha das dudas que se nos suscitaron. Vostede dividía a súa intervención en 4 puntos. O primeiro deles era a cuestión identitaria. Falaba vostede da importancia que tiña para o Estatuto o considerar o marco xurídico a reconocer xurídicamente a Galicia como nación. Eu lle pregunto, evidentemente vostede sabe que despois do que foi o Estatuto catalán, onde no seu artigo 1 sigue ca mesma denominación que tiña o seu Estatuto anterior, e que se fai unha mención aos desexos e ao sentimento do Parlamento catalán en canto que Cataluña é unha nación. Entonces a pregunta é ben sinxela de formular. Cando vostede fala de que o Estatuto contemple o termo nación para Galicia, estáse referindo ao feito de que se faga algún tipo de mención no que é o preámbulo, ou estáse referindo vostede a que no articulado incluamos o término nación como o que máis reflexa a identidade de Galicia?
en canto ao sistema educativo propio, como competencia exclusiva, eu simplemente lle preguntaría por unha serie de cuestións. A primeira, se cree que o Estado se debe reservar, cando menos, uns contidos mínimos que fagan homoxéneas algún tipo de educación co resto das rexións ou nacionalidades que conforman o Estado, ou cando nos estamos referindo a un sistema educativo propio que non contemple precisamente este nivel mínimo con outras autonomías. E eu digo porque de aí pódense derivar outras dúas preguntas, é dicir, cando estamos a falar dun sistema educativo propio, estamos a falar dun profesorado propio e non, digamos, de habilitación nacional como se fai hasta ahora, un profesorado propio de Galicia, ou estamos a falar tamén de títulos propios que emite a comunidade autónoma, claro, a repercusión que poda ter tamén eso no ámbito da Unión Europea, no ámbito do propio Estado. As nosas dudas. En canto ao idioma, vostede falaba dun retroceso cuantitativo. Eso é algo que a este grupo lle preocupa. Evidentemente, se non sabemos as causas, pois moitas veces as medidas poden non ser as axeitadas. Eu digo porque, bueno, eu creo que o plan de, tanto a lei de normalización lingüística como o plano xeral, que é norma consensuada en este Parlamento, pois eu creo que mudou sustancialmente o que é a utilización e uso de galego nas administracións públicas, no ámbito da administración pública, incluso algunhas de competencia estatal, na que eu podo dicir, cando exercía eu mesmo de procurador, pois fai 12 anos no xuzgado, vamos, non había quen fixera un solo escrito en galego, e bueno, hoxe en día non é o idioma, digamos, propio ou habitual da xusticia, pero si se emprega comúnmente, pero no que é a administración autonómica e no resto eu creo que se dou un avance importante, e sin embargo a nós o que nos preocupa é que ese avance non é correlativo co uso do galego na rúa. Salían estatísticas que eu creo que eran preocupantes, o feito de que sobre todo as franxas de menor edade, xente de menor de 25 anos, que cada vez estaba perdendo o galego como o seu idioma normal de comunicación. Eso sí nos preocupa, e por lo tanto, si vostede considera cales son as razóns, pero bueno, podía relacionar con algunha das cuestións que vostede dixo. Eu, se non entendí mal, en algún ámbito da súa intervención falaba da obriga de usar o galego. Entendo que como dereito individual, cando menos, podería ser cuestionable, non? Se vostede é consciente desto, é dicir, eu sei, supoño que sí, pero cando menos na miña obriga parlamentaria está o de preguntar. Eu digo porque, evidentemente, eu creo que o galego e o castelán teñen que ter un estatus igualitario. En este momento é posible que se unha das dúas linguas non ten ese estatus, evidentemente pode ser o galego, pero igualitario. A mí me dou a impresión, con esa aseveración de obriga de usar, que non iba a ser cando menos igualitario. Eu digo porque se temos un sistema educativo propio, Galicia hai moita xente que sinte tamén como propio o idioma español, ou cando menos utiliza normalmente, non? Vostede cree que estaría garantido tamén este dereito dos casteláns parlantes co sistema educativo propio e ca obriga de usalo? E por último, na cultura, no mundo da cultura, evidentemente, claro, como un dereito á lectura, eu creo que, non sei, eu entendo a vostede perfectamente, e sobre todo das cualidades ou o beneficio que poda dar a lectura. O que me pregunto eu, como dereito exixible
non vai a ser o feito de dicir quen quera ler pode ler, polo tanto a mí me dá a impresión que o ámbito máis adecuado non é tanto o figurar o dereito á lectura como que pudera figurar o principio rector de actuación de toda a administración, incluído basicamente tamén a educativa, o feito de dirixir as súas políticas cara a fomentar a lectura. Esas serán escuetamente as miñas preguntas, dándolle unha vez máis o agradecemento á súa reflexión. Moitas gracias. Gracias, señor Ruiz Rivas. Corresponde agora un turno de intervención ao señor Costa para responder ás suxerencias ou ás preguntas que lle formularon os grupos, que está tasado en 10 minutos, que de ser imposible, pois sería bon que axustase a ese tempo a súa intervención. Ben, pois, moitas grazas. Comezarei brevemente manifestando de novo pois o noso agradecemento por estar aquí no Parlamento, e creo que con isto pois podería dar xa resposta a unha das cuestións que se me plantexaba, creo que por parte do representante do Partido Socialista, de cal era a valoración da nosa dos 25 anos de vida autonómica. Eu digolles que estamos moi satisfeitos de estar aquí porque, por desgraza, nos 25 anos anteriores fomos chamados máis veces ao Parlamento Español para manifestar a nosa opinión a respecto de temas de política educativa ou de outras políticas, porque a SPG, aínda que fundamentalmente traballa no eido educativo, desenvolve unha importante labor fora das aulas. E, polo tanto, é a primeira vez que a SPG é chamada a este Parlamento. Agradecemos moito, por suposto, ese cambio de tendencia que parece que se vai producir, pero, en certa maneira, pois, digamos que os 25 anos anteriores, dos cales prácticamente as 3/4 partes, se non calculo mal, pois estiveron gobernadas por unha única forza política, pois desafortunadamente, pensamos nós, para nós, non se contou con nós. Agradezo tamén a coincidencia que manifesta, e comezarei entón por aquí, o grupo do BNG sobre as aportacións que nós fixemos aquí, a concordancia que manifestan pois co que nós expuxemos, pois satisfai en certa maneira pois xa a nosa presenza aquí, e en calquer caso pois algunhas das cuestións que se plantexaban, como si a lingua, creo que respondería ademais con isto pois prácticamente a todos os demais grupos, porque son coincidentes as cuestións. Sobre o tema de si o galego debe ser lingua oficial ou non lingua oficial no ensino, pois nós pensamos que non hai ningunha dúbida que o galego ten que ser a lingua oficial do ensino en Galiza, e que, cando dicimos lingua oficial do ensino, ten que ser lingua oficial da administración educativa, ten que ser lingua de uso interno e escrito dentro dos centros educativos, ten que ser a lingua oficial nas relacións dos centros educativos coas familias e coa sociedade, e ten que ser o idioma no que, dixen eu, dentro do que legalmente se estableza e regulamentarmente se estableza, se desenvolva a docencia. Quer dicir que na SPG non consideramos, porque entendemos que o profesorado e o funcionariado en xeral ten que ter a obriga de utilizar o galego nas súas relacións cos administrados, e neste caso co alumnado, pois non consideramos que caiba a obxección de conciencia canto aos usos da lingua galega dentro do sistema educativo. Repito, iso non quere dicir que nós non sexamos conscientes de que existe, e que non saibamos que existe outra lingua que ten os seus ámbitos de uso perfectamente definidos tamén dentro da legislación vixente, e que dentro do sistema educativo pois tamén terá, lóxicamente, un campo de uso. Pero nós somos partidarios, e ademais así o vimos manifestando pois nos últimos 30 anos de existencia, de que a lingua do ensino ten que ser, a lingua oficial do ensino ten que ser o galego. E dicía antes que é a única maneira establecer o deber de empregar o galego como idioma de docencia, é a única maneira de garantir o dereito do alumnado e da sociedade a recibir, lóxicamente, o ensino en galego.
Falábase tamén de que existía pois unha certa superstición, unha certa tendencia social, unha certa alerta sobre si o perigo de utilizar pois o galego podía levar en certa maneira ao desaparecimento ou á dificultade de aprendizaxe de outras linguas. Eu antes citáballes que no ano 1921 Vicente Risco é quen o asina, aínda que unha copia manuscrita apareceu na casa de Ramón Vilar Ponte, con correccións, co cal pode ser a medias a autoría. Dicías que no ano 1921 se publicou un plan pedagóxico para a galeguización das escolas, un texto no que se teoriza sobre como debería ser un sistema educativo galego, no que se fala pois, desde as condicións pedagóxicas ao edificio escolar, a escola por dentro, o mestre, os métodos de ensino, etc. E, lóxicamente, como este problema do que estamos falando pois xa existía daquela, e ao mellor o que é lamentable é que 85 anos despois sigamos falando do mesmo, pois Vicente Risco dicía: o menos que se pode pedir é que o galego non sexa sistematicamente estrañado e botado fora das escolas. Primeiro, porque polo desprezo da lingua, principio o desprezo da terra e o desapego dela. Segundo, porque suprimir o galego equivale a condenar a morte o noso pensamento, a nosa literatura, etc. E cando fala de que existen dúas linguas en Galiza, como realmente existe, verdadeiramente ninguén pode poñer en dúbida a vantaxe grande de posuir dous idiomas en troques de un só. Non imos os galegos perder estupidamente esa vantaxe esquecendo a nosa lingua materna. Ora, estas dúas linguas que nós temos, pásalles. A oficial, a castelá, é unha das que se falan por maior número de almas no mundo e ábrenos todas as portas dos países de fala castelán. A nosa, o galego, na súa forma portuguesa, galego e portugués son dos dialectos da mesma lingua, é unha das máis extendidas polo mundo, máis aínda que o castelán. Ela ábrenos todas as portas, etc., de países de fala portuguesa. Tontos seríamos se perdésemos unha destas potentes armas de loita pola vida e de formación de cultura. O galego pode con elas abarcar dúas civilizacións. Polas razóns de banditas, o galego debe entrar no sistema escolar, etc. Quer dicirse que o feito de que o galego sexa lingua oficial do ensino en ningún modo vai levar consigo a desaparición do castelán, porque antes eu aludía a que a fortuna dun idioma basease fundamentalmente nos espellos sociais que se críen para ela, non? E se de algo carece o galego é justamente de espellos sociais, e se de algo lle sobra ao castelán, pois esa abundancia de espellos sociais. Canto ás competencias exclusivas en materia educativa, pois que foi outro dos temas, pois eu creo que, polo menos a nós nos parece que cando falamos de competencias exclusivas, e así o temos dito en máis de unha ocasión, non estamos excluindo, e de feito foi unha das peticións ou das propostas que no recente debate sobre a LOE nos plantexamos no Congreso dos Diputados, era a necesidade de establecer unha lei de bases do sistema educativo que tivese en conta a realidade plurinacional do Estado español, que tivese en conta a non interferencia nas competencias exclusivas das administracións, etc. Eu non son nin experto, nin nada experto, xurista, que ignoro completamente todos eses termos xurídicos, pero creo que nunha lei de bases se garante a suficiente unidade do sistema educativo para todo o Estado como para que non poidamos sentir ameazas de que non vai haber, sobre todo no que son as titulacións, no que son cuestións como o profesorado propio que antes aludía o representante do Partido Popular, etc., pois non houvese unha mínima unidade común. Cuestión distinta é a xestión e as competencias exclusivas en materia educativa, que en moitos casos perxudican, lamentablemente, esa concepción estatalizante estatal do sistema, perxudica aos rapaces, aos estudantes galegos. E poñolles un exemplo. A hora de conceder bolsas, os estudantes galegos séntense ou están discriminados, por exemplo, pola simples, profesión dos seus pais. O feito de que os traballadores agrícolas, por exemplo, teñen unha consideración laboral diferente de outros traballadores, pois a hora de concederlle becas aos rapaces galegos que
representa, os rapaces do rural, que representan unha maioría ainda importante dentro da poboación galega, pois séntense discriminados. Iso é simplemente porque unha competencia tan sinxela como esa pois non está asumida pola Xunta de Galiza, non? E outra das cuestións que se falábase tamén se existe ou non existe un retroceso no uso da lingua. Lamentablemente, a SPG ten desenvolto non hai moitos anos un estudo financiado pola Unión Europea que consistiu na análise dos comportamentos lingüísticos en alumnado de Galiza, de Euskadi e de Bretaña, o alumnado entre os 14 e os 18 anos, ou seja, o que está sometido ao ensino secundario, e os datos que ali observábamos, pois, lóxicamente, eran moi preocupantes. Quer dizer, comprobábase como ano tras ano a perda de galegofalantes nesas cidades era absolutamente dramática, até o punto de que o uso lingüístico, por exemplo, no tempo de lecer entre os rapaces galegos no recreo, por exemplo, pois ás veces non superaba nin o 10%. Lóxicamente, estas medidas pensamos que só se poden corrixir con elementos como os que antes dicía, a creación de espellos públicos, por iso falamos da necesidade de todas as empresas que traballen en Galiza de cara ao público teñan que utilizar o galego, por iso falamos da necesidade de que o sistema educativo sexa todo el en galego, e que os medios de comunicación, etc., porque, lóxicamente, é un principio da sociolingüística, pois os falantes imitan o que sobre todo, aquelas clases sociais ou aqueles modelos sociais considerados a imitar. Sobre o termo nación, se debe estar incluído no articulado unha declaración de principios. Bueno, pois a nós parecenos que na declaración de intencións ou unha declaración de principios, pois iso, é iso, unha declaración de principios que nós saibamos non ten ningún valor nin xurídico, nin legal. Por tanto, unha declaración de intencións era o que eu dicía ao principio que nós non precisamos xustificar, porque entendíamos na SPG que o concepto de Galiza de nación estaba, desde o punto de vista teórico e práctico, ultra xustificado. Por lo tanto, o que nós precisamos, e tampouco nos importa cal foi a solución que adoptaron en Cataluña, senón que o que nós reclamamos é que no articulado do Estatuto de Autonomía figure ese concepto, porque o consideramos importante que así sexa e que en último caso non sería máis que o recoñecemento xurídico de un concepto e de unha práctica política. Pois non sei se me queda moito tempo ou moitas cousas. Está cumprido o tempo. Está cumprido o tempo, pois se está cumprido o tempo, deixo aquí, agradezolles a súa atención e, en calquer caso, pois, se me permiten para rematar, convídoos dentro dunha das múltiples actividades que realiza a SPG. Consideramos que o lecer é unha boa forma tamén de traballo e convídoos a visitar a nosa páxina web onde poderán xogar a unha versión de un trivial electrónico inédita na nosa lingua. Recollemos esa suxestión. Somos nós os que estamos moi agradecidos ao señor Costa, a Asociación Sociopedagóxica Galega, polo seu importante contributo nesta materia ensino-lingua, lingua-ensino tan importante para o noso país. Moitas gracias. Suspendemos.
Pois continuamos agora a sesión recibindo con moitísimo agrado e moi honrados a presencia dos representantes da Fundación Penzol, o señor Zulueta de Az e tamén don Antón Vidal Andión. Vai falar o señor Zulueta de Az, expresidente do Consello da Cultura Galega e home sobradamente coñecido polo seu compromiso co país xa desde hai moitos anos e tamén para o futuro, querido Alfonso. Tes a palabra por un tempo de 30 minutos, que non é necesario esgotar, senón un tempo aproximativo e máximo. Bo día. Desexo agradecer á excelentísima señora Presidente do Parlamento de Galicia a invitación á Fundación Penzol para comparecer ante esta comisión. Tendo en conta a finalidade e o obxecto da Fundación que represento, a miña intervención vai se referir especialmente ao ámbito cultural, sin esquecer algún outro tema básico que consideramos imprescindible para un bo estatuto. É necesario partir da necesidade de actualizar o Estatuto Vicente, adaptándolo á situación de Galicia de hoxe, tendo en conta as transformacións operadas durante estes 26 anos, que foron asumidas pola sociedade galega, e tamén considerando tanto a situación actual das relacións co resto do Estado español como coa Unión Europea. Estamos hoxe nun mundo distinto, onde a globalización e as novas tecnoloxías de coñecemento e de información impoñen exigencias e plantexan desafíos aos que temos que responder se queremos estar á altura destes tempos, nos que a actualización do pensamento e das estructuras sociais e políticas son imprescindibles para non quedarse atrás, onde ademais está en xogo a nosa identidade, a nosa singularidade, fronte a potentes tendencias homologadoras. Justamente, este principio, a defensa da nosa identidade, ten que ser alicerce fundamental e irrenunciable que sosteña a estrutura do novo estatuto. Hai tamén outro principio básico que debe guiar os traballos do novo estatuto, que debe ter todas as competencias que permita a Constitución. Galicia ten que definirse como nación, porque este é un concepto que hoxe vai unido aos dereitos que permiten unha maior amplitude no exercicio do autogoberno en clara correspondencia coa consideración de Galicia como pobo singular cunhas características culturais, lingüísticas, económicas e sociais específicas que exixen a tenencia da titularidade legal de facultades e potestades para afrontar os seus propios problemas. Certamente que a polisemia da palabra dificulta a determinación do seu contido. Desde a célebre conferencia de Renan na Sorbona no ano 1873, preguntando que é unha nación, sucedéronse análises perspectivas por especialistas e políticos intentando fixar o concepto, unificando puntos de vistas, establecéndose distinción con outros conceptos que ás veces utilizábanse tamén como similares e incluso algún integrante do de nación, como etnia, etnicidade, sentimento nacional, nacionalidade, conciencia, nacionalidade e identidade. Mais, nembargantes a súa polisemia, o concepto de nación utilízase hoxe principalmente como determinante dunha posición de defensa da singularidade, da identidade dos povos que provoca necesariamente aspiracións para conseguir pleno autogoberno. A demonización do concepto de nación é en boa parte consecuencia de posicións que deturpan o significado antes exposto e que ve nel necesaria e inequívocamente tendencias disgregadoras ao que non corresponde á realidade. As tendencias disgregadoras poden darse en moitos camiños, incluso nas rexións e nas nacionalidades históricas, pero non de forma ineludible nestas ni na nación. Os supostos perigos poden evitarse cun apropiado artellamento constitucional. Lingua. Se a cultura é sinal de identidade, é motor do progreso, a lingua é expresión cultural decisiva
non só para a comunicación, sino tamén como fiestra aberta a vida ao mundo totalmente diferente e específico. Cada lingua codifica unha visión única do mundo, todas expresan universos distintos. A lingua é unha maneira de percibir e expresar a realidade. A lingua é un dos elementos esenciais e definitorios da identidade de un pobo, expresión da identidade colectiva. As linguas non pertenecen a ninguna ideoloxía. Son patrimonio dos povos, da humanidade, pero as ideoloxías condicionan a presencia, o uso e a mesma vida das linguas. Os Estados, desde sempre, tenderon á unificación, á reducción da diversidade lingüística. E hoxe a esta tendencia hai que engadir o proceso de mundialización do mercado da información, da comunicación e a cultura. As linguas poden desaparecer. Un dos camiños, ás veces casi imperceptible, é cando un falante abandona o seu propio idioma absorbido pola cultura dominante que o rodea e deixa de transmitirse de xeración en xeración e na familia non se considera útil a súa transmisión. Todas as linguas son importantes e cando morre unha hai unha posibilidade humana menos, porque todas expresan universos distintos. Hoxe, máis aló de xacobinismos afortunadamente superados, temos conciencia de que a riqueza e fecundidade do mundo, da expresión e da comunicación, non está en Babel, senón en Pentecostés. Pensamos que o problema do galego na actualidade non son aínda problemas de supervivencia, pois constatamos. Nunca na historia de Galicia ningunha xeración tivo unha formación e coñecemento da lingua como actual. Existe entre os galegos un alto sentimento de autoestima e de dignidade de pertenecer a Galicia. Existe institución con presencia da lingua. Parlamento, Universidade, TVG, algunha emisora de radio e algo da prensa escrita, máis non acadan en xeral ni moito menos un nivel aceptable. Pero tamén constatamos a permanente perda de falantes progresiva na medida que vai esmorecendo o mundo rural. En consecuencia, hai que tomar urxentamente medidas correctoras desta situación. O 90% da poboación galega entende sen dificultade a súa lingua, pero non aflora na comunicación normal, está moitas veces oculta. Hai que modificar a filosofía do ensino da lingua. O ensino do galego non foi suficiente. Hai que ir ao ensino en galego. Non se trata de enfrontamento contra o castelán ni contra ninguén. É urxente que se cultive un uso sinceiro e normal da lingua por parte dos políticos e persoas da vida pública, igrexa e outros organismos. Non abonda con oficiar en galego. Hai que vivir en galego. O galego ten que deixar de ser un rito utilizable en certas ocasións para converterse en vehículo de comunicación normal. Non é tolerable que en chamadas telefónicas a organismos oficiais que se faga en galego a resposta sexa en castelán. Ademais de non responder no mesmo idioma do que fai a chamada, é unha grave incorrección. É preciso, é urxente artellar unha serie de medidas e accións que contribuan a modificar feitos e hábitos que dificultan, ocultan ou disminúan a presencia do galego na sociedade, establecendo o deber do seu coñecemento. Cultura. En relación con Galicia, é absolutamente necesario salientar a consideración da cultura como alicerce da nosa identidade, dos nosos sinais distintivos. A cultura como significación. Defender a cultura e defender a identidade e singularidade dos povos. Hai que asumir un concepto de cultura como parte necesaria da nosa construción identitaria, que abrangue os nosos sinais distintivos, espirituais e materiais, creencias e ideas. Neste aspecto hai que facer unhas breves consideracións sobre dúas importantes institucións na realización de actividades culturales galegas. Unha é a Fundación Penzol, que hoxe aquí represento. Constituída no ano 1963 con a aportación de fondos documentais e bibliográficos referentes a Galicia, atesourados por Fermín Fernández Penzol Lavandeira, incrementándose ditos fondos por continuas adquisicións e donacións, constituindo unha das mellores bibliotecas do mundo sobre temas galegos.
dotada coas tecnoloxías apropiadas para o seu adecuado funcionamento, contando con importantes manuscritos en galego, latín e castelán. As súas especiais características a converten en centro de investigación, visitado por estudiosos de todos os países do mundo. Hai unha importante, ademais, característica desta fundación que é preciso salientar. Acubillou, desde o seu nacimento, en tempos sumamente difíciles, un espírito galeguista que perdura deica hoxe, resistindo ás veces pretensións con desexo de eliminala ou convertila en institución ao servicio dunha ideoloxía, desaparecendo o seu carácter privado e independente. Actualmente está na Casa da Cultura propiedade do Concello de Vigo, existindo un convenio por lo que a dirección, xestión, conservación e actualización da biblioteca, así como a selección de personal, corresponde ao padroado da Fundación. E o Concello asume as obrigas de manter as instalacións e o personal. O director da biblioteca, que cuida con agarimo e eficacia, é, desde a súa constitución, unha figura egresia da nosa vida cultural, Francisco Fernández del Riego. Nunca foi carga para o erario público o seu sostenimento, débese fundamentalmente á generosidade privada. Pero convén cara ao futuro, e quizáis con mención especial dentro do Estatuto, e con regulación nunha necesaria lei de fundación sustituindo a moi mediocre actual, establecendo mecanismo de protección e amparo para esta clase de fundacións que, como a Penzol, realizan unha moi importante actividade ao servicio da cultura galega, que certamente non son moi numerosas as que cumpren esta función. A outra institución cultural a que vou referirme ao Consello da Cultura Galega, aunque aquí, por suposto, vai estar o presidente. E o Consello da Cultura Galega, que por pertencer a ela dende hai moitos anos, en varios responsables postos, me permite facer un análise con fundamento. Como vostedes saben, o Consello da Cultura Galega é unha institución singular. Figura no Estatuto, o que foi, sen dúbida, un gran acerto, e permiten que a Galicia contara cunha institución eficaz que é mirada como exemplo polas demais autonomías e que algunhas quixeron imitar, pero, según parece, con éxito moi dispar. É un órgano apartidario, independente, cunha potencia realizadora que permite responder aos desafíos culturais da sociedade en continua evolución a través das súas 13 seccións que comprenden 13 parcelas do coñecemento e dos 4 arquivos. A incorporación das novas tecnoloxías marcaron un fito sumamente importante no espallamento da nosa cultura, incluso moito máis aló das nosas fronteiras. O éxito do portal Cultura Galega Or, o da página web Consello da Cultura Or, recoñecido con premios e distincións, permite ao Consello cumprir con especial difusión coa encomenda da súa lei fundacional de defensa e promoción dos valores culturais de Galicia nun permanente e enriquecedor diálogo pluricultural, hoxe importante e decisivo para mantener a nosa identidade frente a preocupantes tendencias unificadoras. O organismo asesor e consultivo está ao servicio dos poderes e institucións para a análise de temas e cuestións que necesitan a colaboración de especialistas responsables. Esta importante función asesora e consultiva apenas foi utilizada. En Bergantes, o presidente da Xunta de Galicia e a conselleira de Cultura e Deporte pediron a colaboración do Consello en relación do proxecto da Cidade da Cultura, estando xa entregados as análisis da biblioteca e a hemeroteca, que foron moi ben cualificados, estando a punto de entregarse o referente ao arquivo. Hai, pois, unha boa posición que queda suliñada polo propio presidente da Xunta, quen no plenario no que por primeira vez interveu como presidente de honra diso. Creo que o papel do Consello debe ser revalidado, non para mingualo, senón, ao contrario, para potencialo e que para desenvolva plenamente as súas funcións como organismo consultivo e asesor. O Consello é responsable ante o Parlamento. Todos os anos comparece o seu presidente para informar sobre as actividades e respostar ás preguntas dos grupos parlamentarios. Non hai maior garantía
que ser responsable diante do Parlamento. Todo debe actualizarse, pero sen perder as esencias que permitiron o desenvolvimento con exquisita eficacia as súas funcións. O Consello da Cultura Galega debe seguir mencionado no novo estatuto como garantía da permanencia da súa singularidade. Organización territorial. Unha das posibles cuestións a tratar que nos presentou esta comisión é a intitulada Organización territorial. Cuestión esta moi cercana á historia dos homes da nosa fundación, pois noutros momentos históricos foi defendido por persoeiros da fundación que representan Otero Pedrallo, Florentino, Cuevillas, Carballo Calero, García Sabel, Ramón Piñeiro, Fernández del Riego, Xaime Isla. Este vencello con noso pasado fai que nos sintamos íntimamente legitimados para trasladarles a vostedes as nosas reflexións sobre este tema tan neurálxico para a nosa terra. Seguindo esta circunstancia vital dos nosos padroeiros, queremos incidir en la diferenciación das dúas Galicias, a urbana e a rural, que respostan aos modelos totalmente diferenciados no tempo e no tratamento. Así, o modelo urbano ten poucas dúbidas para o seu desenvolvimento respondendo aos modelos estándar propios da cultura urbana global é recoñecido no ordenamento xurídico. Non así o modelo rural, que está presidido por unha institución que se remonta aos tempos prehistóricos, como é a parroquia rural, e que foi o eixe da nosa cultura e a transmisora da mesma ata os nosos días. E outra institución máis recente, a comarca, que responde a un concepto xeográfico non desenvolvidos ambos por leis propias de Galicia. Pois entendemos e propomos que estas dúas institucións deben ser incorporadas e desenvolvidos de forma estatutaria, dun xeito expreso e claro por representar ambas as dúas a propia naturaleza de Galicia. Admítaseme percorrer a historia das dúas institucións brevemente, a parroquia rural e a comarca. A orixe da parroquia recúase na noite dos tempos, sendo de sempre a organización de convivencia consustancial ao noso medio rural. A pesar desa situación natural de célula de convivencia, xa máis conquerín o seu recoñecemento formal e a súa consagración administrativa. Podíamos dicir que a historia da parroquia galega é un exemplo de supervivencia. Esta supervivencia explícase por la inadaptación a Galicia do municipio unitario centralista, gozando este da protección das leis. Pola contra, a parroquia foi deliberadamente descoñecida por las mesmas. Permítame facer unha cita de Domingo Villar Grangel, extraída de súa obra El municipio en Galicia, que di: la parroquia es pues una realidad social que en vano se pretendería desconocer y base obligada en lo futuro para servicios escolares, sanitarios y fiscales. Es más, en una posible revisión de demarcaciones superiores, la parroquia marca con exactitud real, como obra de naturaleza, los fines administrativos. Deste xeito ten interpretado o nacionalismo histórico galego, identificándose claramente coa parroquia rural. Agora ben, podíase pensar que na actualidade, coa transformación da sociedade, co abandono do medio rural por unha gran parte da poboación galega, o tema da parroquia rural está enterrado con a axuda de todos. Pois non é así. Se botamos un ollado aos movimentos vecinais, a asociación de vecinos, accións culturais, atopámonos cunhas parroquias que xa máis coñeceron unha cota de participación tal case todas elas gozan de locais propios, constituídas a maior parte delas con seus propios medios obtidos polas comunidades de montes co produto dos mesmos, e que así quen lles fala ten experiencia neste mundo dos movimentos rurais. E o que é máis importante, séguese mantendo esa unión telúrica con a parroquia. Tal é así que poucos galegos do rural se sintan cidadáns do concello, pero en cambio sempre terán unha parroquia a que din pertenecer, pois neste caso non tan só representa un sentimento con a terra, sino tamén un eido espiritual da parroquia religiosa. A comarca, a diferenciación da parroquia como entidade histórica, a comarca non ten esa consideración tradicional de organización e espacio administrativo. Estou terminando. As pruebas de no. Tens 12 minutos ainda. Entonces nada, rematamos. Agora, ben,
Dende sempre existiron en Galicia espazos comarcais. A vida comunitaria galega funcionou por espacios supraparroquiais e máis tarde supramunicipais, con manifestacións típicas no mundo do troco, do intercambio de bens e dunha tradición de feiras comarcais. A comarca foi e é suplantada polo municipio, pero pervive na loita dos tempos, facéndose pouco a pouco un sitio entre as entidades locais. Os antecedentes administrativos das comarcas en Galicia atopámonos a división en partidos judiciais do ano 1834. A división por partidos artellou a vida galega alrededor das vilas cabeceiras do partido, dándolle pulo ás comarcas. O nacionalismo do pasado século recuperou a comarca como forma de organización do noso espacio administrativo. Así, Otero Pedrallo expresa que as bisbarras son para el a reserva e a confianza de Galicia, os seus músculos e a carne xeográfica e humana. Esta idea de comarca basease nunha evocación da terra, das formas naturais xeográficas que leva Otero a fixar as comarcas naturais en 53 que asemellan aos citados partidos judiciais. O Partido Galeguista fai súa xarela de defensa da comarca no proceso estatutario anterior. E chegamos ás épocas máis recentes, como a publicación da Lei 7 de 1996 de 10 de xullo do Parlamento de Galicia de ordenación do territorio onde se regula o desenvolvemento comarcal, recoñecéndose a comarca comunidades supranacionais. A precitada norma é moi clara na defensa da comarca como modelo de desenvolvemento endóxeno e sostido, pero non avanza unha solución política integral para a mesma. Este breve percurso histórico por las dúas institucións permítenos plantexar, como xa anunciábamos diante desta comisión, a necesidade que se acolla e se desenvolva as dúas institucións, parroquia e comarca, na reforma do noso estatuto, que conleva unha auténtica reforma territorial, pois podría ter a finalidade de converter Galicia en provincia única. Dereitos e defectos. A comunidade galega, a través dos seus poderes políticos, será garante do principio de integración do medio ambiente nas políticas que desenvolva todo elo en pro dun desenvolvemento sostible. Na numeración de dereitos fundamentais, e isto en algunos proxectos he visto que hai un baleiro tremendo en esta cuestión que me parece sumamente importante. Como digo, na numeración dos dereitos fundamentais dos galegos galegas é imprescindible destacar os das persoas con discapacidade, contemplando a súa especial situación para o exercicio das súas facultades, coas proteccións que precisen para a integración en a sociedade. Gustaríame que isto se recollera entre os dereitos dos galegos e das galegas. E por último, referíndome a Europa, consideramos que é imprescindible que a Xunta de Galicia esté directamente representada en todas as instancias da Unión Europea en asuntos relacionados con intereses galegos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Zulueta Díaz, por esta aportación, por esta achega tan rica, tan vizosa, tan xenerosa en tocar múltiples dos aspectos que desde esta comisión se suxerían aos comparecentes para ilustrar a posición da comisión, sobardando os temas estrictos de lingua e cultura e incluso adentrándose nesta cuestión territorial de tanto interés, porque todos sabemos que en Galiza o territorio é algo máis, o territorio é terra, nesa concepción risquiana que tanto eleva este factor da nosa identidade. Teñen agora a palabra os grupos parlamentares, comezando polo BNG, o señor Paz Antón. Moitas grazas, señor presidente. Señor Antón Costas e señor Zulueta Díaz, moitísimas grazas pola súa participación, polas súas achegas a este proceso de reforma estatutaria que estamos a protagonizar ou a vivir. Agradecer tamén todo o labor que desenvolve a Fundación Penzol
destacar, sen dúbida, a figura de Fermín Penzol, un militante activo do nacionalismo galego que formou un importantísimo conxunto bibliográfico e documental de tanto valor que en algún momento sentiu a necesidade de artellar algún modo de poñelo ao servizo da cultura galega. E penso que dai, en 1963, coa doación que se fai, pois ten nacemento esta importantísima fundación que, como vostede ben dixo, cumpre un importante apoio como centro de investigación sobre a nosa cultura. E destacar tamén, como vostede fixo, a figura de Francisco Fernández del Riego, que dende 1963, precisamente cando se pon en marcha a fundación, estivo ao frente dela durante moitos anos. Destacar tamén, aínda que só sexa en plan anecdótico, a militancia do señor del Riego nas mocedades galeguistas e no Partido Galeguista, destacar un pouco estos aspectos da importante fundación que é a Fundación Penzol. Comeza vostede o seu discurso dicindo inequívocamente que Galiza é unha nación e que como tal debe figurar calificada, denominada así no Estatuto. Logo fala vostede da lingua, fixo unha diagnose importante das problemas que ten a lingua, tamén de elementos positivos, da valoración e a súa relación co ensino e coa preparación, sobre todo das nosas mocedades, no tocante ao ensino, no tocante ao coñecemento do idioma galego, pero dixo tamén vostede de que hai que tomar medidas correctoras porque se detectan graves problemas para o idioma galego. Pero en relación ao Estatuto, pediríalle, se vostede quere entrar, por suposto, pediríalle que lle parece a vostede de se o idioma galego debe figurar en canto ao seu estatus en total paridade igual que o idioma español. É dicir, superar a situación que actualmente temos e recoñecer que o idioma galego, pois, ademais de ter o dereito a usalo, tamén debe existir a obriga de coñecelo. E se incluísemos ese apartado, esa definición así no Estatuto, estaríamos equiparando aos dereitos que neste momento, dereitos recoñecidos que neste momento ten o español e que, sin embargo, non ten o idioma galego. Vostede falou tamén, un tema territorial importante, unha reivindicación histórica do galeguismo e do nacionalismo, a parroquia e a comarca. Neste sentido, decirlle que na proposta do Bloque Nacionalista Galego contémplase esta figura e tamén algo que vostede citou, que é a importancia das comunidades de montes. Nós creemos que tamén a propiedade comunal debe aparecer explícitamente citada como un dereito no texto do Estatuto. Falando de dereitos e de liberdades fundamentais, consideramos que dentro deles podría considerarse que debe recoñecerse os dereitos culturais e dentro deles o dereito ao acceso á cultura, a gozar do patrimonio cultural de Galiza, tanto do material como do inmaterial, así como a súa conservación e rehabilitación. E fixo vostede unha aportación, eu penso que moi importante, que é o recoñecemento das persoas con discapacidade, para que nominativamente figuren así no texto do Estatuto. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, creemos que o Estatuto, o novo Estatuto, debe tamén contemplar uns principios reitores da actividade política
que sin menoscabo da actividade dos gobernos específicos da actividade dos partidos, pero que sí debe haber os principios reitores que sexan aceptados, digamos, por todos, polos sucesivos gobernos. E entre eles, creemos que debería incluirse algo que dixese: os poderes públicos deben conservar, por en valor e difundir o patrimonio e a produción cultural de Galiza, para que os sucesivos gobernos manteñan un eixe vertebral de actuación no que todos as distintas propostas partidarias podemos, dende logo, poñernos de acordo nestes principios reitores. E xa para rematar, citar tamén que nós consideramos que debe haber competencias exclusivas e que, ademais, estas competencias deben estar blindadas e, sobre todo, para aforrarlle traballo ao Tribunal Constitucional e para que non haxa pleitos continuos entre a Administración autonómica e o Estado. E, dentro desas competencias exclusivas, consideramos que a política cultural, os museos e os arquivos, dentro dun amplio abano de políticas culturais, deben estar tamén especificamente recollidas. Brindolle, digamos, estas breves reflexións por se vostede quere ampliar calquera destes aspectos e finalizo reiterándolle o agradecemento do Bloque Nacionalista Galego polas súas achegas a este proceso de dotármonos dun novo estatuto. Moitas grazas. Gracias, señor Pazantón. Polo Grupo Socialista ten agora a palabra o diputado Losada Álvarez. Moitas gracias, señor presidente, señorías. Quero empezar por darlle a benvida e o agradecemento aos dous representantes da Fundación Penzol, o señor Alfonso Zulueta e o señor Antón Costas, que representan... Antón Vidal, perdón. Que representan, pois, sen ninguna dúbida, probablemente a organización cultural referencial en termos de arquivo e documentación, de referente cultural na cidade de Vigo. Por lo tanto, especialmente como vigués, síntome doblemente satisfeito. Fermín Penzol recolle tamén, ademais, a capacidade de Galicia como terra de acollida. Como todos sabemos, trátase dun asturiano que se sentiu aquí como na casa e que decidiu aquí deixar o seu legado máis importante, sen dúbida, non? Hai unha serie de cuestións nas que, por suposto, coincidimos ca intervención do señor Zulueta e que, dende logo, pois, algunhas delas aparecen mesmo recollidas nas bases para a reforma do Estatuto de Autonomía que o Partido Socialista presentou e que o actual presidente da Xunta e secretario xeral fixo súas no seu momento. Dende o tema da lingua, do deber e o dereito de coñecela como un elemento simbólico do que reflexa a capacidade dun pobo para identificarse consigo mesmo, hasta unha serie de dereitos e unha serie de competencias exclusivas que tamén aparecen. Aparece o dereito a unha educación pública que atenda ao pluralismo, a tolerancia e os valores culturales propios e a historia de Galicia como un elemento tamén central a hora de, digamos, definir a identidade e, polo tanto, defendela. É dicir, é necesario esa definición e esa conciencia de identidade para ser capaces de defendela no ámbito político. Tamén o dereito ao patrimonio histórico-artístico de Galicia, a súa conservación e a participación creativa no desenvolvemento da cultura galega. Todo elo ámbitos, digamos, pois cubertos pola actividade da Fundación Penzol. E en temas de competencias exclusivas, pois tamén efectivamente aparecen como tales e así as reclamaremos: a cultura e a protección do patrimonio histórico e cultural e da mesma maneira os arquivos, museos, bibliotecas e outros centros culturais. Quero dicir que en termos tanto de competencias como en termos idiomáticos como en cuestións de dereitos, pois a coincidencia é moi elevada. Hai solamente dúas ou tres cuestións a considerar. Unha delas ten que ver ca propia localización física da Fundación Penzol e con Vigo, que é o tema das relacións co norte de Portugal. Nos consideramos desde o Partido Socialista que o norte de Portugal é un espacio cultural e lingüístico próximo
económico interesante, por decirlo de alguma maneira, interés mutuo para as dúas zonas, e dende logo no que existe xa unha relación social e laboral moi intensa e que ademais medra cada día e que probablemente continuará a medrar a medida que as vías de comunicación melloren. Polo tanto, esta é unha cuestión da que me gustaría, un pouco ter unha valoración dos comparecentes. Aí logo tamén pareceunos especialmente interesante a dimensión territorial. Tamén nas propias bases para a reforma do Estatuto aparece unha proposta dende o socialismo de reordenación territorial basada basicamente en dúas grandes áreas metropolitanas, no eixo norte-sur, unha serie de cidades intermedias ou de áreas urbanas e logo comarcas, desde unha perspectiva que o comparecente enfocou desde a perspectiva, digamos, histórico-cultural, polo menos ab inicio, no primeiro momento, pero que tamén consideramos que ten que ser funcional, é dicir, que ten que responder a aquelas necesidades, por decirlo de alguma maneira, da propia ciudadanía en termos de mobilidade, en termos de prestación de servicios, etc. Polo tanto, esta é outra cuestión tamén interesante. O tema da parroquia, efectivamente, aquí nos atopamos cun abano moi amplo de caracterizacións e efectivamente hai algunhas delas con unha actividade asociativa, con unha dimensión demográfica importante, pero desgraciadamente tamén, especialmente nas provincias do interior, todos sabemos que algunhas delas se atopan prácticamente en vías de extinción, hai algunhas con menos de 20 habitantes, co cual, efectivamente, o mellor a articulación política é un pouco máis complexa. E por último, estou seguindo un pouco a intervención do señor Zulueta, hai unha cuestión tamén que nos parece moi interesante e nos gustaría saber a súa opinión sobre como debería recollerse no Estatuto. En realidad son tres cuestións que están relacionadas en canto a novos dereitos. Unha, efectivamente, é o tema da accesibilidade relacionado co que vostede falaba da propia discapacidade, é dicir, todos os temas da garantía dos dereitos desa poboación, todo o tema de como se aborda a chamada diversidade funcional, é dicir, como na súa opinión se deben de introducir esos temas na reforma do Estatuto, e logo tamén como pode quedar reflexado ou como debe de quedar reflexado o que é a transversalidade dos principios de igualdade entre sexos, que aparece dende logo para o Partido Socialista como un elemento fundamental na nosa liña de actuación política. E estas serían as cuestións que querríamos plantexar. Moitas gracias. Gracias, señor Losada. Ten a palabra polo Grupo Popular o señor Rui Rivas. Moitas gracias, señor presidente. Dar a benvida ao señor Zulueta de Ace, ao señor Vidal Costa, agradecerlle as súas, as miñas disculpas. Agradecerlle as súas aportacións, agradecerlle tamén as súas reflexións. Evidentemente, hoxe non é o día de que os grupos expoñamos cales son os nosos puntos programáticos de cara ao que vai a ser esta reforma estatutaria, senón, máis que nada, facerlle ver as dudas que nós podamos ter ou aclaracións das aportacións que vostede de forma brillante xa fixo aquí. Unha delas, evidentemente, versa sobre a primeira das materias que tratou, que foi a identidade de Galicia, que enmarcou no marco constitucional. E o decimos porque hoxe o mesmo señor Barreiro Fernández, eu creo que fixo unha brillante exposición de como foi, digamos, abandonándose o término nación da nación galega ou nación asturiana en siglos anteriores ao XIX, que digamos que cando a corriente centralista abandonou isto. Pero nós tamén lle preguntábamos se detrás do termo, evidentemente, había outro tipo de consecuencias, en este caso xurídicas, ou de algún dereito que non tuvera o término nacionalidade. E dito eso, o relaciono co que vostede decía, non? Decía que a utilización do término nación nos podía dar unha maior amplitude no uso do autogoberno. E lle fago, non sei se serei suficientemente claro, pero a actual Constitución, que distinguía entre rexións e nacionalidades, non preveía, sin embargo, que houbera diferenciacións por esta cuestión, non? Tan só a forma de acceder ao autogoberno, non?
Entonces, como vostede falaba do adecuado artellamento constitucional para darlle forma ao que vostede estaba expoñendo aquí, a nosa pregunta vai no sentido de que ese artellamento constitucional debe ser previo ou vostede considera que o uso do término nación no articulado dos propios estatutos pode estar modificando ese propio artellamento constitucional. E simplemente a nosa pregunta vai no sentido de que o noso grupo ten expresado en máis dunha ocasión que os políticos non debíamos estar para crear problemas e, polo tanto, si evidentemente algo pode ser ou creemos que poda ser inconstitucional de principio, ou busquemos a solución cambiando donde haya que cambiar ou que hubeira que cambiar, ou non creemos os conflitos desde o lugar que non sea axeutado. En canto á lingua, nós estamos certamente tamén preocupados e coincidimos ca súa preocupación e que, ademais, vostede dixo unha serie de medidas que se debían tomar. A miña pregunta vai casi máis por cales son as causas polas que chegamos a esta situación, porque vostede decía que estábamos, ou eu creín entendelo así polo menos, na xeneración que ten a información e o conocimiento da lingua pois máis importante ou a máis preparada de cantas xeneracións tuvemos, e sin embargo se están perdendo falantes, e sin embargo deixa de ser o idioma da rúa mentras está pasando a ser o idioma das institucións e cada vez máis incluso de institucións que compartimos con outros lugares do Estado, non? Entonces, cales son ou cales considera vostede que son as causas precisamente de que se dé a estar dando esta situación? Vostede despois falou do deber do conocimiento do galego. Eu iba a facer unha pregunta si ese deber vostede o entendía xenérico ou como un deber exixible individualmente, e precisamente pois caía nas miñas mans nos recortes de prensa de hoxe o que era a posición do Consello Consultivo de Galicia. Quizá vostede xa fora conocedor del, pero por sintetizalo decía, seguindo bueno, está en castellano, entonces por non facer mala a traducción simultánea vou non intentar, cando menos. Seguindo a doutrina do Tribunal Constitucional, como é a nosa obligación, o Consello entende que non é posible asociar a potenciación do uso do galego con un deber incondicionado e coercible do conocimento, que poda ser impuesto individualizada e imperativamente, pero á vez di que sí que o Estatuto pode facer moito, sobre todo co carácter oficial do galego en distintos ámbitos da nosa comunidade, especialmente no campo público, e exixir o seu conocimiento como requisito de determinados postos de traballo como medio de salvaguardar o dereito dos cidadáns a dirixirse aos poderes públicos na súa propia lingua e, añado eu, evidentemente, ao dereito que teñen a ser contestados na mesma lingua que eles fan. Por lo tanto, a nosa pregunta é se, cando vostede falaba dese deber de conocimiento, estaba falando dun deber individual ou ben xenérico. En canto ao ámbito da cultura, eu creo que o Consello da Cultura Galego foi precisamente unha das institucións reconocidas estatutariamente. Nós pensamos que así debe seguir a ser, e ademais teno amosado co seu traballo ao longo destes anos que así debe ser, pero a pregunta vai por outras posturas que se mantiñan no sentido de facer unha institución máis amplia, reconocida estatutariamente como un instituto da cultura de Galicia, na que puderan estar integradas outras institucións como a Real Academia, etc. Eu creo que da súa exposición foi bastante claro, pero cando menos a miña pregunta debía ya formular igual. En canto a organización territorial de Galicia, evidentemente o noso estatuto reconoce as peculiaridades da nosa distribución territorial en canto á comarca, en canto ao que son as parroquias. A lei da administración local, o cual non lle dá o seu reconocimiento, pero non teñen unha personalidade xurídica propia en canto a
prestadora ou receptora de servicios, non? Entonces, simplemente a nosa pregunta, cando se refiere á parroquia, se refiere como unha entidade que debe prestar de por sí servicios aos seus ciudadanos ou, digamos, como ámbito mínimo de receptor ou receptora de servicios para igualala ao que son os ámbitos urbanos. En canto á comarca, si efectivamente tamén estaba a falar vostede de un ente con personalidade xurídica propia que teña competencias propias que só poden chegar de dous ámbitos administrativos ou ben da propia administración autonómica cedéndoa ou ben dos propios concellos que a conformen tamén cedendo competencias propias. Esa era precisamente as dúdas que nos plantexaba a súa intervención, co cual eu remato a miña exposición non sin antes volver a felicitalo e agradecerlle as súas aportacións e reflexións. Moitas gracias, señor presidente. Gracias, señor Rui Rivas. Dispón agora, señor Zuleta, de un tempo de 10 minutos aproximativo para comentar as sugestións ou, se ben lle parece, responder ás preguntas que lle formularon os grupos parlamentarios. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias aos grupos parlamentarios. Son perspectivas para mí sempre enriquecedoras. Hai que pensar en común. Hai que cabez en este país, hai que cambiar máis impresións, civilizadamente, sin crispacións, pero expoñendo libremente as nosas opinións. Por lo tanto, para mí foi sumamente enriquecedor, digo, todas esas preguntas que me fixeron e que penso que quería moito máis tempo que aquel que el tiven para expoñer o meu pequeno discurso. Pero vamos a intentar falar das cousas máis principales. Bueno, o problema da lingua. Hai unha cuestión fundamental que hai que partir. Aquí, en Galicia, temos dous idiomas, dúas linguas. Estou falando da realidade, non estou falando de preceptos. O que non cabe dúbida que o que está máis feble é un idioma, que é o galego. Por lo tanto, hoxe que se fala tanto de paridade, pois entonces que hai que facer primeiro protexer o máis débil. E, por lo tanto, hai que protexer necesariamente o galego, que está en condicións na realidade social inferiores á que ten o castelán. E non se trata de eliminar para mí o castelán. O que se trata, moitas veces, se está falando chamado bilingüismo. Eu penso que en Galicia non hai bilingüismo, en absoluto. Bilingüismo sería que eu chegara a cualquier sitio, falara en galego e me contestara en galego. E iso non está pasando. En moitos sitios me contesta en castelán. Isto non é bilingüismo. Aquí hai unha esquizofrenia total en cuanto a los idiomas. E iso é o que ten que facer os poderes públicos. Procurar esta armonización e, sobre todo, a defensa de que algo es tan importante para nós como é a lingua. Pero a lingua, conquistarla moitas veces por suposto, con leis, pero tamén, sobre todo, convencendo, despertando o que significa a lingua, que é un amor á terra e ao país. E isto é o que ten un pouco que temos que facer todos, entre todos, non só os poderes públicos, os pais da patria, que estades aquí moi ben representados, sino todos os que estamos en diversas institucións. Bueno, en canto hai un número que falaron os tres representantes, que é das competencias. Hai unha norma xeral que eu teño que, en este momento, de decir que claramente que me gustaría que constara no estatuto. Toda o que poda ser posible con a actual Constitución, sin perjuicio que o día de mañán se cambia a Constitución, haya que cambiar a norma, pero a norma en principio é que ten que ser competencias exclusivas todo o que constitucionalmente sexa posible en este momento. E iso hai que facerlo xa. Non hai que esperar a facer despois unha transmisión ou unha transferencia de facultades ou de xestións. Isto ten que facerse, e isto pode facerse no estatuto. E xa aproveitando xa que estamos falando da lingua, esa disposición do Consello Constitucional se refire a un estatuto que intentamos cambiar. Se fala esa jurisprudencia en la redacción actual de ese estatuto, Vicente,
si te pueden establecer unha obligación en determinados casos. Penso que hai que cambiar o estatuto actual para que sirva de base. Entonces, sería, por suposto, as normas jurisprudenciales totalmente distintas. Es decir, a mí no me parece que el argumento sea decisivo si intentamos cambiar o estatuto y establecer, por lo tanto, a obligación de coñecemento do idioma galego. En cuanto, por suposto, a Penzol é, penso que un buque insignia da cultura galega, non só por o que significa en sí, sino por as realizacións culturales que fixo a todo o largo da súa vida. E penso, sin embargo, que non foi contemplada con a potencia que esta institución. Eu sempre estou falando con o Concello de Vigo, que temos un convenio, que hai que mimar a Penzol máis. Hai que mimar máis porque a Penzol, por suposto, para Galicia é un prestixio, pero para Vigo ainda é máis. El ter no municipio de Vigo unha institución con la Penzol, esto debería de ser algo sumamente importante para o Concello de Vigo. Por lo tanto, hai que volcarse máis en esta institución, sobre todo tendo en conta como a parte das cousas que se están facendo en este país moitas veces a través da sociedade civil son actuacións generosas. Hai moita generosidade detrás de toda esta xente que traballa na Penzol. E en esa cuestión respecto de Portugal, temos relacións, ainda temos que ter máis. Non olvidemos que nós temos doazóns de Rodríguez Lapa. Moitas cousas da biblioteca de Rodríguez Lapa están en a Fundación Penzol. Isto significa que sempre se cultivou unha relación con Portugal. Por suposto, se cultivou, hai que medrar en esa relación, hai que facela máis firme, porque eso é moi importante, sobre todo con unha relación con o norte de Portugal, en que sempre houve unhas vinculacións importantes. Bueno, respecto do que me falaban uno de los representantes, do que opinaba eu en determinadas cuestións, por suposto a discapacidade, bueno, as persoas con discapacidade son os gran abandonados en moitas legislacións. Hoy hai unha lei de dependencia, pero eu quería que a nivel de Estatuto Galego se contemplara tamén entre os dereitos dos discapaces. E é curioso, antes o decía e é necesario suliñalo, non aparece como entre os dereitos estas personas que moitas veces ten media voz e outras veces non ten ninguna voz e que, sin embargo, hai que proteger e, sobre todo, hai que conseguir a súa integración. A igualdade de sexo, pois, por suposto, hai que partir da igualdade de sexo. Ahora, a forma como se regule a igualdade de sexo son os parlamentarios os que ten que facelo, pero o principio fundamental é que hai que facer sempre institucións, realizacións e legislacións para manter unha igualdade de sexo. É unha conquista porque os sexos non estiveron nunca en igual posición social e esta conquista hai que manterla e, polo tanto, hai que reflexarla por de pronto nas leyes. Bueno, decíamos que la nación nos da una mayor amplitud en el autogobierno. Entonces, si era necesario facer estas denominaciones ahora ou habría que esperar unha posible reforma constitucional. Me parece que se pode facer ahora. Me parece que o que pasa é que non hai que escandalizarse con as palabras, sino co contido das palabras. Hai que explicar o que entendemos por nación. Para algúns pode ser escandaloso se non entran no contido, pero hoxe en día, a la altura dos tempos, o concepto de nación, en el sentido que eu expongo, como defensora de unha identidade, de unha singularidade, de unhos dereitos que significa e unhas aspiracións a un máximo de autogoberno, me parece que eso non debería ser escandaloso para ninguén. Por lo tanto, penso de que non debería esperarse a ninguna reforma constitucional, sino que isto xa debía de figurar no Estatuto de hoxe en día. Depois vamos falando, tamén se falou por outro dos representantes, de si sería mellor facer unha institución que recollera diferentes institucións. Vamos a ver, isto é un tema moi importante porque falase un pouco fora de núcleos de poder, pero sí núcleos con certa influencia, de facer unha institución única
onde se recolla por la Academia Galega, Instituto Piñeiro, eu penso de que eso non debería de camiñar por aí, por unha simple razón, porque as institucións, aunque teñan finalidades concurrentes, son moi distintas. La Real Academia Galega, institución importantísima, que vai celebrar ahora o centenario, e o Consello de Cultura Galega están defendendo, pero a defensa e aprobación dos valores culturales galegos os ten moito máis o Consello de Cultura, e en cambio os ten máis parcelado e concretado a Academia Galega. Es decir, aunque teñamos concurrencia en determinadas realizacións, sin embargo, non temos coincidencia absoluta, e penso que é moito máis rico conservar en lo posible determinadas institucións, máis que facer un artellamento que me parece que tampouco sería ben recibido, ni tampouco, e quizás o máis importante, sería práctico e fecundo na defensa da cultura de Galicia. Vamos a ver si puse... falamos tamén de... Falouse tamén por varios representantes del tema de competencias incluídas, fundacións, competencias, igualdade, etc. El tema de la parroquia. Sí, certamente. El tema de la parroquia, sí, la parroquia é unha cousa hoxe realmente distinta de hai 100 anos. Pero, sin embargo, sigue conservando a súa vitalidade. Por supuesto que hai parroquias que prácticamente non existen. Pero tamén é supuesto que hai parroquias que hai que conservar a súa vitalidade. E, además, concretamente, no goberno actual de Galicia, hai poucos días, o conselleiro falaba de revitalización rural. Pois a revitalización rural sei que le ha feito un núcleo fundamental é a comarca e a parroquia. Por lo tanto, eso non está fora de boda, eso está presente, e o que pasa é que temos que facer normas de estimulación para que estén vixentes e sirvan para algo. Eu non sei se me quedei con alguna cousa máis que ustedes queran presentarme, tomei notas e agrupei, porque hai algunos que coinciden moitas cousas, e non sei se hai alguna cousa que queran que responda e non respondín. Por lo pronto poden facelo perfectamente. Parece que non, señor Zuleta, todo quedou moi clara a súa posición, que agradezo en nome da Comisión na seguridade que vai ser enormemente valioso para os traballos desta Comisión esta achega que nos fixo en nome da Fundación Penzol. Suspendemos entón durante un minuto para dar entrada a un novo comparecente. Nada. Moitas gracias a todos e gracias tamén pola aportación de ideas. Gracias. Quedaste con... Porque claro, porque eu creo que estaba en o parlamento.
Señorías, retomamos a sesión, reanudamos, máis que retomar, a sesión coa comparecencia da Asociación de Escritores en Lingua Galega, representado hoxe equipo do seu presidente, don Cesario Sánchez Iglesias, a súa secretaria xeral, doña Mercedes Queixas Zas, o seu vogal, don Enrique Rabuñal Corgo. A todos os tres lles damos a máis cordial benvida, ao mesmo tempo que damos a palabra por un espacio máximo de 30 minutos, señor Sánchez Iglesias, cando vostede desexe. Señoras e señores diputados, non sen antes agradecermos en nome dos membros da Asociación de Escritores en Lingua Galega a oportunidade que se nos brinda de facer o que sempre fixemos, pensar o noso país en clave de país, tendo por bandeira os seus intereses lexítimos. Así atendemos o requerimento desta comisión para pronunciármonos sobre unha serie de cuestións previas antes de entrarmos naqueles asuntos máis específicos da nosa condición de escritores e escritoras galegos. As escritoras e os escritores galegos, herdeiros dunha riquísima tradición, pensamos hoxe que a nación galega debe encontrar no seu novo estatuto un tecido legal que defenda por igual máis benestar material e máis benestar inmaterial no contexto particular do Estado no que estamos inseridos, do tempo histórico que se abre neste século e mesmo no marco de oportunidades de desenvolvemento que supón a construción europea. Queremos máis e mellor democracia para Galiza, máis e mellor igualdade para os seus cidadáns. Soñamos cun país que normalice socialmente o seu idioma propio e que faga da cultura unha ferramenta estratégica de desenvolvemento. Os nosos devanceiros traballaron para que teñamos hoxe un autogoberno que as escritoras e os escritores galegos queremos ver reforzado no novo estatuto. Como soñadores que somos, aspiramos a máis e mellor. Como para aqueles pioneiros, tamén para nós Galiza é unha nación, unha bella nación europea, con forte personalidade e identidade que se manifesta de maneira emblemática na lingua galega, así como nos outros símbolos nacionais propios como a bandeira, o escudo, o himno, símbolos moi amados pola xente que escribiu e escreve en galego. Aspiramos unha Galiza forte, soberana e autogobernada no marco dunha nova concepción de España como realidade plurinacional, pluricultural e plurilingüística, porque pensamos que a diversidade e o seu recoñecemento nos farán a todos máis fortes e máis dignos. Tamén porque no pasado o fracaso desa concepción fixo de Galiza un país empobrecido, mal direccionado e sin ocasión de aproveitar as súas moitas posibilidades. Estamos aquí hoxe para tender unha ponte entre os soños do pasado e os do futuro. Vimos daquelas irmandades da fala que tiñan o corazón ateigado de esperanza. A nosa herdanza é a das nosas escritoras e escritores que nos precederon, Rosalía de Castro, Castelao, Otero Pedrallo, Dieste, Seoane, Lugrís Feire, don Ricardo Carballo Calero, Antón Avilés de Taramancos, Manuel María, Uxío Novoneira e outros. O país que temos hoxe, o autogoberno, existe porque eles e tantos outros o soñaron. Algúns deron a vida no nome dese soño. Neste momento, no que se abre a oportunidade de redefinir as relacións entre os distintos povos do Estado español, a nós cómprenos a responsabilidade de soñar o país para os que virán. Pregúntasenos pola definición que propoñemos para Galiza e nós respondemos nación. Podemos xustificala no pasado, na historia, no patrimonio cultural, na lingua, ou xustificala no presente e no futuro, porque somos homes e mulleres libres que acordamos entre nós un proxecto de vontades compartidas, porque é así como soñaron o país aquelas e aqueles a quen debemos a identidade na que nos recoñecemos hoxe, porque queremos deixar ás xeracións futuras o herdo dun país orgulloso de si propio, capaz de manter e valorar o seu patrimonio natural, cultural e inmaterial, dun país solidario e aberto que, recoñecéndose, é quen de afirmar a súa posición no mundo. Respondemos nación porque esta definición a caída ao noso territorio como estableceron os membros das Irmandades da Asamblea de Lugo
en 1918, como deixou dito Castelao. Soñamos cun estatuto que encomende aos poderes públicos galegos, na teoría e na práctica, defender e conservar, por en valor e difundir o patrimonio natural, cultural e inmaterial de Galiza e a produción cultural en todos os seus ramos, porque as escritoras e os escritores galegos traballamos con aprexos inmateriais e estes aprexos encóntranse en situación de risco. Soñamos cun estatuto que poña os medios para promover o uso da lingua galega, que promova e difunda a nosa cultura, que preserve a nosa identidade. Cada unha das palabras, dos xiros, dos sons que foron preservados de xeración en xeración, transmitidos de boca a boca, lingua a lingua, son únicos e constitúen un tesouro máis valioso que os torques de ouro. E como as palabras, as pedras, as lendas, os lenzos, as receitas, só a conciencia do valor dese patrimonio por parte de toda a sociedade pode invertir o proceso de perda de falantes e de identidade que está a amenazarnos. Queremos que os nenos e nenas galegos nomeen as xestas no amarelo, o paporroibo no vermello, e que os nomes que posúen cada planta, árbore, paxaro e sapoconcho, cada topónimo de leiras, regos, duiras e vaos, non fiquen reducidos a fermosos fósiles, fantasmas de nomes sin lingua, de carne que os alumiñen. Debémoslle á defensa da nosa identidade, da lingua, da cultura, da nación, aos escritores e escritoras do pasado polo seu compromiso histórico. Debemos ya tamén aos escritores e escritoras do futuro, a todos cantos vivan en Galiza e poidan gozar abertamente e sen perxuicio deste patrimonio coas súas linguas vivas. Cuestións previas. Coidamos pertinente que se inclúa no novo estatuto unha declaración dos dereitos que como galegos nos asisten, nomeadamente o dereito de vivirmos no noso idioma e o dereito de gozarmos da riquísima cultura, tamén a popular e a inmaterial, que como todo pobo temos construído co paso dos séculos e da que a literatura é unha parte cuantitativa e cualitativamente moi valiosa. A respecto das competencias, os escritores e escritoras galegas somos firmes partidarios de exercermos as que xa posúe a comunidade autónoma, sumadas a todas aquelas que fagan do autogoberno unha empresa ao servizo dos intereses da cidadanía. Falamos da presenza das institucións galegas nas españolas e europeas e de novas competencias en materia de xudicial ou financiera, de seguridade, de emprego ou inmigración, e de maneira especial os que teñan a ver co idioma e a cultura dos galegos. Non acreditamos que haxa millores mans que as galegas para gobernaren os nosos asuntos. Non acreditamos que debamos confiar a outros o goberno do que nos afecta e do que nos interesa. Na nosa opinión, Galiza debe estar presente nas determinantes institucións europeas, especialmente naqueles ámbitos en que se toman decisións que nos afectan, polo que o novo estatuto debe concretar eses novos mecanismos de interacción de Galiza coa Unión e os seus órganos executivos, legislativos e xudiciais. Se as normativas e as decisións europeas configuran xa a parte fundamental da nosa vida colectiva, parece lexítimo e imprescindível estarmos presentes alí onde verdadeiramente se decide. A respecto das entidades locais, as escritoras e os escritores galegos, somos conscientes da necesidade de que os concellos galegos dispoñan dos recursos precisos para ofreceren á cidadanía os servizos que esta demanda. Cumpriría impulsar un debate rigoroso sobre o papel que desempeñan as diputacións e sobre a necesidade de sustituílas por novas entidades supralocais que tanto necesita a Galiza urbana como a rural. Mesmo sería posível unha revisión das entidades locais para que existan as que lle conveña ao país e aos seus cidadáns cun funcionamento que no seu caso debe establecer o Parlamento galego. A respecto da cuestión territorial, opinamos que o Estatuto e as institucións galegas
deben garantir unha maior cohesión do territorio, combatendo a actual dualidade entre unha faixa costeira dinámica, rica, poboada e desenvolvida e unha Galiza interior pausada, empobrecida, despomboada e desenvolvida. Cando as escritoras e os escritores galegos pensamos en Galiza, pensamos en toda ela e creemos que para todos os territorios e cidadáns debe haber unha resposta dos poderes públicos galegos que garanta igualdade de oportunidades e de calidade de vida. A respecto das institucións xudiciais, acreditamos que o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza debe facer honor ao seu nome e ser a cúspide verdadeira do noso sistema xudicial. Tamén opinamos que Galiza debe contar cun Consello do Poder Xudicial que realice no noso país as competencias que lle son propias. Un capítulo central é o referente ás relacións de Galiza co Estado español, unhas relacións que deben cambiar de filosofía e adaptárense aos novos tempos e ás novas realidades do noso país e do Estado no seu conxunto. Creemos que Galiza debe estar representada nas máis altas instancias do Estado a nivel xudicial, financiero, enerxético e de medios de comunicación. No caso concreto do Senado, sumámonos ás voces que queren facer desa Cámara un foro en que debater e fiar a territorialidade e en que se encarne a nova España que entre todos queremos construir. A nova España para que Galiza debe ser un marco de oportunidades e de responsabilidades. No atininte ás institucións galegas facemos votos para que funcionen correctamente as existentes, desde o Valedor do Pobo ao Consello de Contas, e para que se creen novas institucións como un Consello Consultivo e un organismo que se ocupe das cuestións culturais e idiomáticas. A Elga aspira a formar parte dese organismo xunto co resto das entidades comprometidas na defensa do galego e da cultura galega. Finalmente, en o que respecta ao financiamento, aspiramos a que se concrete un sistema que nos permita existir dignamente como país e que se faga en función da nosa realidade demográfica, económica, social e territorial. Isto é, de acordo cos nosos intereses. Aquí non pode servir o café para todos porque cada territorio ten as súas especificidades e o noso amosa para alén de moitos galegos e galegas vivindo fora do país, unha palmaria dispersión da poboación, ademais dunha poboación certamente envellecida. Creemos que os galegos somos capaces de xerar os recursos que precisamos para que funcionen correctamente os servizos públicos e para que o noso autogoberno descanse nunha eficaz autonomía financiera. A cuestión demográfica tamén é relevante e farán falta novas políticas que combatan o envellecemento poboacional actual. É por isto que os escritores e as escritoras galegas entendemos que estamos ante un debate fulcral e polo mesmo ante un momento histórico inaprazável. E así reclamamos para Galiza un estatuto de nación que nos sitúe no lugar que nos corresponde ante o mundo e ante a historia. Estatuto de nación que recoñecemos como a única ferramenta posível para garantirmos a nosa pervivencia como pobo, a nosa identidade e o noso futuro. Propostas. Primeira, os escritores e escritoras galegas apostamos por un estatuto de autonomía con máis contidos cualitativos e cuantitativos co actual, asentado nun mellor funcionamento democrático e en máis benestar social, pero tamén en máis benestar inmaterial. Débese inserir no novo marco legal o deber dos galegos e galegas de coñecermos o noso idioma. O galego é a lingua propia e oficial de Galicia. Todos os cidadáns e cidadás galegas teñen o deber de coñecelo e o dereito de usalo. 3. Os poderes públicos de Galiza garantirán os dereitos lingüísticos dos galegos e galegas, potenciarán o emprego da lingua galega en todos os eidos da vida pública, cultural e informativa,
e disporán dos medios necesarios para facilitar o seu coñecemento. Todos os funcionarios e funcionarias e traballadores e traballadoras ao seu servizo teñen o deber de usar no desempeño das súas funcións. O emprego do castelán realizarase a pedimento de parte. Os escritores e escritoras defendemos que o galego sexa a lingua de todas as institucións galegas, en especial da administración galega, da administración local, dos seus entes dependentes, das corporacións públicas, das empresas e os servizos públicos, dos medios de comunicación institucionais, do ensino e da toponimia. O galego será a lingua utilizada polo Estado, pola Administración do Estado e demais entes estatais en Galiza na forma que ela mesma determine polas demais institucións. E, en xeral, polas empresas e entidades que ofrecen servizos á cidadanía. O coñecemento da lingua galega será requerimento obrigado para o exercicio en Galiza da representación política das funcións administrativas, notariais, rexistrais e xudiciais. O idioma galego será a lingua oficial no ensino en todos os niveis educativos. O alumnado terá o direito a recibir o ensino en lingua galega, nomeadamente no primeiro ensino. O persoal docente deberá facer uso da lingua galega no exercicio das súas funcións educativas conforme se estabelecer legalmente. A lingua galega será materia de ensino obligatorio en todos os centros educativos. As administracións educativas promoverán o uso progresivo do galego como lingua vehicular en todos os niveis educativos, velando efectivamente porque se cumpran as leis e realizando as modificacións legais necesarias como a referida ao decreto 247/95 referente ao ensino para poder iniciarse a aplicación do Plan Xeral de Normalización Lingüística. Sétimo, os topónimos terán como única forma oficial a galega e corresponde ao Goberno galego a determinación dos nomes de lugar de Galiza e a competencia para a fixación da variedade estándar da lingua galega correspóndelle, en último caso, a Real Academia Galega, de acordo cos informes emitidos polas universidades galegas e polas organizacións dinamizadoras do uso público do galego. Compre facermos unha verdadeira defensa do idioma a partir da súa valorización no propio país e da súa proxección internacional. Así mesmo, débese asegurar a promoción da nosa literatura, escritores e escritoras mortos e vivos no exterior e a atender a necesidade de traducións do galego a outros idiomas do mundo. A Xunta e o Estado emprenderán as accións necesarias para que o galego sexa recoñecido como idioma oficial pola Unión Europea e nos organismos internacionais pertinentes, así como para apoiar a súa presenza nos tratados internacionais de contido cultural ou lingüístico. O Goberno galego fomentará o emprego do galego nas zonas galegofalantes do exterior de Galiza. A lingua galega, como parte do sistema galego-portugués, será difundida en toda a súa produción cultural nos países de lingua portuguesa. Fomentarase especialmente o coñecemento do galego polos descendentes dos emigrantes galegos e polos habitantes de outras comunidades do Estado español. Noveno, defender unha maior e mellor acceso á cultura, facendo que os escritores e as escritoras sexan máis visíveis socialmente. Para a consecución de tal fin, será determinante a implicación dos medios de comunicación públicos, fundamentalmente, e os privados, a partir dun compromiso serio para co puntual seguimento da difusión da obra e do pensamento dos creadores e creadoras en lingua galega. Décimo, defender unha política correcta en canto a bibliotecas, lectura, tratamento do libro como sector estratégico, tratamento nos medios de comunicación, no ensino, etc. Establecer unha rede pública de bibliotecas que atenda as demandas reais e desexáveis da nosa cultura dependentes do Goberno galego. Establecer persoal formado suficientemente nos centros de ensino para asegurar que as súas bibliotecas non estén infrautilizadas. Modificar o concepto de formación de lectores e incidir na importancia da lectura na escola. 11.
defender a cultura como un dos piares do estado do benestar, co mesmo estatus que teñen a saúde e a educación públicas e a atención aos sectores máis indefensos, vellos, enfermos, presos, mulleres maltratadas. A cultura, como un ben moi prezado, debe chegar a todos os sectores e para iso é necesario poñer os medios. Debe haber representacións de teatro, actuacións de contacontos, charlas con autores e autoras e ilustradores e ilustradoras para os nenos e nenas enfermos e para as residencias de maiores, prisións, casas de acollida, así como de dotalos de mínimas bibliotecas. Garantirase o dereito das persoas e dos grupos a participar na vida cultural, así como accederen á cultura sen discriminacións. En especial, os poderes públicos removerán os atrancos que impidan a igualdade e liberdade de acceso á cultura dos individuos e dos grupos en que se integran e promoverán o acceso igualitario de toda a cidadanía ás redes de comunicación e transmisión da información. Apoiar políticas progresistas que apuntalen unha sociedade mellor cohesionada, con máis equidade entre mulleres e homes e con menor desigualdade. 13. Pedir a incorporación da representación dos escritores e escritoras ao organismo público que se ocupe no futuro dos asuntos culturais e que a composición desta sexa representativa dunha cultura plural na que participan distintos sectores e tanto mulleres como homes. Pedir que se revisen as leis que nos permitan estar presentes nos actuais. Demandar un efectivo apoio á creación cultural no país apostando polo mundo audiovisual, musical, literario, teatral e plástico e concretamente promovendo e realizando programacións culturais que sexan demostrativas da nosa identidade e da nosa riqueza. 14. É absolutamente necesario que sexa a Administración galega a que marque os contidos do ensino na Galiza. Os poderes públicos galegos exercerán con carácter exclusivo as competencias en toda a súa extensión en todos os seus niveis, incluída a política de bolsas e axudas ao estudo, a avaliación do sistema educativo, a formación do profesorado, o sistema de elección, composición e competencia dos órganos colexiados e o estatuto dos e das ensinantes, libros e material didáctico e establecemento dos correspondentes currículums. 15. Débese velar polo patrimonio cultural. Todas as persoas terán o deber de respectar e preservar o patrimonio cultural e natural e a Xunta velará pola preservación do patrimonio inmaterial. E, finalmente, 16, toda persoa ten dereito ao acceso á cultura, a gozar do patrimonio cultural de Galiza, tanto do material como do inmaterial, así como da súa conservación, rehabilitación e divulgación. En nome da Asociación de Escritores en Lingua Galega, moitas gracias. Moitas gracias a vostedes, señor Sánchez Iglesias. Teñen agora a palabra aos portavoces dos grupos parlamentarios, comenzando polo portavoz do Grupo Parlamentario do BNG, neste caso o seu diputado, don Xosé Ramón Paz Antón. Moitas grazas, señor presidente, e agradecer á Asociación de Escritores en Lingua Galega na voz do seu presidente Cesario Sánchez e tamén coa presencia de Mercedes Queixas e Enrique Rabuñal. Agradezolle en nome do Bloque Nacionalista Galego as achegas que acaban de realizar a esta comisión. Teño entendido que a Asociación de Escritores en Lingua Galega está vivindo nos últimos tempos un novo proceso de expansión, conseguindo así agrupar a un nutrido grupo de escritores e escritoras que traballan na literatura, no ensaio, na traducción e noutros eidos da súa actividade. Damoslle neste sentido os nosos parabéns polo bo funcionamento da súa institución. O nome desta institución indica que a lingua galega é o núcleo alrededor do que se desenvolven as súas actividades. As palabras son as ferramentas para os creadores da escrita, pero ademais as palabras teñen o peso da identidade forxada colectivamente a través dos séculos, como vostede dixo, poñéndolle nomes á xeografía, ás persoas, aos oficios, etc. Resulta acaído referirse, por tanto, ao tratamento que a lingua debe ter no novo estatuto. E, por suposto, nación é unha palabra. Por tanto, tamén é moi acaído falar
de cale a denominación que a nosa colectividade debe ter no futuro estatuto. Quedou ben claro que vostedes pensan que somos unha nación e que como tal debe figurar no estatuto. Por outro lado, a actividade literaria e investigadora escrita en galego e, por extensión, a existencia dunha actividade económica arredor da publicación de libros, de xeito principal, tamén de outras formas, non é allea a saúde que poida ter a nosa lingua. Podemos establecer con toda seguridade que a decidida aposta por desenvolver o plano de normalización lingüística conseguirá acrecentar o número de persoas que disfruten de produtos culturais, reforzando a actividade creativa e o sector económico relacionado co ámbito dos libros e de outros produtos culturais. Por outro lado, tamén creemos que a actividade creativa debe proxectarse cara a outras áreas da xeografía, nomeadamente cara a áreas que teñen o galego portugués como idioma de comunicación. Por lo tanto, eu citarei algúns aspectos que teñen que ver, penso que estrictamente cos fundamentos da asociación de escritores en lingua galega. O tema da nación xa quedou claro que é unha palabra e que vostedes definen así ao noso país. E sobre o tema da lingua, simplemente decirlles que concordamos totalmente coas súas propostas, que aproximadamente son as 10 primeiras, non sei exactamente cales, pero o primeiro grosso das propostas que vostede foi enumerando concordamos totalmente coa súa posición. Nos creemos que o Estatuto debe contemplar tamén dereitos e liberdades e no aspecto das liberdades debe contemplar a liberdade de expresión. Vostedes son creadores, pero non só os creadores, os lectores, todo o mundo debe ter dereito á liberdade de expresión. Polo tanto, nós creemos que no Estatuto debe figurar que non pode existir censura de ningún tipo. E pensamos que debe tamén quedar reflexado que debe existir a liberdade, a creación artística e cultural. Por outro lado, consideramos que, ademais das liberdades, debe existir nominados unha serie de dereitos e, entre eles, os dereitos culturais. Recoñecer o dereito ao acceso á cultura, a gozar do patrimonio cultural de Galiza, tanto material como inmaterial, e o dereito a que se conserve e se rehabilite o noso patrimonio, a nosa riqueza cultural. Por outro lado, nós consideramos que o Estatuto debe ter uns principios reitores que, alén dos distintos gobernos, posiblemente de distintas ideoloxías, soportados sobre distintos partidos, deben existir uns principios que sexan os que definan a acción que como colectividade pensamos que debe existir e que vaya máis aló, como dixen, da existencia dun ou doutro goberno. Neste sentido, creemos que un desos principios debe ser o da política cultural. máis ou menos podería definirse, a nosa proposta é máis ou menos así. O pobo galego, depositario dun amplo patrimonio cultural, está dotado de identidade propia e obriga dos poderes públicos galegos defender, conservar, pôr en valor e difundir este patrimonio e a produción cultural en todos os seus ramos, así como promover a identidade de Galiza. E, por outro lado, nós creemos que no ámbito das competencias, as competencias deben ter, en parte, poden ser exclusivas, poden ser
en cooperación, pero as competencias en exclusiva deben estar blindadas, podríamos decir, no sentido de que non estemos continuamente planteando pleitos entre o poder autonómico e o poder central e que quede claro cal é aquela competencia que ten que desenvolver o Estado e cal autonomía. Neste sentido, creemos, e isto les afecta a vostedes como institución, creemos que as competencias de cultura e nomeadamente de ISBN e ISSN e de propiedade intelectual, todo ese ámbito debe ser unha competencia exclusiva reflectida neste estatuto. Por lo tanto, concordar coa súa exposición, pero tamén deixar patente que a actividade das persoas que escriben libros de literatura, de historia, de feminismo ou de economía, por poñer uns exemplos, trascende o ámbito estricto da lingua, dos libros e da cultura, nas que basicamente centrei esta intervención. E vostede mismo o deixou moi claro, porque vostede falounos de dereitos, de competencias, das relacións de Galiza coa Comunidade Europea, falounos das entidades locais, da organización territorial, dos temas xudiciais, en fin, todos esos temas que son de interés das persoas en xeral, dos escritores e dos investigadores en particular. Concordar ou deixar patente que concordamos na súa exposición, reiterar o agradecemento pola súa presencia e as achegas tan pormenorizadas que acaban de realizar e desexarlle á Asociación de Escritores en Lingua Galega, tanto individual como colectivamente, que teña moito éxito no seu traballo, porque eso será bo para a cultura e eso será bo para a nosa nación. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Pazantón. Parte do Grupo Parlamentario Socialista ten a palabra o seu diputado, don Abel Losada Álvarez. Moitas gracias, señor presidente, señorías. Bueno, quero comenzar dando a benvida e agradecendo ao señor Sánchez Iglesias como presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega pois as súas aportacións a esta comisión para a reforma do Estatuto de Autonomía de Galicia. Certamente a primeira cuestión é un pouco a idea xeral compartida por prácticamente todos os comparecentes de que o Estatuto actualmente en vigor necesita un salto cualitativo, necesita unha reforma, necesita que Galicia se insira de outra maneira pois no que é o propio Estado español e a propia Unión Europea e, polo tanto, reseñar en primeiro lugar esta coincidencia xeral, non? En termos de dereitos e de competencias exclusivas, o Partido Socialista de Galicia manifestou nas súas bases para a reforma do Estatuto os dereitos relacionados co que é a educación pública, que atenda ao pluralismo e que atenda tamén á defensa dos valores culturais propios e da historia de Galicia. E, por outro lado, tamén o dereito ao patrimonio histórico-artístico, a súa conservación e a participación creativa no desenvolvemento da cultura galega. Quero dicir que realmente creemos que as expectativas que vostedes plantexaban están en certa medida recollidas. Exactamente igual en termos de competencias exclusivas, a cultura e protección do patrimonio histórico e cultural aparece como unha competencia recollida como competencia exclusiva nestas bases para a reforma. Por lo tanto, estas dúas cuestións, que lóxicamente eran as cuestións que máis lles podían preocupar en termos xerais, en termos políticos, efectivamente aí aparecen recollidas. E vou a ser moi breve, únicamente 3 ou 4 cuestións, comentarios en xeral, non é tanto preguntas, sino comentarios. Un ten que ver ca propia valoración destos 25 anos de vida do actual Estatuto. Certamente, hai eidos nos que se avanzou bastante, hai outros nos que probablemente a todos nos gustaría que se avanzase máis, pero en realidade é verdade que a conciencia dos galegos como unha realidade política é maior hoxe que no ano 1981. A propia situación económica mellorou, se ben é certo tamén que mellorou no conxunto de España e no conxunto de Europa, pero realmente podemos estar
digamos que un pouco máis orgullosos de nós mesmos, se se quere decir así, con esta ferramenta política durante estes 25 anos, recoñecendo, insisto, a necesidade da súa reforma. Entón, esta sería a primeira cuestión. A segunda cuestión ten que ver cun tema que vostede apuntou, que é o dos medios de comunicación como potenciadores da cultura galega nun sentido amplo, é dicir, por suposto, a literatura, o ensaio, a produción científica é unha parte, non é a única. Hai que, por suposto, a diferencia dos medios públicos, que lóxicamente pois teñen, eu creo que obligatoriamente, a necesidade dese compromiso explícito coa cultura galega. Claro, a relación cos medios privados supoño que, bueno, entendemos, non, que sempre é un pouco máis complexa na medida en que as propias leis do mercado, as propias estrategias empresariais, etc., bueno, pois marcan pautas que non sempre responden, digamos, ás expectativas dos distintos axentes económicos. Entón, a cuestión dos medios de comunicación. Outra cuestión tamén importante relacionada con esta é a propia dimensión económica do sector cultural, no sentido productivo. Certamente, eu, ademais, como diputado pola provincia de Pontevedra e como vigués, pois son consciente da importancia do sector editorial, neste caso, na economía de Galicia, especialmente na economía de Vigo. E outro tema tamén que, bueno, nos consideramos que, de alguma maneira, pois é necesario recoller ou, polo menos, ter presente, non sei cal é a súa opinión. E logo, a última cuestión é o tema da difusión internacional. E aquí tamén, pois, fan falta ferramentas de difusión internacional, normalmente ferramentas moi costosas, e, polo tanto, pois nós, desde logo, vimos moi positivamente os convenios que se firmaron e que parece que van a continuar en relación ca colaboración co Instituto Cervantes, que neste momento, bueno, pois é un organismo evidentemente estatal, pero que ten xa unha infraestructura que a todos nos gustaría que fose máis extensa e máis densa, pero que pode permitir, dende logo, a proxección da cultura galega e da produción literaria ou ensayística en lingua galega no mundo, non? Entonces, estas tres cuestións, é dicir, os medios de comunicación, a dimensión económica do sector e a difusión internacional parecen uns temas relevantes nesta cuestión. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor presidente. Darlle a benvida á Asociación de Escritores en Lingua Galega, ao señor Sánchez, á señora Queixas e ao señor Rabuñal. A verdade é que a súa comparecencia soaba casi que musical, no sentido de que soaban ben as súas verbas, co cual evidentemente expresaban ideas que as que en moitos casos o noso grupo non está de acordo, pero, sin embargo, é o claro síntoma de que expresar as ideas, expresar a palabra sempre é bo. Tomamos, ademais, a súa intervención pois co ánimo de escoitar todo o que aquí se dixo e de ver cal deles pode ser ou entenda o noso grupo que é útil para Galicia. Por lo tanto, o comparecente hoxe, que ten que falar hoxe a vostede e non o meu grupo, a mí me parecería de mala educación casi decirlle o que vamos a facer ou o que ten plantexado o noso grupo, porque creo que co carro que salimos non é co carro que temos que chegar. Aquí está precisamente a cidadanía de Galicia e das súas asociacións, como está vostede, para expresar as súas ideas. E, polo tanto, nós consideramos que o importante é o que diga vostede e o noso grupo analizalo e ver se, cando cheguemos ao final deste proceso, chegamos como salimos ou, como nós supoñemos, enriquecido con moitas das aportacións. Dito iso, evidentemente, creo que hai algunhas cousas que, cando menos, o noso grupo lle gustaría, na medida do posible, se vostede ten interés en que nos pudera aclarar. Nós temos dito en máis de algunha ocasión que os políticos non estamos para crear problemas, ou non debíamos estalo, non? Evidentemente, cando estamos a falar dunha reforma estatutaria, estamos a falar tamén de que estamos dentro de un marco, neste caso, marco constitucional, que vostede foi clarísimo en moitas das súas propostas, e entonces tampouco teño que convencelo a vostede de que moitas das cousas que dixo saben que posiblemente non entran dentro dese marco constitucional. A miña pregunta vai precisamente en ese sentido, non? É dicir, vostede cree que o marco constitucional actual permite ou permitiría que moitas das súas propostas puderan salir adiante? Ou, dito de outra forma, cree que debemos cambiar o marco constitucional para dar, digamos, cabida
a esa Galicia que vostede estende de un Estado plurinacional, forte, soberana, etc. Eu creo que as miñas preguntas van claras en ese sentido. Si debemos cambiar ese concepto que hai a través dos estatutos ou exixe o cambio constitucional, ou vostede pode que entenda que non exixe ningún tipo de cambio. En canto ao que falaba da presencia na Unión Europea, tamén vai en sentido aclaratorio. Nós estamos claro que un país que ten competencias propias e competencias exclusivas debe ter, cando menos, unha voz que escute e defenda esas competencias. Dito eso, estamos a falar de Europa, na que non podemos olvidar que é unha Europa dos Estados. Por lo tanto, a miña pregunta vai no sentido de, cando vostede falaba de estar presente en Europa, si se refiere a estar presente tanto físicamente como na conformación da idea ou da defensa dos intereses de Galicia que tiña que facer a delegación, en este caso do Estado, ou ben está a falar de que Galicia, igual que outras autonomías, tuveran a súa presencia física tamén na defensa dos intereses galegos. En canto ao idioma, a nós nos preocupa unha cousa. Aquí todas as posicións que hoxe houbo van claramente no sentido de intentar potenciar o noso idioma. A nós hai algo que nos preocupa. Nos preocupa de que todo o mundo está dando medidas, a maior parte delas, eu teño que decir que compartidas, e a parte que creo que podían ser beneficiosas, pero hasta agora ninguén foi capaz de sacar a este portavoz dunha dúbida. É o seguinte: decía o señor Zulueta na súa intervención anterior, creo que algún comparecente máis, de que estábamos vivindo a xeneración de que os galegos tiñan a información ou o conhecimiento do galego ou a posibilidade de telo maior da súa historia, e, sin embargo, que eso non se correspondía co uso coteada da nosa fala, senón que estábamos a perder galego falantes, e que mentras nas administracións e en todo o eido da vida pública se están dando paso avante, no que é o idioma vehicular dos galegos estaba perdendo forza o galego. E para tomar medidas, eu creo que a veces o máis importante é saber as causas. Se vostede ten a súa opinión, volvo a repetir, será persoal, supoño, pois podía axudar a este e ao resto dos grupos, cando menos, a atinar cas medidas a seguir. Cando falaba tamén de... aí quizá me perdín un pouco. Teño que reconocer, non sei se entendín que sabe que en estes momentos como institución estatutaria está o Consello da Cultura Galega. Eu creí en entender, non sei se o entendín ben, por iso xa pido as miñas disculpas, se non foi así, que vostede pedía que ven o novo instituto ou o novo, digamos, configuración que dé de representación á cultura de Galicia o estatuto, ven a través do Consello da Cultura ou de outra institución que aglobe outra serie de entes xa existentes hoxe en día, que debería recoller, digamos, unha forma na que vostedes estuveran representados. Entonces, a miña pregunta é se vostedes creen que hai que incluir un novo ente ou que o Consello da Cultura Galega pode servir precisamente ou debe seguir servindo como institución estatutaria. Eu non lle vou a dicir que tamén me preocupa o xeito de articular o fomentar o galego nas zonas onde o galego sea tamén fora do exterior de Galicia, onde haxa galegos falantes, entre outras cuestións, porque evidentemente eu creo que é un dereito que eses ciudadanos teñen a poder servir ou seguir conservando a súa cultura e a súa fala, pero á vez hai un problema, digamos, de índole máis ben administrativa, é dicir, como articulamos a través de convenio con esas outras autonomías ou cal é a fórmula na que cree que debía darse o paso estatutario, porque eu digo porque sabe que algunhas cuestións que se intentaron, pois o que dou lugar foi casi a unha batalla de
que si nos estamos metendo ou deixamos de meternos en ámbitos onde as nosas competencias non debían chegar, etc. Eu creo que en evitación de todo eso pois podía ser buscar esa fórmula. Por último, no ensino as nosas preguntas van inda que eu creo que foi suficientemente claro, pero cando menos tamén teño a obriga de facerlle esas preguntas. Si cando menos o Estado debe gardarse o que é unha lei de bases, unha lei de mínimos dos contidos que debían ter todas as autonomías, si eso da competencia exclusiva do ensino pola nosa comunidade supón, digamos, un profesorado, rachar co que hasta ahora era o Corpo de Habilitación Nacional, un profesorado galego, se as titulacións tamén deben, actualmente dependen do Estado, non? Se as propias titulacións pasarían a mans dese poder educativo galego, non? Con esas, se pode responderme algunhas, serían as nosas dúbidas, e, polo tanto, a min só me resta felicitalos unha vez máis polas súas aportacións, que cando menos eu teño que dicir que foron feitas dunha forma clara e sin evidentes coaccións de ninguén. Moitas gracias. Gracias a vostede, señor Ruiz Rivas. Os representantes da asociación Escritores en Lingua Galega teñen tempo de 10 minutos para respostar a estas cuestións que poden repartir como les desexen, en todo caso. En todo caso, bueno, tendo en conta que non usaron todo o tempo na primeira intervención, pois esta presidencia non ten inconveniente en ser un pouco xenerosa, pero non moito. Gracias. Gracias a todos os grupos polas súas palabras. Nas contestacións pode haber algunhas que se solapen un pouco nos contidos, non? O Grupo Parlamentar do Bloque agradecemoslle as súas palabras de compartir contidos. Pensamos que efectivamente a liberdade de expresión é o caldo de cultivo de calquera obra de creación. Eu, aínda que ás veces a historia dá grandes froitos literarios en momentos de represión demoledora sobre os sistemas literarios, nos creemos que o problema non é que naza unha grande obra nun momento excepcional, sino que o grande colectivo dun sistema literario se desenvolva nunhas condicións de liberdade de creación literaria, e que, en concreto, no sistema literario galego, pois teña unhas condicións de liberdade, e a liberdade tamén significa liberdade de edición, liberdade de expresión no sentido mesmo máis económico de que haxa un sistema editorial potente para que poida existir esa creación artística e cultural, non? Pensamos que hai unhos, como dicía, unhos direitos culturais que son intransferibles a ninguna outra competencia, non? E que nós, como falábamos, somos herdeiros dun sistema literario que ten moitos séculos, non? É dicer, non é sin porqué que Galiza ou a Galicia fose o primeiro reino medieval da Europa, e a palabra nación e os contidos da palabra nación veñen tamén da historia, non son algo que acabemos nos de crear. É dicir, a palabra nación xa foi defendida e nos primeiros contidos dos primeiros estatutos, nos que este ano tamén se cumplen 70 anos, non? Pensamos que a cultura é un ben estratégico, e mesmo que é un ben que non é sectorial, que é transversal, que a cultura debe de atravesar todos os eidos da nosa economía, da nosa vida social. Non é só a cultura como un departamento estanco, sino que para que haxa unha economía sólida podemos ir a calquera país, mesmo con dimensións moito máis pequenas coa nosa,
que non teñen a potencia literaria que pode ter a nosa, aínda que teñan moito máis medios, non? Nos aspiramos a que o noso sistema literario teña un entorno de solidez económica, de solidez social e de consumidores dese ben social que unha literatura ten que ter leitores, ten que ter lugares humanos aos que vehiculizar os seus contidos, non? En relación a educación, pensamos que efectivamente que ten que ser pública, que as competencias teñen que ser, como xa comentamos, exclusivas para tal desenvolvemento por parte do goberno galego, e en canto a valoración destes 25 anos de estatuto, dicer que efectivamente, é dicir, este estatuto de algún xeito tamén ven sendo herdeiro do estatuto o que se cumple en este ano 70, o 70 aniversario daquele estatuto polo cal morreu xente, foi fusilada xente por defender un estatuto no que galegos, vascos e catalás pois compartíramos un estado que fose de outra maneira, non? É certo que a valoración deste estatuto mesmo comentouse, está nos manuais de literatura, que mesmo o nacemento do estatuto implicou o nacemento a través das institucións dunha certa industria editorial que implicou mesmo o nacemento dunha xeración literaria, non? É dicer, mesmo a democratización dos concellos, non hai moito tempo, a xeración de premios literarios, etc., posibilitou mesmo que para a década dos 90 ou final de século, pois mesmo agromara outro novo indicio de xeneración. Reiteramos que a cultura, e en concreto o libro, ten que ser un ben estratégico polos seus contidos estratégicos, que o que lle dá a súa singularidade. O volumen económico pode ser máis ou menos limitado, pero os contidos danlle unha característica estratégica, e mesmo estáse a piques de aprobar unha lei do libro na que vai ser recoñecido o libro como sector estratégico, en concreto polos contidos, non? En relación aos medios de comunicación, pensamos que aínda que nós intentamos nunha relación cordial e de mutuos acordos cos distintos xornais privados, pero pensamos que tamén, en canto que reciben financiación pública, pois que debía de ser potenciada a presencia dos escritores e esa visibilidade social do escritor, porque mesmo para o leitor dunha obra literaria tamén necesita, os nomes dos escritores non son unha abstracción, é dicir, eu podo saber os nomes e apelidos dos parentes do dianteiro centro dun equipo de terceira ou segunda división, pero podo non saber, ou calqueira lector pode non saber quen é o escritor que mesmo está sendo ensinado nas aulas, non? Quero dicer que vai sendo hora tamén un pouco de democratizar a imaxe pública dos creadores, con todo o respeto para o deporte, para todos os deportes, con todo o respeto para todos os deportes, pero eu penso que a visibilización social do escritor é determinante. Un pode ir a Irlanda, pode ir a Grecia, a Portugal, a calquera, decir, no Líbano ou en Siria, en Damasco, os recitais son con 30.000 espectadores nos estadios de fútbol por parte dos escritores, común que nos visitou recentemente Mahmoud Darwish. Entón, pensamos que os medios de comunicación, sobre todo os públicos, para nós está sendo exemplar a Radio Galega. Creo que a Televisión de Galicia está a facer uns esforzos de creación de programas culturais que é interesante, aínda que non é nada interesante os horarios da súa exposición, pero sí botamos un poquinho en falta que no cotidiano, que a cultura, e en concreto os escritores, sexan visibilizados na información do día a día, que cando ten que ver non os programas só para especialistas, sino que no día a día poidamos visibilizar a imaxe do escritor ou da escritora, non? E en canto a difusión internacional,
En canto a difusión internacional, o Instituto Cervantes, as tres asociacións que constituímos a Galeusca, a Asociación de Escritores Vascas, Galegas e Catalá, estamos en fase de firmar, de asinar un convenio de colaboración, aínda que sí notamos que de alguma maneira pola parte deles están máis pendentes dos recursos que nós poidamos vehiculizar hacia eles que dos recursos que eles poidan vehiculizar hacia nós, non? Quer dicir que cando chegue o momento do convenio quizáis sería interesante, además de facernos todos a foto, que tuvera contidos reais para que o libro galego chegue a eses 150 ou 160 centros que hai no mundo. En canto a difusión internacional, tamén pensamos que sería interesante, aínda que somos conscientes de que unha herdanza recibida de anteriores administracións, pero darlle unha certa volta en revisar a situación real dos centros galegos que hai en convenio con universidades, en creación de novos. Pensamos que é moi importante mesmo para recibir a escritores e escritoras galegas e difundir a nosa cultura, e iso teñen moita experiencia a outros países cando mandan por diante toda a súa cultura, a súa literatura, mesmo antes de que cheguen os axentes económicos, non? Para que saiban que existe unha cultura que é potente e podemos dar constancia de que a cultura galega e os escritores galegos cumplimos moi dignamente ese papel de embaixadores do noso país, non? Ben, en relación ás preguntas, nós pensamos neste momento que aportamos este documento non como unha utopía, é dicir, se pensáramos nunha utopía a corto plazo, a medio plazo ou a longo plazo, non? Nos truxemos unhas propostas que pensamos que son para este estatuto que vai a ser revisado, que a Constitución nun futuro máis ou menos inmediato sexa revisada ou non, pois nós pensamos que sí, que podía ser revisada, foi revisada e será revisada, e as constitucións como en calquera país do mundo, en canto que non son dogmas de fe, son corpos legais dialécticos, flexibles en relación aos seus corpos sociais, pois pode ser revisable. Pero nós pensamos que as aportacións que facemos neste momento que podían dar solución dentro dos marcos actuais, eu creo que non romperían para nada os marcos establecidos e que terían cabida como poden ter calquera outros estatutos das nacionalidades históricas da Constitución actual no marco actual, non? En canto a presencia na Unión Europea, eu creo que é moi importante non perder de vista, inda que foi utilizado ás veces, o mellor moi así por riba e sin mirar o contido, cando Goethe di que Europa se fixo viaxando a Compostela, é verdade, é dicer, Europa fíxose tamén a conta de que existía un pobo que era o pobo galego, cunha cultura moi determinante que xenerou o nacemento deste referente en relación a toda Europa. É dicir, que nós axudamos a facer Europa. Europa non existe sin nós. Nós somos partes determinantes da Europa, como calquera pobo histórico, como pode ser o grego, ou pode ser o holandés, etc. Entón, nese sentido, pensamos que temos que estar ali, pero estar ali non con intermediarios. Pensamos que temos que estar ali nós, como pobo, defendendo directamente os nosos intereses, porque o Estado, calquera dos ramos da economía que collamos, os intereses que podamos ternos con calquera outra parte do Estado son moi distintos e moi diverxentes. Son os sectores productivos e entre eles tamén os propios culturais, non? Xa nos gustaría a nos ter a difusión que a literatura española ten co Cervantes a través do mundo, non? Pensamos que eso é totalmente necesario e posível. Pensamos que temos unha literatura e un sistema literario máis sólido, máis potente que moitos estados que xa existen hoxe na Europa e que son mesmo poblacionalmente máis pequenos que son os nosos, non?
Encanto brevemente, antes de dar así a palabra aos meus compañeiros que poden avanzar. A ver, señor Sánchez, ainda que dixen que iba a ser generoso, vou non ser, entre outras cousas, porque vostedes non usaron todo o seu tempo e son os últimos. Claro, non facemos esperar a ninguén, de todos os xeitos xa sobrepasou o seu tempo en 2 minutos. O tempo total, porque o tempo non corre boa. Entón, bueno, vostedes administren o tempo. No, rapidamente, sí. En relación ao Consello da Cultura Galega, do Parlamento sairá os organismos que determine os propios grupos. Pola nosa parte, si pensamos que unha certa reordenación dos organismos consultivos debía de existir, non? Pensamos que foron creados un pouco circunstancialmente, según máis que fruto dunha planificación para dar determinadas solucións puntuais, non? En canto ao Consello da Cultura, mesmo de alguma maneira o seu novo presidente o está a manifestar, necesita unha certa reordenación de que sexa máis consultivo e que non solape con outros organismos que existe, que sea realmente o Consello da Cultura Galega. E nós pensamos que, xa que a Asamblea de 25 membros foi creada tamén con determinados membros, pensamos que hubo un cambio que se visibilizou nun novo goberno e que de alguna maneira tamén ten que afectar a propia Asamblea. Nós pensamos que temos que estar ali, nós non somos ningún clube, somos a Asociación de Escritores onde toda persoa, polo solo feito de ter publicado en galego, ten o direito de estar na Asociación de Escritores en lingua galega. Entón pensamos que representamos a un sector máis amplios. E en canto á educación, prefiro que os meus compañeros lle poidan dar brevemente. Sí, rogaríalle brevedade na medida do posible a señora Queixas e o señor Abuñal. Ben, pois moitísimas grazas pola generosidade, moitísimas grazas pola atención prestada na nosa intervención e moitísimas grazas tamén polas palabras que os tres portavoces nos dirixiron. Eu vou ser moi rápida, de verdade. Só quería comentar que as palabras que aquí hoxe se escoitaron e o contido en xeral deste texto nace da reflexión, nace do que nos entendemos como noso compromiso para con este país, do noso sentimento e tamén da toma de contacto coa realidade próxima e inmediata que cada un de nós vivimos. E, por suposto, alleos a todo tipo de prexuizos. En segundo lugar, quería tamén facer unha breve reflexión en alto que eu para min teño feito moitas veces como persoa desta sociedade galega, como docente que son do ensino público, como nai tamén, alrededor de cales son as causas desa preocupante, moi preocupante perda de galegos falantes que temos xa dunha maneira moi especial nos nenos e nas nenas, que son aqueles que realmente van a asegurar a pervivencia do idioma, aínda que tamén é fundamental sempre facer fincapé pois no posicionamento que pode levar a que haxa neofalantes, que tamén son, lóxicamente, sempre ben acollidos e moi necesarios. Eu penso que a causa somos todos, toda a sociedade no seu conxunto, mas pareceme tamén que uns sectores ou unha parte desa sociedade pode ter unha responsabilidade máis directa. Eu penso que unha causa fundamental da perda de galegofalantes é porque dende a propia administración en xeral e educativa en particular non se nos transmitiu aos pais e as nais, especialmente aos pais e nais que somos galegofalantes entre nós, pai e nai e pai, ou mesmo co resto da contorna familiar na que nos movemos, non se nos transmitiu a idea da necesidade de tamén falarmos cos nosos fillos en galego e coas nosas fillas, non negarlles esa posibilidade. E non sei moi ben por qué, porque nunca cheguei a entender, nunca ninguén me explicou cal é a causa obxectiva para tomar esa decisión como nai galego falante, romper ese vínculo coa miña filla ou co meu fillo. Nunca o dei entendido. Mais algo ten que haber nesta sociedade e na administración que nos impide ver que realmente a única razón que conta é aquela que che permite concluir que o idioma co que te comunicas co teu compañeiro, coa tua nai, co teu pai, co teu avó, o teu tío, o teu compañeiro de traballo, etcétera, tamén é útil para a tua filla e o teu fillo.
En segundo lugar, desde o punto de vista do ensino, eu coido que hai unha razón fundamental no non cumprimento da lei. Seguramente con que nos últimos anos, nas últimas décadas, se cumprise estritamente o que no seu día se aprobou no papel, penso que a perda de galegofalantes non sería tan elevada, nen tan preocupante, polo que ten de ruptura xeracional no uso do idioma. Por outra banda, hai algo moi importante, e esta é a realidade a que nos temos que enfrontar e que temos que escoitar, e é a negación a pais e nais que reclamamos unha escolarización en galego no ensino público para as nosas fillas e os nosos fillos. Non se nos atende ese dereito. Os nosos fillos e as nosas fillas que son galegofalantes, que esa é a primeira lingua que aprenden na casa e que nós queremos que sexa a primeira ou que non cuestiona que axiña aprendan outras, castelán e moitas máis, a poder ser, e canto antes xa, no ensino primario, que cando con tanta facilidade se asentan distintos idiomas, segue sen sernos atendida a día de hoxe. A mes de setembro pasado deste curso, esa petición. Por tanto, coido que aí é algo no que nos teremos que parar de aquí para adiante. E non falo só no meu nome propio como caso particular, senón que é unha situación compartida e todos o temos que saber por moitas persoas, por moitos pais e por moitas nais. Logo, é fundamental na transmisión e na valorización do idioma é o último punto, de verdade, a implicación dos medios de comunicación. Só unha cousiña, por favor. É fundamental as apostas que se están querendo facer a nivel de divulgación lectora e dos profesionais da escrita, mas eu non podo como nai, nin como docente, recomendar certos programas a quen os tiña que ver, porque sería antipedagóxico. Mais nada. Moitas gracias, señor Queixastás. Señor Rabuñal Corgo, pregándolle brevedade na medida do... Pois, moi brevemente, agradecendolle ao presidente a oportunidade que nos brinda, eu tres reflexións moi breves. Unha, ao portavoz do Grupo Parlamentar do BNG, cando nos fixemos referencia ás cuestións previas, non foi por facer aquí alarde de erudición, senón atendendo expresamente unha petición, creo que da presidencia da propia comisión. Por iso fixemos, non? A respecto tamén da cuestión da lingua, a mí pareceume moi interesante o Plan Xeral de Normalización Lingüística que consensuaron os tres grupos aquí representados e que, na miña perspectiva, é máis un diagnóstico de situación, un diagnóstico, ademais, moi meticuloso, e que o que debería dar lugar, e eu creo que os tres grupos poderían emprazarse a iso, é a intentar construir unha nova lei de normalización lingüística que sexa máis eficaz, entendo eu, da que foi aprobada por este Parlamento no ano 83, que, sinceramente, 23 anos despois da súa implantación, creemos que non foi todo eficaz que debera selo. E a respecto á intervención do portavoz do Partido Socialista, evidentemente que nos preocupa moito a presenza da lingua e da cultura nos medios de comunicación. Eu onte escoitaba un profesional da Radio Nacional de España queixarse de que ian ser suprimidas a programación de Radio Nacional de España en Galiza en lingua galega, despois de 30 anos de práctica ininterrumpida. Creo que para meditar ese retroceso tan absolutamente grave. Xa dixo o noso presidente, eu creo que o Instituto Cervantes, se cambiamos realmente a concepción do Estado e temos unha concepción máis plural do Estado, eu creo que o Instituto Cervantes, na medida en que exista, debería promocionar todas as linguas que hai no Estado e, por suposto, a lingua galega. A respecto das palabras do portavoz do Partido Popular, eu creo que o que obriga dos galegos e dos seus representantes non é tanto estar pendentes de se a proposta que facemos da defensa do país en clave do país encaixa ou non nun texto constitucional, aproveito para lembralo, que non cita polo seu nome a lingua na que estou falando, que fala de pesetas e que fala dun mundo que probablemente nos anos 70 tiña moito peso, pero coincido co que decía o noso presidente, non temos por que ser reacios a que os textos, mesmo as constitucións, se adapten ao que os cidadáns precisamos, e non viceversa.
O mesmo poderíamos dicir a respecto da presenza da Unión Europea, creo que mesmo dentro do Grupo Popular teño escoitado voces neste sentido, de facilitar, cando os asuntos de que se trate afecten directamente o tecido productivo e os intereses do país, que haxa unha presenza ad hoc das institucións galegas. E, finalmente, dicir, efectivamente, creo que xa o decía tamén o noso presidente, sexa o Consello da Cultura Galega ou sexa un novo organismo que se cree, eu creo que a Asociación de Escritores en Lingua Galega, despois de 25 anos de presenza e de existencia, creo que ten todas as cartas para estar. Moitas grazas. Moitas gracias a vostede, moitas gracias a don Cesario Sánchez Iglesias, doña Mercedes Queixa Stase, a don Enrique Rabuñal Corgo, representantes da Asociación de Escritores en Lingua Galega, polas súas aportacións que, sen dúbida, serán ben interesantes para os ponentes e para toda a comisión a hora de elaborar o novo texto do Estatuto. E moitísimas gracias, señorías, levantamos a sesión.